Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas as persoas presentes na sala, representantes dos medios de comunicación e aqueles que nos siguen a través da web da institución. Benvidos e bons días a este pleno ordinario da Corporación Provincial correspondente ao mes de xaneiro de 2019. Hai quórum suficiente para o inicio de desenvolvemento da convocatoria, un orde do día que conta con 18 puntos e vamos a comezar o desenvolvemento da mesma co punto primeiro, que é a aprobación, se procede, das actas das sesións ordinarias correspondentes ao 30 de novembro de 2018 e 21 de decembro de 2018. Se non hai ninguna cuestión en contra, entón enténdense aprobadas por unanimidade. Moitas gracias. Propoño agora o debate conxunto dos puntos 2 e 3. Se o teñen a ben os grupos políticos, posto que o punto 2 é a modificación do acordo regulador das condicións de traballo do persoal funcionario da Deputación Provincial de Ourense en materia de acción social, e o punto 3 a modificación do convenio colectivo para o persoal laboral da Deputación Provincial de Ourense en materia de acción social. Se non hai ninguna cuestión en contra, entón debatiríamolo conxuntamente e, por suposto, a votación sería separada. Entón, señor secretario, ten a palabra. Bo día, señoras deputadas e señores deputados. Procedo a darlle lectura aos dictames da Comisión Informativa de Transparencia e Administración Provincial en relación cos dous asuntos de referencia. En primeiro lugar, e con respecto á modificación do acordo regulador, a Comisión dictaminou favorablemente, co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o acordo acadado na Mesa Xeral de Negociación do 19 de outubro de 2018 entre a representación da Deputación Provincial e a representación da Xunta de Persoal e dos sindicatos CESIF, CIG e USO, cuxo obxecto é modificar o abeiro do establecido no artigo 38.10 do EBEP o vixente acordo regulador do persoal funcionario da Deputación Provincial de Ourense de 9 de decembro de 2008, modificado 1 de xuño de 2012, 15 de outubro de 2012 e 16 de febrero de 2015, no seguinte sentido. En primeiro lugar, e con efectos de 1 de xaneiro de 2019, se modifica o artigo 52, que queda redactado da seguinte forma. A petición do interesado, a Corporación concederalles aos funcionarios de carreira anticipos reintegrables de mensualidades completas líquidas cun tope máximo de 5.000 euros. A súa devolución efectuarase mediante deducción mensual en nómina sen xerar ningún interese. O prazo para a súa devolución será de 48 meses como máximo, podendo o funcionario solicitar a devolución dos importes nun prazo menor. Para poder solicitar un anticipo será condición necesaria e imprescindible que estean liquidadas a totalidade das cotas do anticipo concedido con anterioridade nos prazos autorizados e fixados. Se entre os solicitantes se encontrasen traballadores que nunca solicitaran un anticipo, terán preferencia na conexión. En segundo lugar, tamén con efectos de 1 de xaneiro de 2019, se modificaría o artigo 54 do acordo regulador, que quedaría redactado ao seguinte xeito. A Deputación Provincial concertará un seguro de asistencia sanitaria para todos os empregados públicos provinciais que o desexen contratar. A Deputación subvencionará a cada unidade familiar ou, se o caso, a cada traballador co importe de 27 euros mensuais do custo por un asegurado na modalidade de asistencia sanitaria integral. En terceiro lugar, tamén con efectos de 1 de xaneiro de 2019, o artigo 55 do acordo regulador queda redactado da seguinte forma. Os empregados públicos provinciais da Deputación poden gozar dun plan de pensións achegando á Corporación a mesma cantidade que achega ao traballador que se adira ao plan ata un máximo de 50 euros mensuais. En segundo lugar, facúltase a Presidencia para formalizar o correspondente acordo para os efectos da súa remisión á Autoridade Laboral para a publicación no Boletín Oficial da Provincia conforme ao artigo 88.6 do Estatuto Básico do Empregado Público. O segundo ditame relativo ao convenio colectivo foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos. E ditamina favorablemente que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, ratificar o acordo acadado na Mesa Xeral de Negociación do 19 de outubro de 2018 entre a representación da Deputación a do Comité de Empresa e dos sindicatos CESIF, USO e CIG, cuxo obxecto é modificar o abeiro do establecido no artigo 41 do Estatuto dos Traballadores as condicións de traballo establecidas no vixente convenio colectivo de persoal laboral da Deputación Provincial de Ourense no mesmo sentido que no acordo regulador. Modifícanse os artigos tamén 52, 54 e 55, que teñen unha relación sinóptica co do acordo regulador, polo que, por mor da brevidade, vou omitir a súa lectura porque son idénticos. Ese faculta igualmente a Presidencia para formalizar o correspondente acordo para os efectos de remisión á Autoridade Laboral para depósito e publicación no boletín conforme ao artigo 92 do Estatuto dos Traballadores. Gracias. Moitas grazas. Comeza entón o debate conxunto destes puntos 2 e 3. Ten a palabra en primeiro lugar o voceiro do BNG, cando queira.
Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, lembrarlles que vostedes se comprometeron a convocar unha mesa xeral para tratar algunhas cuestións, entre elas a xubilación anticipada, entón non se esquezan de convocar esa mesa. A respecto deste punto, é o seguinte, nos pensamos que os incrementos que se aprobaron son bons para os traballadores, pero é de lamentar que unha institución pública, despois dos numerosos recortes sufridos estes últimos anos, decida aumentar únicamente 3 conceptos, dos que, ademais, 2 deles benefician ao sector privado. Estamos a favor dos adiantos reintegrables, pero radicalmente en contra dos plans de pensións e os seguros de asistencia sanitaria integral na administración pública, algo que beneficia a empresa privada e é pagado cos impostos dos contribuintes. Por esta razón, e reconocendo que a Deputación ten un plan de acción social que, con algunha excepción, está a anos luz do que teñen os concellos da provincia, non podemos votar a favor, co cual, tanto neste punto como no seguinte, a nosa posición será en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Bos días. O noso partido ten falado en repetidas ocasións do que estimamos privilexios dos funcionarios da administración local, de algúns funcionarios da administración local, no Concello, na Diputación de Ourense, inda por riba dos privilexios que a sociedade en xeral lle recoñece aos funcionarios en xeral e aos funcionarios da administración local en particular. Agora propónsenos anticipos a 4 anos de interés 0%. Aquí hai xente que traballa en bancos e sabe que o feito de devolver o nominal non é devolver os cartos, non? Do pouco que sei de cálculo financiero, recordo que os diñeiros non é o solamente nominal, é o nominal e o tempo, non? Aquí funcionarios piden anticipos de hasta 5.000 euros e devolver en 48 meses a 0% de interés. Eu estou seguro de que a quen beneficien, de que aquí pretenden vender como acción social, a quen máis beneficia e a quen menos falta lle fai. Porque un alto funcionario que teña a súa economía saneada pode pedir eses 5.000 euros, invertilos en algún tipo de renta fixa, seguir vivindo tranquilamente do que ten e ao final, pois inda que lo vayan descontando da nómina, como se ao final ten un rendimento, eso é cálculo financiero básico, non? O sea que é algo realmente alucinante. Quen ten a culpa deso? Obviamente non o traballador. Os traballadores fan ben en loitar por os seus intereses. O traballador non ten ninguna responsabilidade de loitar por o interés público, sino polo seu interés particular. Os sindicatos tampouco teñen responsabilidade a hora de loitar polo interés público. Teñen que defender os seus traballadores e o seu sindicato. Son intereses privados. De quen é a culpa? De quen non sabe defender os intereses públicos. O sea, de quen non sabe negociar realmente cos sindicatos e cos traballadores. Porque aquí o que haya unha... non quero empregar unha expresión coloquial. O que haya un entreguismo dos representantes públicos aos sindicatos, pois, sencillamente porque os cartos non son deles, non? Entón, bueno, que máis dá? Eu vou imaginar agora, pois, que unha cantidade grande de... Porque vou recoñecer que eu sería o mellor o primeiro en empregar esta ventaxa se fora un alto funcionario da Diputación. Non me fan falta os cartos, pidos igual, 5.000 euros de anticipados, metos, como dicía, en algún tipo no banco, en algún tipo de renta fixa, ao cabo de 4 anos devolvo o nominal, o sea, devolvo o nominal, sin intereses. O sea, realmente isto non é que calquer persona con 2 dedos de frente califica isto de privilexio, non de un dereito adquirido como se foran traballadores destes que aparecen nos cuadros do 900, non, do siglo XIX, loitando aí co libro do Capital de Marx na mão. Home, por favor. Xa non digo tamén coincido con Ramiro, en concreto co do plan de pensións. O sea que, encima de que son traballadores con as moi boas condicións laborales, xustamente aqueles aos que un banco privado lle pode prestar os cartos, porque un banco privado, ante un traballador que ten unha nómina saneada e que ten unha seguridade no traballo, é a quen lle pode dar ao banco con garantías un anticipo de cartos, cobrando os correspondentes intereses. O sea, xustamente a quen o banco lle pode dar prestar os cartos é a quen se lle dan estes privilexios. Adiantar diñeiro público
que está para o beneficio de todos, senón para o beneficio dun sector concreto, como en este caso son os empregados públicos, non? E despois o banco para quen queda? Pois que non teñen garantía no seu posto de traballo, pois que teñen que aportar avales que non teñen. Realmente, nós imos a votar en contra desto, e volvo a repetir, a quen consideramos culpable non é o traballador, que loita lexítimamente polo seu interés, non vamos culpar tampouco o sindicato, que loita legitimamente polo interés do traballador a quen representa, a quen culpamos é o dirixente público que non sabe defender os intereses públicos. Despois, sí, en relación ao que pedían inicialmente os sindicatos, solamente conseguiron que non paguen menos indo a Pazolandia. Por aí non pasaron, por aí sí que non pasou a Diputación. Home, por favor, o sea, os sindicatos xa piden, ao mellor, o que queren obteñer, logo 3 ou 4 chorradas máis para que esas xa voten abaixo. O sea, votaron abaixo, que, primeiro, lóxicamente, que sentido ten que unha persona por ser funcionario da Diputación pague menos en Pazolandia? Pazolandia de todos, non é máis dos empleados da Diputación que dos outros. Pero non, eso votaron abaixo. O sea, que pagase 3 euros menos, eso votaron abaixo. Pero despois, anticipos de 5.000 euros a 48 meses de interés cero, aí non, eso tuveron que conceder. Capacidade negociadora nula. Nada máis de momento, gracias. Grupo Socialista. Bos días, presidente, bos días a todos e a todas. Neste punto, o Partido Socialista vai se abster e a razón é a seguinte. No marco dos acordos da Mesa Xeral de Negociación entre a Diputación e os representantes dos traballadores, é dicir, os sindicatos, chegáronse a unha serie de acordos. Por lo tanto, establecese un marco de negociación e para nós eso é non suficiente, pero sí importante. Son beneficios dos que gozaban os traballadores desta casa con anterioridade a esta etapa de recortes. E decir solamente que estas prerrogativas dos que estamos a falar, dos traballadores desta casa, son prerrogativas que teñen moitos traballadores que son funcionarios e traballadores públicos. Por lo tanto, non é que estemos a defender todos os importes e os logros que están acadando, sino que isto existe e isto existe tamén ese tipo de ventaxas nos convenios colectivos de moitísimos concellos. Por lo tanto, sin ánimo de entrar en polémica e considerando que é unha negociación colectiva que é onde se deben establecer os marcos de regulación dos traballadores e das traballadoras públicas, nos nestes puntos vamos a optar pola abstención. Grupo Popular. Buenos días. En primer lugar, como bien manifestó el señor secretario, esto no es un acuerdo de hoy, es un acuerdo de que viene de diferentes procesos de negociación, de diferentes reuniones que tuvimos con la Mesa General de Negociación. La primera reunión fue en el mes de julio, el día 2 de julio fue la primera reunión que tuvimos bajo petición de ellos. Como decía el señor Armando, pues la petición de tanto los diferentes sindicatos y Mesa Xeral y Comité de Empresa era muy elevada y entendemos que estos puntos que traemos hoy al Pleno son los que podemos ratificar y aprobar por unanimidad, en este caso, si tienen a bien. Y lo que sí le quiero manifestar es una cosa, que máxima comprensión y máximo respeto a la Mesa Xeral de Negociación y sobre todo a los sindicatos que apoyaron estas propuestas, como puede ser el caso de CESIF, como puede ser la CIGA o como puede ser USO. Entendemos que son unos buenos acuerdos para los empleados públicos de esta Administración y también quiero decir una cosa, no solo estas mejoras sociales la tienen las administraciones públicas, sino también las empresas privadas, muchas cuentan con este tipo de acuerdos y de apoyo a los empleados que tienen ellas mismas, ¿no? Sin más, muchas gracias y procedemos, si tienen a bien, a votar, como diga el presidente. Si quiere alguna intervención, sí, Democracia Unensana. Efectivamente, como acaba de decir o señor Pomar, os sindicatos pedían algo máis, lóxicamente, pero xa dixen na miña primeira intervención que o que pedían a maiores eran verdadeiras, vamos a calificar de chorradas ou comparadas cas cousas que se aproban, non? Como poño o exemplo de que pagasen menos en Pazolandia. Bueno, transigir neso, a verdade, eu para min que xo puñan como cebo, non? Para min que xo puñan como cebo, facendo gala dunha habilidade negociadora admirable, esas cousas xa poñen como cebo para que ellas voten abaixo para quedarse realmente co gordo da cuestión, non?
Dice o señor Pomar que beneficia aos traballadores. Desde logo que sí, que indique non, claro que beneficia aos traballadores. Máximo respeto aos traballadores e aos sindicatos, desde logo, iso dixen tamén na primeira intervención. O sea, e les fan ben por loitar por os seus intereses, tanto os sindicatos como os traballadores. Pero volvo a repetir, aquí o que nos corresponde é a defensa do interés público, en xeral, non do colectivo de traballadores. E eles teñen que ter os seus salarios dignos, teñen que ser as súas condicións laborais dignas, lóxicamente, para ejercer o seu traballo de forma digna, pero eu creo que isto vai máis alá da dignidade, non? O sea, eu non sei onde Lin fai anos, dicía, o ser humano quere fama e honor. O que necesita é respeto, non? Hai unha diferencia entre o que queremos e o que necesitamos. Queremos fama, honor, privilexios, necesitamos respeto. Vale, pois unha vez concedidas as condicións básicas de respeto, de dignidade, etc., do traballador, a partir de aí o que temos aquí son agravios comparativos con moitos outros traballadores das administracións públicas e, desde logo, con moitos traballadores das empresas privadas. Dicía o señor Pomar que moitas empresas privadas teñen estas cousas, desde logo, pero cos seus cartos que fagan o que queiran. Eu tamén estou seguro de que se fose me parece que se fose un gran empresario de nivel mundial tamén sería bastante altruista cos traballadores, pero iso sería a miña decisión persoal, e no caso das empresas privadas é a decisión persoal da súa xerencia e dos seus dirixentes, que a veces, bueno, teñen estes privilexios incluso como incentivos, etc. Pero eu penso que o interés público non está convenientemente defendido con estas negociacións de baixada de calzas ante a capacidade negociadora, volvo a repetir, admirable, dos sindicatos. Votaremos en contra. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Non hai? Entón vamos a votar en primeiro lugar a modificación do acordo regulador das condicións de traballo do persoal funcionario da Deputación Provincial de Ourense en materia de acción social. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Votamos ahora a modificación do convenio colectivo para persoal laboral da Deputación Provincial de Ourense en materia de acción social, que é o punto 3. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. O punto 4 é a modificación da base 69 das de execución dos orzamentos en materia de indemnizacións ao persoal por razóns do servizo. A este punto presentouse unha emenda da Presidencia. Ten a palabra o señor secretario. Sí, efectivamente, a emenda limítase a axustar, a corrixir un erro nas contías das axudas de custo previstas na base, co cual vou proceder xa a dar lectura de forma directa a proposta coas contías correctas. O ditame da Comisión de Facenda e Economía, adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos, é favorable a que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da base 69 das de execución dos orzamentos provinciais no seguinte sentido: se modifica o parágrafo primeiro da dita base, que queda redactado do seguinte xeito: con efectos de 1 de xaneiro de 2019, as indemnizacións por razón de servizo por gastos de aloxamento e manutención dos empregados públicos provinciais terán as seguintes contías aplicables en distinción a todos os empregados públicos provinciais. E leo xa as contías correctas. Por aloxamento, 65,97 euros, por manutención, 37,40 euros e a axuda de custo enteira, 103,37 euros, enténdese por día. No suposto de desplazamentos ao estranxeiro, aplicaránse as contías establecidas para funcionarios do subgrupo 1 da Administración Xeral do Estado. En ningún caso se aboarán custos superiores ás contías establecidas nesta base. Ese suprime o parágrafo 4º da base 69. En segundo lugar, se sometería a información pública por prazo de 15 días hábiles, mediante anuncio inserido no boletín da provincia, o presente acordo para a formulación de alegacións polos interesados. No caso de presentarse alegacións en plazo, serán resoltas expresamente polo Pleno, e no caso de non presentarse, entenderase automáticamente elevado a definitivo o acordo adoptado procedéndose a súa publicación no boletín da provincia para a súa entrada en vigor. Iso é o acordo. Gracias. Gracias. Intervencións dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Trátase da adecuación desta base ao Real Decreto 462/2002 de 24 de maio, que ven a cubrir un valeiro existente nesta materia.
dentro do seu ámbito de aplicación está tamén o persoal aos servizos das corporacións locais. Decir que nós ímonos a abster porque se trata dunha cuestión estrictamente formal e por non entrar tampouco en contradicción co votado no debate orzamentario, tendo en conta que o BNG votou en contra do orzamento da Diputación na súa totalidade, incluindo as bases de execución. Por tanto, nós, como digo, vamos a optar por a abstención. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, esquecime de decir na miña primeira intervención que xe falarei eu porque o meu compañeiro Gonzalo está afectado desta gripe que parece ser unha epidemia nestes días. Nós neste punto votaremos a favor porque parecenos bastante lóxicas as cifras que se manexan para estas cuestións de aloxamiento, de dietas, etc. Xa na parte que está, digamos, regulada pola normativa estatal tamén nos parece do máis lóxico. Entonces, así como nos apartados anteriores fomos bastante críticos, nesto vémolo totalmente dimensionado e totalmente lóxico, tanto os conceptos como as cifras. Votaremos a favor. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Non imos a facer ninguna intervención, simplemente se recolle que é unha adecuación á normativa vixente, polo tanto, vamos a optar pola abstención. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. No es una adaptación a la normativa vigente, es la modificación de las bases de ejecución del presupuesto de esta Administración, donde entendemos que queremos igualar los gastos de manutención y alojamiento por un igual a los diferentes grupos de cotización y los grupos de categorías de los diferentes empleados públicos. Es decir, queremos que cualquier funcionario, cualquier empleado público, independientemente del grupo de cotización que tenga o su categoría profesional, que las dietas y desplazamientos sean equivalentes, que sean iguales, independientemente que sea un A1, que sea un A2, que sea un C2. Eso es lo que queremos manifestar en esta modificación de las bases de ejecución, por lo que no es llevar una adaptación a la normativa estatal, sino variar nuestras propias bases de ejecución para adaptarla a lo que dije anteriormente. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Entón vamos a someter a votación esta modificación da base 69. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a ratificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais, os GES. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural adoptouse co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do Grupo Socialista e Democracia Orensana do BNG, sendo favorable a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar a suscripción do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. En segundo lugar, autorizar expresamente a distribución das anualidades de gasto correspondentes á Deputación Provincial conforme co establecido no dito convenio. En terceiro lugar, establecer que o liberamento dos fondos se realice a favor dos concellos que sexen sede ou subsede dos grupos de emerxencias supramunicipais ou aos servizos municipais conforme co establecido no dito convenio. A xustificación dos fondos levarase a cabo conforme coas mesmas previsións establecidas para a xustificación dos fondos achegados pola Xunta de Galicia no anexo 6º do amentado convenio. Moitas grazas. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O noso voto vai a ser un voto favorable, pero crítico. Somos conscientes de que esta é unha cuestión que suscitou un gran debate no seno da FEGAM, porque está en xogo de non ter un acordo a continuidade dos grupos, co que iso significaría. E un aspecto fundamental que se tratou son as funcións, asunto no que nas negociacións houve moitas discusións, xa que a definición debía estar entre non ser chicos para todo e non chegar a bombeiros, cousa a que se negaban rotundamente todos os alcaldes, xa que non se podía manter un servicio co seu coste coa xente sen facer nada á espera dunha actuación. Parece razonable, logo, que as funcións incluyan tarefas relacionadas con prevención. Con todos estes matices, como digo, nós imos votar a favor do convenio, facendo, eso sí, tamén unha crítica constructiva a este respecto, e, sobre todo, pulando por unha solución definitiva que debería estar enmarcada na asunción financiera da Xunta, aínda que fora vía fondos adicionais do Fondo de Cooperación Local. Nos vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana.
Nos votaremos a favor por argumentos similares, máis ou menos, aos que acaba de enarbolar o portavoz do BNG. Gracias. Grupo Socialista. Sí, bo día. Nos evidentemente vamos a votar este convenio, esta ratificación do convenio da Xunta de Galicia e da Federación Galega de Municipios e Provincias, porque entendemos que con moitas eivas, xa o teño manifestado noutras ocasións, pois evidentemente é o que os concellos temos e, polo tanto, nese sentido, é unha cuestión formal. Así, a modo de anécdota, decir tamén unha cuestión. Vamos a ratificar un convenio, por certo, que o presidente da FEGAN tamén tivo a ben firmar, e, polo tanto, moitas veces vimos aquí, reprobamos ao presidente da FEGAN 2 veces, e resulta que agora estamos ratificando un convenio da propia FEGAN. É unha cousa ben curiosa que ocorre moitas veces nesta Diputación e que ocorre moitas veces en política, que tamén é de salientar, non? Pero dito isto, eu entendo que, e o teño dito tamén en outras ocasións, que este convenio é moi mellorable. Os alcaldes así o entendemos, así nesta Diputación, e tamén o teño dito noutras ocasións, hai que agradecer o esforzo que fai. Non é certo que todas fagan o mesmo, nin que ao mellor estén de acordo na mesma situación, e o teño dito noutras ocasións. Polo tanto, sempre dixen que isto había que evitar o debate partidista, e o sigo mantendo, independientemente de quen goberna en cada Diputación. E nese sentido hai que ser coherentes. Ora, dita esta cuestión, é verdade que, como decía anteriormente, hai moitas cousas mellorables. E, polo tanto, é o que temos que abordar nesa comisión ou nesa reunión que vamos a ter os alcaldes desta provincia con respecto aos GES. Porque é verdade que son un grupo, son grupos importantes, son grupos que fan esas labores que decimos que fan para un pouco para todas as emerxencias e para todas as cuestións que lle soliciten, pero tamén é certo que hai que poñer un pouco de orden nesa mesma forma de actuar cada día, non? Porque non é menos certo tamén que non todos os alcaldes entendemos a función que teñen que prestar os GES como traballadores de emerxencias. Por lo tanto, o noso voto vai a ser a favor e espero que nesa reunión podamos abordar outros temas para trasladarllos precisamente a FEGAN e a esa comisión que estudia esas posibles melloras, entre as cales se encontra pois a incorporación de algún efectivo máis para aqueles concellos que non temos os suficientes efectivos para facer todas as gardas, e que tamén, por exemplo, a Xunta de Galicia teña ben poñer en marcha unha cousa importantísima, que é o Plan Arién 112, que tamén estamos esperando e agardando todos como agua de maio. A partir de aí, pois volvo a decir que entendo que dentro das eivas que ten o convenio é mellor, a veces un mal convenio, que o problema que nos podía vir a todos en riba. E todos os alcaldes que os temos sabemos cal podía ser. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Bos días, señoras deputadas, deputados e demais persoas que nos acompañan neste pleno. Eu vou intentar, na medida do posible, ser o máis breve que poida, porque hoxe, sin duda, será o pleno preguntoiro. Pasará a historia deste mandato e eu creo que da historia recente desta Diputación por a retaíla de preguntas que hoxe o señor presidente contestará a algún grupo da oposición desta Diputación. E dito isto, no ánimo de ser breve e de que me tocou andar nas negociacións deste convenio, como dicía o señor Pérez, traemos hoxe a este pleno a ratificación deste convenio, que hai que recordar que foi asinado entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as 4 diputacións galegas, as 4, para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais, os que todos coñecemos como GES, como grupos operativos en emerxencias de ámbito supramunicipal, convén destacalo, e para completar, tamén hai que dicilo, o mapa de emerxencias de Galicia e, polo tanto, tamén da nosa provincia. Facendo algo de historia, que a todos nos ven ben saber como se
concretan estas cousas. Como vostedes saben, a Xunta de Galicia, a FEGAN e as 4 diputacións galegas suscribiron xa no ano 13 o primeiro convenio de colaboración para a creación do Orgés. Logo de comprobar ao longo dos anos a efectividade destes grupos, no ano 15 renovouse este convenio con algunha adenda posterior, pero a súa vixencia rematou, como aquí se dixo xa, o pasado 31 de decembro. Meses antes, uns cuantos, as administracións asinantes do acordo constituímos un grupo de traballo que tiña como finalidade sentar as bases para a renovación do Orgés, pero recollendo propostas que permitisen mellorar o actual modelo tanto no referido ao seu funcionamento e financiamento como a atención en zonas de sombra e tamén de estabilidade dos traballadores, cuestión de bastante polémica. Como resultado destas reunións, a finais do pasado mes de decembro, asinouse un novo convenio que estará vixente no período 2019-2021, garantindo unha atención profesionalizada nas emerxencias e introducindo unha serie de necesarias modificacións cara á mellora dos servicios referidas fundamentalmente á definición das funcións, como aquí xa se dixo, destes grupos e máis tamén o financiamento dos mesmos. No tocante ao financiamento, cousa moi importante, a Xunta de Galicia faise cargo do 52,5% das aportacións económicas, as deputacións o 40% e os concellos o 7,5%, porcentaxes que serán aplicadas ao importe total dos gastos, incluídos bens correntes e servizos. Polo que respecta á mellora do servicio, traballouse nun modelo de atención por isocronas, dando cobertura ao territorio por medio dos parques de bombeiros e dos GES existentes, sen prexuicio da creación de novos servicios en zonas de sombra, ao que logo me referirei. O que fan os GES é completar, e digo completar, o mapa de emerxencias nas áreas rurais onde o nivel de risco e a estatística de emerxencia non xustifica, quede claro, a apertura dun parque de bombeiros. En canto ás funcións, tema largamente debatido, estas quedan recollidas de xeito máis claro neste convenio, reducindo a carga de traballo en asuntos que menos tiñan que ver coas emerxencias, como eran os desbroces, para dar agora máis peso ás labores de prevención e atención a emerxencias, como, por exemplo, e cito algunhas, a intervención en incendios forestais e urbanos no ámbito territorial da súa demarcación en coordinación co Distrito Forestal, eso sí, ou co Parque Comarcal de Bombeiros en función de que tipo de lume se trate. Prácticas preventivas nos terreos forestais, camiños e espacios públicos para prevenir incendios, entre outras causas. Actuacións de prevención de pragas como a vespa velutina ou intervencións en situacións de risco e de emerxencia para manter a rede de estradas ou en situacións derivadas de riscos naturais. Os GES tamén poden manter, e de feito así o fan habitualmente, colaboracións con protección civil ante calquera situación que implique riscos para persoas, bens e tamén para o medio ambiente. En definitiva, e remato xa, este novo convenio que agora presentamos para a súa ratificación confirma a aposta das administracións, tanto autonómica como provincial e dos propios concellos, por dar continuidade ao GES como servicio indispensable para completar o mapa de emerxencias na provincia e consolidar un sistema profesional de atención aos nosos conveciños. Permítame, no obstante, lembrar dous aspectos de sumo interese para este goberno provincial. Por unha banda, o esforzo desta Deputación por asumir o financiamento dos GES na porcentaxe do 40% do seu custe. Aclárolles que o esforzo rondará os 900.000 euros, 838.000 para os GES e 62.000 para o servicio mancomunado que ten Celanova. E isto en espera de que ao final se concrete a creación de dous novos GES, aos que logo tamén me referirei, e a equiparación dos efectivos nos que teñen menos de 12 membros. E, ademais, o acordo adoptado recentemente, tamén debo destacalo por esta corporación, precisamente a proposta do Grupo Popular, solicitando a homologación do que lles acabo de dicir, de que todos os GES conten con 12 membros. Recórdolles tamén a efectos informativos e da xente que nos está seguindo
que solo dos 9 GES que hai nesta provincia na actualidade, que son Pereiro de Aguiar, Ribadavia, Avión, Muiños, Lobios, Laza, Castro Caldelas, Agudiña e o Barco, integrados por un total de 92 membros. Tan solo o Barco, Castro Caldelas, Agudiña e Pereiro de Aguiar contan con 12 membros. Lobios e Ribadavia teñen 10, Avión e Muiños 9 e Laza 6. Ademais de todo isto, tamén estudamos a necesidade, e está prácticamente concretada, de crear 2 GES máis en áreas da provincia como a Veiga e Maceda, por ter zonas de sombra en canto á atención de emerxencias. Espero que se concrete máis pronto que tarde. Aínda que estes 2 asuntos, homologación dos membros do GES e creación de novos grupos, non se reflicten no novo convenio, podo asegurarlle que este Goberno provincial non deixará de traballar para a consecución destes obxectivos. Así as cousas, asumir a achega do 40% dos custes de actuais GES e un aumento de efectivos e grupos vai obrigar a este Goberno a facer un considerable esforzo económico que non dubiden que así o fará. E, de momento, nada máis. Moitas gracias. Temos unha segunda quenda de intervencións. Bénega. Non fai uso. Democracia tampouco. Grupo Socialista tampouco. El PP tampouco. Entón vamos a someter a votación esta ratificación do convenio. Votos a favor da ratificación. Unanimidade. Moitas grazas. Corresponde ahora tratamento, se lles parece, un debate conxunto dos puntos 6, 7 e 8, que son as ampliacións de prazos para a presentación de documentación para adhesións aos programas de cooperación cos concellos, en materia de empregabilidade, en materia de mocidade e para a realización de actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipal e provincial por exercicio 2019. Se non hai inconvinte, debatímolos conxuntamente. Comeza entón, en primeiro lugar, o BNG. Cando queira. Gracias, señor presidente. No, simplemente decir que nos vamos a votar a favor de todos os 3 puntos, nada máis. Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, aunque nós, como xa é sabido, pois, temos sido bastante críticos con estes programas, do que se trata aquí é dunha mera ampliación de prazo. Nós pensamos que a burocracia debe tratar sempre de adaptarse ás necesidades da xente, e non ao revés. Neste caso, pois, estas ampliacións de prazo parecen estar concebidas precisamente para neutralizar certos inconvenientes que tiveron algúns concellos para dar a documentación en plazo, etcétera, cumprir os requisitos. Ao ser concurrencias non competitivas, pois non perjudican en absoluto a ninguén. Entonces, en principio, parecenos ben estas ampliacións de prazo, por o que dicía antes, de que a burocracia debe estar ao servicio da xente a modificarse cando sea posible, pero como en principio tamén adoitamos a non estar a favor dos propios programas, pois ímonos a absteñer, sin máis. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, Grupo Popular. Non fai uso do seu turno. Entón vamos a votar separadamente, en primeiro lugar, o punto 6º, que sería a ampliación do prazo para a adhesión ao programa de empregabilidade, tanto os concellos como a entidade local menor de verán. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Punto 7, prazo, documentación, adhesión, programa, concellos, entidade local menor de verán en materia de mocidade. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado. E o punto 8, ampliación do prazo, neste caso, do programa de cooperación con concellos e mancomunidades para a limpeza das marxes das redes viarias municipal e provincial. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda tamén aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que di o outorgamento da medalla de ouro da provincia a don Eligio Rivas Quintas. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión Informativa de Cultura, Deportes e Mocidade foi adoptado por unanimidade, ditaminando favorablemente a adopción por parte do Pleno do seguinte acordo: outorgarlle a medalla de ouro da provincia ao destacado intelectual ourensán don Eligio Rivas Quintas, de conformidade cos artigos 1, 7, 9, 10 e 11 do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación de Ourense,
como homenaxe e recoñecemento do noso pobo a toda unha longa trayectoria intelectual marcada polo seu carácter de traballador incansable e a súa implicación no estudo e difusión dos principais valores culturais da nosa provincia. Moitas grazas. Damos a palabra en primeiro lugar ao instructor do expediente, o deputado Manuel Doval. Cando queira. Señores deputados, persoas que están vendo este pleno, creo que hoxe é un día de orgullo para todos os ourensáns de ben. Estou disposto a afirmar que non hai ningún ourensán que coñeza a don Alixo Rivas que non se sinta tamén orgulloso desta decisión que vai tomar a Deputación Provincial. Tamén quero agradecer aquí, no pleno, ao señor presidente por haberme nomeado instructor do expediente, por a proposta tan acertada que fixo e, como non, a todos os grupos que integran esta corporación e as entidades que fixeron propio e avalaron esta decisión. En definitiva, moitas gracias a todos. Procederé a dar lectura ao que se refire á parte formal da concesión. Expediente de honra a don Alixo Rivas Quintas. O que suscribe nomeado instructor das dilixencias conforme sinala o Regulamento de Honor e Distincións da Deputación Provincial de Ourense, co obxecto de conceder honras a favor do insigne escritor ourensán don Alixo Rivas Quintas, informa o seguinte: que por providencia do presidente da Deputación, don Manuel Baltar, con data 9 de abril de 2018, se dispuxo que se levara a trámite o expediente de honra para a concesión da medalla de ouro da provincia como homenaxe desta ao insigne escritor ourensán don Alixo Rivas Quintas. Conforme co capítulo 3 do Regulamento de Honores e Distincións desta Deputación, nomease instructor do expediente ao deputado Manuel Doval e secretario deste o asesor de Política Cultural don Aurelio Gómez, para indagar cantos méritos concorren nesta persoa, tanto nos aspectos vitais, no seu compromiso con Ourense, na súa dimensión cultural e tamén na súa destacada implicación social. Publicouse o oportuno anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no Xornal da Región, así como na páxina web da Deputación, para recoller testemunha dos veciños, entidades, concellos ou outras asociacións, coa finalidade de incorporalos ao expediente, así referendar os méritos deste intelectual tan comprometido ca nosa provincia. Recibidos suficientes escritos de adhesión de tan xusta proposta do presidente da Deputación de Ourense, correspóndelle agora á Corporación Provincial en pleno honrar a memoria dun home tan querido e admirado para a imperecedoira constancia e a transmisión a futuras xeracións. Declaráronse feitos probados. Algúnas persoas desenvolven a súa carreira estritamente ligados á poboación que os viu nacer, e a súa actividade trascende fondamente os límites da provincia e contribúe a fomentar o coñecemento desta poboación a niveis insospetados. Este é o caso do ourensán don Alixo Rivas. Don Alixo naceu en Fondo de Vila, Xunqueira da Ambía, o 31 de agosto de 1925, no seo dunha familia de agricultores, como el desexa que lle digamos. Moi pronto decidiu cambiar os apeiros de labranza polos libros e a cultura. Con tan só 11 anos, empezou a súa formación no Colexio dos Milagres, Baños de Molgas. Posteriormente continuou cos seus estudos no Colexio San Vicente de Paúl, en Limpias, Cantabria, así como en Murguía, Álava, e tamén en Madrid, ordenado irmán leigo da Orde dos Padres Paúis. Iniciou un periplo importante por diferentes lugares do mundo que fortaleceron de maneira definitiva a súa formación cultural. Primeiro desprazouse a Inglaterra coa clara intención de aprender o idioma e ali permaneceu durante 9 anos. Posteriormente, xa con 31 anos, trasladouse a Cuba, onde exerceu función na Igrexa de Mercede na Habana. Nesta estadía viviu unha etapa agridulce debido á coincidencia coa Revolución Cubana que provocou a súa saída do país de forma precipitada. Tras pasar un tempo en Puerto Rico, regresa a Galicia, trasladándose ao Colexio San Narciso de Marín, onde permaneceu 2 décadas, exercendo, entre outras cousas, como secretario dese colexio. As súas inquedanzas pola formación e a cultura fan que se matricule con 45 anos na Universidade de Santiago de Compostela para cursar Filoloxía Románica, o que aproveita para, entre outras cousas, fortalecer a súa gran afección por a toponimia. De feito, nesta etapa fixo un traballo sobre a toponimia de Marín, que, ampliado posteriormente, presentouno como tese de doutoramento na mesma universidade en 1978,
sendo publicada dicha tese no ano 1982. O seu lugar de nacemento marca profundamente o interese que sempre manifestou pola comarca da Limia. Son moitos os seus estudos e investigacións sobre esta extensa comarca, que teñen formado parte da ampla relación de publicacións que ten feito, quizás o libro A Limia. Hoxe teño aquí o segundo libro que fixo sobre a Limia, que aínda non vivo a luz, que debo ter por aquí, que é este, A Limia, Elixo Rivas, editado no ano 2018, por el mesmo. Recollendo a historia, a antropoloxía, con gran fidelidade, pero tamén recolle outros aspectos da comarca, como son as mámoas, medorras, castros, palafitas da Lagoa da Antela, ou mesmo a administración implantada nas Civitas Limicorum. Teño que decir que me manifestou fai uns días que fixo todo andando, que descubriu, mediu as mámoas, as aras, as lápidas romanas, os miliarios. Outra das grandes pasións de don Elixo que adquiriu de moi novo na súa etapa en Inglaterra foi a afección a camiñar. Isto é a súa grande inquedanza cultural. Fixeron que espertara nel un grande interese por a investigación e a recuperación do Camiño de Santiago, sobre todo ao seu paso pola provincia de Ourense. Xa en 1969 empezaba a organizar peregrinacións cos seus alumnos desde Marín a Compostela, pero cando pouco despois regresa aos Milagres, participa na creación da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, da que o elixen presidente. Desde aquí inicia o estudo do Camiño Mozárabe, que se encontraba totalmente intransitable. En contacto cos xornaleiros que ían a Sega a Castela, foi marcando con frechas no chan o camiño dende Pobla de Sanabria ata Ourense, para facilitar que os peregrinos non se perderan. Posteriormente, conxuntamente cun grupo de xente da cidade, fundan a actual Asociación de Amigos da Vía da Prata, Camiño Mozárabe, do que don Elixo foi impulsor, conselleiro, enérxico camiñante e máximo valedor, ata converterse actualmente no gran patrón espiritual destas rutas xacobea que atravesa a nosa provincia. Según el medí, vai da Canda a Canda, da Canda no límite con Castela ata a Canda co límite da provincia da Coruña. Outro dos seus legados son as diversas publicacións das que é autor, e que un número de máis de 50, exactamente 56, abarcando amplas temáticas como a historia, filoloxía, toponimia, licografía, viaxes, arte e etnografía, no que destaca o xa mencionado A Limia, polo que recibiu o segundo premio Otero Pedrallo das Deputacións Galegas no ano 1980. Tamén sobresalen 25 libros que compoñen a colección léxico rural do noroeste hispano, no que se estuda a etnografía e a vida diaria dos galegos, e, como non, libros sobre o Santuario dos Milagres, o Camiño de Santiago ou a Vila de Marín, na que tantos anos pasou, e que marcaron importantes etapas da súa vida. Tampouco debemos esquecer os centos de artigos publicados en diferentes medios, así como as múltiples conferencias impartidas ao longo de toda a súa vida. Esta distinción que hoxe se propón, cal é o otorgamento da Medalla de Ouro da provincia de Ourense, xúntanse a outras xa recibidas, como o segundo premio Otero Pedrallo, que xa dixen, das Deputacións Galegas no ano 1980, a Medalla Castelao no ano 2000, ou o premio Pedra Alta no Museo da Limia, desa terra querida para el no ano 2017, no que eu estiven presente cando lle foi entregado. Considero, pois, que as meritorias circunstancias persoais e profesionais que concorren no etnógrafo don Eligio Rivas Quintas, recollidas nos informes e manifestacións recibidas nas adhesións achegadas á Deputación de Ourense, e neste caso, como instructor deste expediente, considero que son determinantes para avaliar as grandes calidades que honran a este persoeiro e de obrigado deber desta Deputación promover a exaltación dos seus fillos ilustres que dedicaron a súa vida e as súas actividades a prol do noso desenvolvemento tanto cultural, artístico, musical, social como económico. Que sentado este principio básico, este instructor ten a obriga de investir
de eficacia xurídica o desexo desta institución fiel representante da nosa provincia, conferíndolle a don Alixo Rivas as honras previstas no noso regulamento. Polo exposto externamente vistos os artigos do regulamento de honores e a distinción da Deputación de Ourense, o instructor ten a honra de formularlle á Corporación Provincial a seguinte proposta: otorgarlle a medalla de ouro da provincia ao destacado intelectual ourensán don Alixo Rivas Quintas, de conformidade cos artigos 1, 7, 9, 10 e 11 do Regulamento de Honores e Distinción da Deputación de Ourense, como homenaxe e recoñecemento do noso pobo a toda unha longa traxectoria intelectual marcada por o seu carácter de traballador incansable e a súa implicación no estudo e difusión dos principais valores culturais da nosa provincia. Ourense de xaneiro de 1919, o deputado de Cultura e instructor do expediente, Manuel do Valsoto. De momento, nada máis, moitas gracias. Intervención dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Ben, logo de escoitar a exposición do instructor, creo que non hai nada máis que engadir, simplemente anunciar, lóxicamente, como non vai ser de outra maneira, o noso voto a favor. Xa votamos a favor na comisión, votamos a favor o inicio do expediente, e desde logo pois pensamos que é absolutamente merecido de xustiza, os méritos están en riba da mesa e aí non vamos a engadir nada máis porque xa foi suficientemente exposto, como digo, por o instructor. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Ahora, de novo, sí, os méritos desta persoa xa foron expostos polo instructor e xa foron enarbolados por todos os grupos cando se fixo o primeiro pleno, onde se decidiu otorgarlle a medalla de ouro. Apenas hai novedades, salvo ese novo libro, que xa lle vou preguntar despois ao señor Doval onde se pode conseguir, porque xa lín o primeiro. Fai anos, porque ademais son desa zona, moi perto de onde naceu el, a que non conocín xa sendo un neno. E nada máis, solamente lembrar que é unha mágoa que outras persoas con méritos similares e ademais máis ou menos no mesmo eido que este señor, que tamén foron propostos para a medalla de ouro por parte nosa fai algún tempo, non vou dicir nomes porque non procede agora, pero é unha mágoa que só se acepten eses méritos como dignos de ser recoñecidos por unha medalla de ouro cando a proposta parte do señor presidente, non cando referidos a persoas con méritos idénticos. Se os propón Democracia Ourensana, pois votanos abaixo, non? O sea que a cuestión non debe ser a valoración dos méritos, senón o criterio debe ser outro, polo visto. Nada máis, sencillamente anunciar que votaremos tamén a favor, claro. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Como non pode ser de outra maneira, e ratificando o noso voto en comisión, votaremos a favor do expediente que acaba de expor brillantemente o señor Doval, de recoñecemento a este insigne escritor, un apaixoado da etnografía, da toponimia e da arqueoloxía galega, e, sobre todo, un estudoso da miña comarca, de onde son diputada, a comarca da Limia. Por lo tanto, estamos a favor. Moitas grazas. Abrimos unha segunda quenda. Decir solamente que estamos na concesión da medalla en Alixo Rivas. Nada, agradecer a todos a súa postura, que xa foi así en comisión, para non alargar máis esta... creo que vista agradecer unha vez máis a postura de todos os grupos, que estou seguro que eu o que lles podo adiantar é que don Alixo Rivas está moi contento e moi agradecido. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, sometemos a votación este outorgamento da medalla de ouro da provincia don Elixio Rivas Quintas. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10. O punto 10 di aprobación definitiva do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais 2019. Antes temos que ratificar a inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor da ratificación? Unanimidade. Moitas grazas. Ten a palabra o señor secretario. Dou lectura a proposición da Presidencia formulada o 21 de xaneiro de 2019, na que se di que concluído o trámite de información pública do procedimento tramitado para a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais e da Rede Viaria Provincial do exercicio 2019, aprobado inicialmente por esta corporación na sesión ordinaria do 21 de decembro de 2018, vista a alegación formulada por dona Elvira Lama Fernández, voceira e deputada do Grupo Provincial Socialista da Deputación, en relación coa obra número 11
do Plan de Obras e Servicios denominada Mellora do Saneamento na Rúa Caudillo, un orzamento de 48.000 euros solicitando a modificación do acordo inicial retirando a citada actuación do Plan Provincial, vista a contestación presentada polo Concello de Beade no día no que se formulou a proposición e visto o informe xurídico emitido polo Vicesecretario Xeral da Deputación que se une ao expediente como parte inseparable do mesmo a efectos de motivación en uso das atribucións que lle confira a Presidencia o artigo 91.4 do ROF. Se propón a adopción por parte do Pleno previa ratificación da súa inclusión na orde do día que se acaba de realizar do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a alegación presentada por dona Elvira Lama Fernández, voceira e deputada do Grupo Provincial Socialista da Deputación Provincial de Ourense, polas razóns expostas no informe xurídico de Vicesecretaría. Segundo, aprobar definitivamente o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais e da Rede Viaria Provincial do Exercicio 2019, segundo o documento inicialmente aprobado na sesión ordinaria do 21 de decembro de 2018. Grazas. Intervención dos grupos. BNG, cando queira. Gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente, nos decir que como se trata da aprobación definitiva do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais de 2012, plan que xa votamos en contra no seu día, pois vamos a seguir mantendo esa postura, a de votar en contra, porque nos, lembro unha vez máis, defendemos outro tipo de plan, o plan único, lóxicamente, pois, en coherencia con esa defensa que facemos dese plan único, nos vamos a votar tamén vamos a votar en contra. De todos os xeitos, pois tamén decir dúas cousas. En primeiro lugar, a respecto do que era a propia alegación do Partido Socialista, lembrar ou constatar, pois lamentablemente que parece ser que hai no caso deste alcalde hai leyes de primeira e de segunda, leyes que son de obrigado cumprimento e outras que por que se ve son optativas, e aí lembrarlles que o señor alcalde de Beade é un alcalde do Partido Popular e que, inda que desde aquí non podamos facer, polo que se deduce do informe do señor secretario ou vicesecretario, nada por facerlle cumplir a lei, pois desde logo vostede sí que como mínimo teñen unha responsabilidade. E despois pedirlle ao señor alcalde de Beade que faga, que xa que non cumpla a lei e que fai o que queira, que polo menos non insulte a intelixencia dos veciños e veciñas e, sobre todo, non insulte a intelixencia nosa dos deputados, neste caso, cando di pois, que generales ou caudillos hai moitos e que por iso mantén que se manteña ou que se nombre esa calle como del caudillo, parecenos un absoluto insulto á intelixencia dos veciños e das veciñas e, desde logo, pois, por aí sí que non vamos a pasar nada máis. Dicir que nos, como dixen en principio, vamos a votar en contra. Democracia Orensana. Hola de novo. Nos atémonos ao escrito por o vicesecretario, que estimamos ese informe bastante ben argumentado e bastante coherente, non? Efectivamente, tal e como se desprende do informe do secretario, e ele está en mellores condiciones que nós, de evaluar se o nome desa rúa cumple ou non cumple a lei de memoria histórica. Nós sempre estamos a favor do cumprimento da lei, polo que di o informe do señor vicesecretario, o nome desa rúa vai en contra da lei, entonces, pois, eso xa consta así, non? Para nós vale así. Que a Diputación non ten competencia para facer cumplir, pois que faga cumplir a lei que na ten que facer cumplir, porque o contrario é prevaricación, non? En cuanto a que o nome da rúa sexa motivo de que non se fagan obras nela, home, desde logo que non, o sea, a rúa non ten culpa do nome que teña, non? Lóxicamente, aí tamén coincidimos co señor vicesecretario, que a rúa ten que estar acondicionada para o servicio dos veciños, ter pois, as aceras en bo estado, o saneamento, que sexa, non? Castigaron a rúa polo nome dun caudillo. Lémbrame aquela anécdota da historia antigua, cando Jerjes mandou azotar o mar, non? Que mandou darlle latigazos ao mar porque lle fixo afondar os barcos, non? O sea, que culpa tiña o mar, pois aquí que culpa ten a rúa do nome que teña, non? Lóxicamente, as rúas teñen que estar en bo estado po uso dos veciños. Outra cousa tamén é a prioridade, non? O sea, a cuestión está en se o arranxo desa rúa ten prioridade sobre o arranxo de moitas outras rúas que pode haber na provincia, de moitas outras estradas e de moitas outras obras, ou se
o subvencionar o arranxo desa rúa ten algún tipo de privilexio con relación a outras moitas rúas que poden estar en mal estado nos outros concellos, non? Entón, aí tamén volvemos a recalcar o que adoitamos a decir neste plan de obras. Nestes plans de obras adoita beneficiarse, na nosa percepción, a unhos concellos en relación cos outros, a unhas empresas a hora de facer as concesións en relación con outras, e nós, intuímos que o Concello de Beade entraría dentro dos privilexiados, non? Entonces, repetir, acollémonos íntegramente ao informe do secretario, que se faga cumplir a lei de memoria histórica por parte de quen teña a responsabilidade de facela cumplir. A rúa non ten culpa do nome, que se arranxe si entra dentro das prioridades de arranxo, desde logo, e lembrar unha vez máis que os plans de obras deben facerse mediante criterios obxectivos. Creo que tamén se vai debatir nunha moción posterior. Nos absteñémonos porque, como xa non apoiamos tampouco o plan de obras no seu día, vamos a absteñer por estas cuestións. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. A alegación foi presentada o día 7 de xaneiro de 2019. Posteriormente, emitiu un informe o vicesecretario desta corporación e dice textualmente: a denominación de unha rúa municipal como, comillas, Rúa del Caudillo, incumple o establecido no artigo 15.1 da Lei 52/2007 por tratarse dunha mención conmemorativa de exaltación da sublevación militar, da guerra civil e da represión da dictadura. Esa é, señor presidente, a conclusión do vicesecretario desta institución para dar a razón a este grupo provincial. Con independencia de que as consideracións legais fagan que a aprobación do plan provincial teña que seguir o seu curso, porque tamén a xuicio do vicesecretario, de non ser así, poderíamos estar ante un caso flagrante de prevaricación por desviación de poder, o que fai este informe é darlle nas narices unha boa lavazada. Cousa ben distinta é que vostede, presidente desta institución, pero presidente tamén do Partido Popular Provincial, ampara e dá cobixo a un alcalde insurrecto, antidemócrata, que fai gala de ser un auténtico fascista cas súas manifestacións, actos e demais arengas propias dos anos escuros nos que parece que quedou anclado. Todo un personaxe que se atreve a argumentar que coa palabra caudillo pode referirse a calquera dos que cita a historia. Neste sentido, lémbrolle as consideracións que fai tamén o mismo vicesecretario no seu informe. Comillas. Porén das definicións indicadas a denominación Rúa Caudillo co termo caudillo coa C mayúscula, así consta no escrito remitido polo propio Concello e nos mapas consultados, e sin ánimo de facer unha análise histórica, cuestión que non corresponde a este funcionario, parece razoable presumir que a referencia vai dirixida á persoa do militar e dictador Francisco Franco Bahamonde, xefe do Estado español dende a Guerra Civil do 36 ao 39, ata 1975, coñecido co apelativo de Caudillo de España, título que lle foi atribuído en diferentes normas como a orden da Xunta Técnica de Estado por la que se estableció la Fiesta Nacional del Caudillo, por la Ley de 18 de diciembre de 1946 sobre acuñación de un nuevo sistema monetario e, finalmente, por la Ley de Sucesión en la Jefatura del Estado de 26 de julio del 47. Que no seu artigo segundo indicaba la jefatura del Estado corresponde al caudillo de España y de la cruzada generalísimo de los ejércitos Francisco Franco Bahamonde. Esto, señores diputados e diputadas, señor público en xeral, é o que consta no informe do vicesecretario. Para máis abundancia da calaña do personaxe, as manifestacións de onte son dedicarle unha calle al caudillo es legal, y así se llamará mientras sea alcalde de Beade. Pero vostede, presidente, tales afirmacións tanto lles ten, con tal de manter na maioría nesa alcaldía. Vostede, como presidente do seu partido, xa tiña que expoñerlle con claridade meridiana ao tal alcalde de Beade que as leis están para cumprilas. Vostede,
Presidente, tería que telo convencido para que con anterioridade a petición da obra en concreto e desa rúa en concreto tomara o acordo plenario para que mudara o nome da mesma e vostede non o fixo. Para máis abundamento, vostede, presidente, que se gaba de ser gran demócrata en cantos actos acude, debería exixirlle a todos os alcaldes comportamentos e declaracións asustadas á legislación vixente. E se quere comportarse como un fascista, este señor me refiro, que deixe os cargos que ostenta na institución que preside. Vostedes invocan a legislación cando lles convén e sitúanse a marxen dela cando queren. As probas me remito. As afirmacións deste alcalde do seu partido colócaos como referentes do que non está permitido en política. E vostede consinte como presidente a nivel provincial estes feitos. Señor Baltar, estas afirmacións que xa non son novas, pero seguen sendo igual de ilegais que outras que xa ten verquido este mismo alcalde. Queda vostede retratado como cooperador necesario de que se inventan cartos desta institución e recórdolle que esta institución vai ser a encargada de adxudicar esas obras. Polo tanto, xa lle direi o noso posicionamento vulnerando a Lei de Memoria Histórica do ano 2007 no seu artigo 15.1 con independencia de que nas bases reguladoras do Plan de Cooperación non se faga mención a este apartado en concreto. Porque, de ser así, señor presidente, e para non caer en delito tipificado, ben podería ter modificado as bases do plan, como se modifican outras bases que acabamos de facer, a base 69, no punto número 4 do orden do día deste plenario. Mire, nada que salientar das bravuconadas do rexidor máis veterano da súa formación, a quen por desprecio nin siquera vou a nomear. Que faga o que queira perante os xulgados, que a esta portavoz e o seu grupo obrarán en consecuencia. A min non me vai amedrentar ningún fascista, ningún franquista, por moi veterano que sexa, nin por moitas maiorías que poda acadar no seu concello. E por moito que vostedes lle den cobixo debaixo das siglas do Partido Popular. E a vostedes, deberíalles caer a cara de vergoña por mantelo nas súas filas, dentro do seu propio partido e presentando o señor Baltar como cabeza de lista en cada cita electoral, por moitas maiorías que lle poida quitar. Aínda que a responsabilidade de ter a un alcalde que conculca a legalidade e fai gala do mesmo é toda a súa, señor presidente. Por lo tanto, solicito que neste punto de orden do día se vote por separado a alegación presentada e a aprobación definitiva do plan de cooperación. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Ben, seguindo na línea da maior brevedade posible para chegar ao punto preguntoiro e que non nos dé aquí o Pentecostés, vou intentar ser breve. Anunciolle xa que, como consta na proposta de presidencia que deu lectura ao señor secretario general, votaremos a favor dos dous puntos. Quede claro, desestimar a alegación presentada por doña Elvira Lama, por as razóns que se expón no informe, e dicimos no conxunto do informe, non nos apartados que interesa, señora Lama, e aprobar definitivamente o plan provincial por razóns obvias. Algo lle direi dentro dun rato. Dito isto, e facendo noso o informe do señor vicesecretario, digo o informe no seu conxunto, non un cachiño cando interesa e o outro me lo quedo. Bueno, pois, sin entrar, e iso quede claro tamén, sin entrar en determinadas consideracións e deixando tamén a un lado as valoracións de tipo persoal que un ten, e de feito teño, e os meus compañeiros tamén, ben poderíamos concluir que a denominación, e sigo reflexando literalmente o que di o señor vicesecretario da Diputación no seu informe, como digo, a denominación dunha rúa municipal como a Rúa do Caudillo incumple o establecido no artigo 15.1 da Lei 52/2007 de memoria histórica por tratarse dunha mención conmemorativa, xa se dixo aquí, eu volvo a repetir, de exaltación da sublevación militar, da guerra civil e da represión da dictadura. Pero, afirmado isto, di o informe do señor vicesecretario general, debemos precisar que a Deputación non pode exercer
porque non ten atribuído por lei funcións ou competencias de control sobre o cumprimento que desa norma realicen os concellos no seu ámbito territorial, señora Lama. Mais aínda, o feito dun eventual exercicio de potestades administrativas, neste caso, a potestade de fomento, para a obtención de fins distintos dos fixados polo ordenamento xurídico, faría incorrer a esta administración, e tamén o dixo vostede e algún máis, en desviación de poder nos termos en que este concepto xurídico aparece recollido na Lei 2998 de xurisdicción contencioso administrativa. No relativo á mención que fai o artigo 15 que xa citei da Lei de Memoria Histórica, a posible retirada de subvencións ou axudas públicas en caso do incumprimento, parece claro que se trata dunha habilitación xenérica, pero que non se atopa como tal recollida na normativa reguladora do plan provincial, como é evidente. Neste caso, a execución da obra de saneamento é o único obxecto do financiamento con cargo ao orzamento da Deputación, independentemente da denominación da rúa, que constitúe un elemento totalmente instrumental e accesorio do obxecto subvencionable. A inclusión desta obra de saneamento polo Concello de Beade cumpre todos os requisitos e formalidades exixidos por a legislación aplicable. Polo tanto, señora Lama, a obriga establecida na referida Lei de Memoria Histórica de retirada dos obxectos ou mencións conmemorativos da exaltación da sublevación militar, da guerra civil e da represión da dictadura, constitúe, eso sí, unha obriga legal e, polo tanto, reglada, e non é nin graciable nin discrecional, polo que debería ser o propio Concello de oficio o que proceda ao seu cumprimento. E se o Concello, señora Lama, non activa de oficio, e aínda que a Lei de Memoria Histórica non contempla a acción popular para instar o seu cumprimento, si estarían legitimados as asociacións en defensa da memoria histórica, que as hai, os cargos electos do seu partido nese Concello, que tamén os hai, e incluso calquer veciño. Incluso poderían tamén, e con isto non queremos dar consello, simplemente me remito ao informe do señor secretario xeral, vicesecretario xeral, incluso poderíamos falar da impugnación dunha posible inactividade administrativa do propio Concello, evidentemente, en relación ca obriga que nos di ou que nos reflexa o artigo 15 xa reflexado en numerosas ocasións neste debate. En resumen, a inclusión desta obra de saneamento polo Concello de Beade cumple todos os requisitos e formalidades exixidos por a legislación vixente. Soliciten vostedes, señora Lama, a retirada do nome desta rúa no propio Concello. Ali ten vostedes representantes. A través deles, a través de asociacións, como dixen, en defensa da memoria histórica, ou tamén a asociación de veciños que non estén de acordo con elo. Intentar paralizar a aprobación definitiva do Plan Provincial de Obras e Servicios de 91 concellos e da entidade local menor, vaime permitir que lle diga que de máxima irresponsabilidade por a súa parte, aínda entendendo que este vostede nunha precampaña electoral de tipo persoal que, como digo, a entendo e a comprendo. Nótase que o seu, señora Lama, nótase que o seu é facer oposición. E se fora alcaldesa do seu pobo, seguramente, como moitos dos seus compañeiros, que non sei se Llurín, pero a min sí, non están de acordo para nada con que vostede paralizara a tramitación dun plan provincial de obras e servicios para 92 concellos desta provincia, para 91 e a entidade local menor de Verán. Moitas gracias, nada máis. Abres unha segunda quenda de intervencións. BNG, non fai uso do seu turno. Democracia Orensana, ten a palabra. Bueno, nos reafirmarnos na nosa aceptación completa do informe do secretario, como tamén se dixo aquí, e lembrar unha vez máis o nome da rúa, según ese informe,
según outras fontes consultadas, viola a Lei de Memoria Histórica. Xa sabemos que caudillo pode ser un nome común, cando se escribe con minúscula, pero tal e como di o informe do señor secretario, escríbese con mayúscula, e cando escribe con mayúscula é un nome propio. Ademais, o propio nome da rúa é Rúa do Caudillo. Eso leva implícito un artículo determinado. Non di Rúa de un caudillo, artículo indeterminado, non? Está claro a quen se fai referencia, o informe do secretario é claro. A rúa debería quitárselle ese nome. A Diputación non ten competencias para facelo, nós aquí sempre estamos defendendo que a Diputación debería ceñirse as súas competencias. A rúa non ten culpa do nome, iso no que se refiere a facer as obras. Houve unha cousa que se lle olvidou dicir a señora Lama, falou de Franco como caudillo de España, faltoulle dicir por la gracia de Dios que viña nas moedas, porque unha das características do caudillo que entra dentro do que é a definición é que o caudillo non é responsable máis que ante Deus. O sea, só rinde contas a Deus. Esa é a diferencia entre un caudillo, esa é a referencia entre un caudillo e outros dirixentes, non? Que só rinde contas ante Deus. Ni siquiera ante a historia, non? Que dicen algúns. Sí, o de Beade imagino que o mellor tamén pensa que só pode rendir contas ante Deus, non? Xo dice. Tamén dicir que, inda que nós estamos a favor de que o nome dunha calle non paralice as obras que haxa que facer nela, porque eso entendemos que é de sentido común, non se pode arrestar. Isto lembrame tamén como antes nos exércitos arrestaban obxectos inanimados, non? Antes arrestaban cordas, arrestaban albardas de bulos, non ten moito xeito, arrestaron a rúa sin obras por nome que ten. Pero tamén dicir que habería que ver se ese arranxo desa rúa, como dixen na miña primeira intervención, é unha prioridade ou se non habería que arranxar outras rúas antes de outros concellos ou ao mellor do mesmo concello. Como tamén xa dicimos sempre, estimamos que eses repartos de fondos para obras non se fan según criterios que estimaríamos obxectivos. Nada, por eses motivos, reafirmar que nos abstenderemos. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Para facer simplemente un par de consideracións. Señor Plácido, decir que por presentar unha alegación estamos a paralizar o plan, eso non é certo. Porque a presentamos en tempo para que fora resolta e o plan pudera ser aprobado. Con independencia de todo eso, e tamén aceptando que o Concello de Beade presenta en tempo e forma a súa solicitude, non me cabe a menor duda. Aquí o que se pon en tela de xuicio é que ese alcalde franquista, recoñecido e con exaltacións hacia esa época oscura do noso pasado, que está taxativamente prohibido por lei e que a Lei de Memoria Histórica recoñece no seu artigo 15 que deben ser, que se poden quitar subvencións a aqueles concellos que teñan insignias, nomes, plazas e demais. Señor Plácido, non estamos paralizando ningún plan. E máis, voulle a pedir á Presidencia que podamos votar os dous puntos, os dous apartados deste punto de orden do día por separado. E é máis, nos reservamos o dereito de acudir á vía dos tribunais se o consideramos necesario contra esta institución e contra o alcalde de Beade por tomar acordos. Oiga, vostede me fala de que hai un informe do vicesecretario, pero non é palabra de Deus. Ese informe di cousas, pero tamén di exactamente o que lle acabo de relatar eu, Mire, señor Álvarez do Baño e señor presidente, vostedes teñen un problema. E é que entre moitos de vostedes quedan especimes como o alcalde de Beade. Que, por certo, algúns agora se afuxen cara a outro partido, que non vou a nombrar porque non me interesa para nada darlle pulo a ningunha formación política, sobre todo das de novo cuño. Entonces, fala vostede de que non teño responsabilidades de gobernanza e por eso me daría igual paralizar un plan. Non me dá igual. Porque eu estou aquí defendendo os veciños e veciñas da provincia de Ourense para que reciban todos por igual o que vostedes non fan. Neste plan de cooperación, sí, pero en outros non. Porque aquí hai un plan que se denomina Plan Baltar. E despois falarelle del.
Polo tanto, señor Plácido, non veña dicindo que nós o que queremos é parar o plan de cooperación. Non é así. Por aí non vamos a entrar. Entonces, formulo xa no meu turno de palabra unha emenda in voce que dice o seguinte: a Diputación de Ourense, en cumprimento do artigo referido na Lei de Memoria Histórica e, sobre todo, para facer cumprir o precepto de que se aplicarán medidas de retirada de subvencións ou axudas públicas, deberá executar a retirada para non incurrir nun incumprimento da normativa vixente. Señor presidente, teña por presentada esa emenda in voce. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Que forte, ben, señora Lama. Nótase que colleu músculo, Xa empezamos ca guerrilla. Bueno, serenidade. Dille un que é veterano de guerra, serenidade. Non merece a pena por se así nese plan que non. A nós xa non nos asusta, xa levamos moitos anos nesto, se usted quer ir aos xulgados aí os ten, usted faga o que considere conveniente. E o que lle digo outra vez, cando usted faga mención dun informe, por respeto a quen o asina, se o cita, cite o non o extracte, porque vostede extractou o que quixo e acabou por non mirar a conclusión, verdad? A conclusión, deixeme falar que vostede non a interrumpo nunca, tranquiliña, xa estou pedindo tranquilidade que lle vai ir ben, un consello dun veciño do lado, sabe? Consello, tranquilidade. Eu xa sei que está usted inmersa no que está, pero bueno, sabe Dios, quedan poucos meses a ver indo que lle depara a situación, porque o movimento é, xa ve, é un pouco raro, Bueno, vale, señor Gómez Pérez, ou pode volver usted para aí. Non pasaría nada. Por favor, vamos a actuar con respeto durante o pleno da corporación e cada un ten que respetar o que está no uso da palabra. Que non paraliza, hombre, houve que traer este pleno a aprobación definitiva, se non houbera alegación non o traeríamos. Que quería? Que convocara un pleno extraordinario para isto, iba a dicir unha palabra entre comillas, pero non a digo. Eso era o que quería vostede. A verdade é que, se tuver responsabilidade do goberno, non pensaría así, seguro, porque ao mellor un día este alcaldesa vostede, seguro que pensa distinto, seguro que pensa. Logo falaremos deso, nalgo que avanzou, falaremos deso, que agora xa hai que falar de todo. Que é o que decía un expresidente desta casa, nós non seremos unhos santos, pero vostedes tampouco. E deso falaremos. Polo tanto, repito, para que quede claro, e sin entrar en consideracións de ningún tipo, volvo a dicir, eu teño a miña opinión persoal e os meus compañeiros tamén, aquí son o portavoz do meu grupo, e fago propio e do meu grupo o informe do señor vicesecretario general na súa totalidade, non no que me interesa resaltar. Polo tanto, quede claro, a solicitude de inclusión desta obra no plan provincial cumpre a rajatabla as bases que aprobamos aquí neste pleno do Plan Provincial de Obras e Servicios do ano 19. Primeiro punto. Segundo, o asunto plantexado, como xa dixen, debería facerse a través dun expediente donde? No Concello. A instancia de quen? De oficio, dos seus concelleiros alí, da Asociación de Memoria Histórica ou incluso de veciños. Non veña vostede de salvadora da patria, porque a mellor cambia de sentido. Terceiro, trátase, ademais, señor Gómez Pérez, por favor, hombre, que usted é respetuoso. Trátase, ademais, dunha obra que afecta aos servicios básicos dun concello. E dun concello son todos os veciños, os que lle votan o señor alcalde, ou o señor candidato que vai ser, e os que non votan, e os que lle votan os seus representantes ali. De todos. Entonces, caprichiños os xustos, señora Lama. Eu xa sei o que pretende vostede con isto. Polo tanto, continuemos ca tramitación do plan provincial, que é o importante, e deixémonos de triquiñuelas máis ou menos inxeñosas, que o único que pretenden, señora Lama, outra vez con todos os respetos, é intentar unha pequeniña cobertura mediática. A ver se por isto salgo por aí en algún medio. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, rematado o debate. Sí, para que quere usar a palabra? Cobertura mediática que lle dan a este alcalde, que debe ser o único de España que se... Xa rematou o debate, señora Lamas. Xa rematou o debate. É que me está dicindo que cobertura mediática, home, me parece bastante grave que un alcalde do seu color político faga esas declaracións en público. Vostede estaba intervindo no debate. Vostede estaba intervindo no debate, tuvo oportunidade de falar. Vamos entón, unha vez que se rematou o debate, falaron todos os grupos políticos, dado que se trata unha proposta da Presidencia, a aprobación do plan provincial
e, por suposto, a desestimación da alegación presentada por doña Elvira Lama Fernández. Houve dúas peticións, a primeira delas unha emenda in voce, que non se vai atender, e a segunda delas a votación separada, que consultado co secretario xeral da institución, ao estar íntimamente vencellados os dous puntos, o primeiro depende do segundo e viceversa, non son dous acordos independentes, forman parte do mesmo acordo, vamos a votar conxuntamente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado definitivamente o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais 2019. Moitas grazas. Pasamos ao punto 11, punto 11, moción do BNG de apoio ao comercio local e de proximidade. Ten a palabra o voceiro do BNG. Grazas, señor presidente. Ben, vou primeiro por a exposición de motivos. A provincia perdeu 5.000 ocupados na rama do comercio polo miúdo nunha década e, segundo os últimos datos da EPA, quedan 16.500 persoas que viven do comercio. Na cidade de Ourense, a crise agudízase desde hai anos e é común a todos os barrios. O comercio online e a proliferación dos períodos de rebaixas nas grandes cadeas afogan ao pequeno empresario. Sen dúbida algunha, son malos tempos para o comercio local. Os primeiros trimestres do ano pasado saldáronse con 140 peches de locais na provincia, segundo as estadísticas mercantís do Instituto Galego de Estadística. Sae a máis dun peche cada 2 días e no que é o conxunto de Galiza os datos apuntan a que 3 comercios baixan a persiana para sempre cada día. Este pasado mes de outubro pechou como peor da historia en afiliados á Seguridade Social na rama do comercio polo miúdo. Por primeira vez baixouse dos 11.000 traballadores no mes de outubro, como digo, quedándose nun total de 10.871 empregados do comercio polo miúdo en todo Ourense. As mobilizacións do pequeno comercio son comuns a toda a provincia. Hai poucos meses eran os industriais de Verín os que simulaban o peche dos seus establecementos. E recentemente comerciais de Xinzo amosaban tamén a súa preocupación diante do baixón das vendas. En Ourense alertan desde hai meses de que a situación é extrema. Nas datas previas do Nadal quixeron facer visible 170 establecementos desde o Couto, onde a Rúa Servedelo e o Dr. Fleming foron as protagonistas dos cartaces reivindicativos, ata o centro e o barrio da Ponte. O obxectivo non era outro que amosar aos cidadáns e cidadás como sería a cidade se todos os comercios botasen o peche. O papel do comercio local ou de proximidade é fundamental. É unha das mellores maneiras de xerar riqueza para Galicia, de crear emprego de calidade e de humanizar os espazos urbáns e impedir a desertización das nosas vilas e concellos. Desde o BNG levamos tempo alertando da imposición por parte do Goberno do Partido Popular dun modelo de consumo ao servicio das grandes áreas de capital foráneo que nos empobrece, atenta contra a nosa saúde e mesmo xera hábitos de vida e ocio deshumanizados. Un claro exemplo disto é o rexeitamento do Partido Popular de Galiza a unha emenda do BNG para destinar unha partida de diñeiro para arranxar a coñecida como Zona do Rianxo, espacio circundante da praza número 1. O Goberno Popular do Concello de Ourense tampouco é alleo a esta práctica de apoio ao foráneo e de nula aposta polo produto local, ecolóxico e de proximidade. Diso dá fe o feito de que a Praza da Ponte, na que se investiron 2 millóns de euros, leve 4 anos pechada, e sen visos de que o que tiña que ser un elemento chave para dinamizar este tipo de mercados abra as súas portas en breves datas. No BNG apostamos por prestixiar os nosos produtos primarios e por facilitar a súa comercialización. O noso objetivo é que as persoas produtoras obteñan o máximo beneficio e que a actividade agraria, a súa transformación e comercialización sexan un elemento de xeración de emprego e dinamización económica que tanta falta nos fan, ao tempo que contribuyan ao mantenimento das tradicións nos concellos. As políticas fiscais e económicas do Partido Popular están a ameazar a supervivencia do comercio local que, desde o BNG, seguimos a apoiar e defender. Nos o que propoñemos ao Pleno da Diputación é a aprobación dos seguintes 2 acordos. Primeiro, que a Diputación Provincial aprobe unha liña de subvencións para o comercio local e de proximidade, así como para o impulso e ou recuperación das feiras e mercados tradicionais, co obxectivo de incentivar a compra de produtos locais e galegos con promoción de etiquetaxe en lingua galega e a promoción alternativa e ecolóxica.
E, en segundo lugar, con arranxo ao artigo 31.4 do Estatuto de Autonomía de Galiza, corresponde ao noso país a competencia exclusiva en materia de comercio interior. Por tal motivo, a Deputación Provincial de Ourense insta ao Parlamento Galego a que inicie a tramitación dunha nova lei de horarios comerciais que permita superar a actual Lei 1/2013 de horarios comerciais de Galicia por ser lesiva para os intereses do pequeno e mediano comercio, do comercio local e de proximidade, ao non permitir, de facto, poder conciliar a vida laboral e familiar ao ter que competir cas grandes superficies. Simplemente vou añadir, pois, unha cousa máis. Un comercio local, ao mellor sonalles, un comercio local mellor e máis cercano, con esa intención a Diputación financiará un estudo da Federación Provincial de Comercio que analizará produtos, servicios e perfis sociodemográficos co obxectivo de mellorar o comercio ourensano e facer, ademais, unha foto fixa do consumidor por comarcas e por concellos. Mire, a foto fixa xa a acabamos de facer nós, ou, como mellor dito, nós non, senón a propia EPA. De non ser proactivos nesta cuestión e non tomar medidas, o comercio entrará en barrena e dificilmente poderá sobrevivir ninguén. Vostede dixo, compre estar ao carón dun sector que desde sempre se ten significado como unha parte fundamental da nosa economía e unha parte tradicional da nosa provincia. Pois ben, agora ten a oportunidade de pasar das palabras aos feitos. De momento, na miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Gracias, presidente. Hola de novo. O BNG falou de arranxar o Rianxo. Arranxar o Rianxo da nosa Praza de Abastos de Ourense foi unha proposta que fixo Democracia Ourensana fai xa uns meses, que foi rexeitada polo Partido Popular e creo que tamén por algún outro partido de oposición. Tamén propuxemos na Praza da Ponte convertila nun lugar de venta temática de produtos galegos, de produtos autóctonos. Ainda así temos dudas de que eso sexa unha solución para o pequeno comercio, non? Dícese sempre que non se lle poden poñer portas ao campo, non? O mundo que ven, pois, todo pinta a que o comercio, tal e como se ten entendido hasta hoxe, vai non ter complicado para sobrevivir con eses criterios. Nos pensamos que as subvencións son o que suele dicirse pan de hoxe e fame de mañá, non? É ter na incubadora unha empresa ou un colectivo que vai ter seguramente que cambiar os seus esquemas, non? Fíxense que Internet e as compras por Internet están empezando xa a afectar mesmo as grandes cadenas, mesmo o Corte Inglés e as grandes cadenas. Nos abogamos, dentro das escasas competencias que ten a Administración nunha economía de libre mercado, ademais sempre estimamos, por defecto estimamos negativo o intervencionismo, non? Pero, bueno, nos estimamos que unha das cousas que se podía facer sería baixar as tasas de basura, as tasas municipais e das diferentes administracións. Eso aí sí que se podería, digamos, ter unha certa competencia. Non creemos moito na eficacia a largo plazo das subvencións, tampouco temos nada claro que a etiquetaxe nunha outra lingua podía valer para mellorar o sector. Nós pensamos que aí sería o comerciante o que debería poder elexir a linguaxe dentro das linguas oficiales do Estado que quere para as súas etiquetas. Como digo, o comercio vai ter que cambiar moito. A xente nova compra por internet. A xente nova ten a costumbre agora de ir aos sitios, probar as cousas e despois deixarllas ali ao comerciante e pedir por internet, non? Proban unhos zapatos, me sirven, pois agora... Por eso en outros países de Europa, e creo que en Australia, as tiendas son showrooms, o sea, que a xente vai solamente a ver o produto, collelo, pesalo, collelo na mão, e logo pedirlo por internet. Pero esas tiendas cobran entrada, Hai lugares xa nos que un entra nunha tienda como que entra ao cine, paga $5 ou €5, mira os produtos e despois o que lle gusta pídeo por internet. Ao mellor o comercio local vai ter que ir por aí. Nós vámonos a esteñer nesta moción por dous motivos. Primeiro, porque non creemos, tampouco vamos dicir que sea negativo, non pensamos que sexa unha solución o que se propón no apartado 1, e despois, en relación co apartado 2, pois aterémonos ao noso criterio habitual. Instase a Xunta de Galicia a unha cousa que non é específica de Ourense e que vai máis alá das competencias da Diputación. Entonces, ímonos a esteñer, sencillamente recordando que a nosa proposta,
que tampouco pensemos que sexa ninguna panacea, pasaría por baixar os impostos aos comerciantes e as tasas e, polo menos, non darlle ventaxas competitivas ás grandes superficies como a veces se lle dan, non? De momento, nada máis. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Unha consideración. Cando un grupo propoñente, un diputado, fai unha emenda a cualquier asunto do día, da orde do día do que se está tratando, creo que queda a xuicio do deputado que se vote. É dicir, o que fai a emenda, esa é unha potestade súa. Vamos a ver, está no regulamento. Vostede estaba facendo, no primeiro caso, unha emenda in voce a unha proposta da presidencia, non a unha moción de ningún dos grupos políticos. Por iso, a presidencia ten a potestade de negarse a aceptar a emenda in voce. E con respecto á votación separada, poderíase plantexar entre os voceiros dos grupos políticos e tería que haber unanimidade. Pero antes dese plantexamento, consultei co secretario xeral en relación ao fondo do asunto, dicía que era imposible votar separadamente dous acordos tan íntimamente vencellados. Normas de formulación y votación de enmiendas. A presidencia y los portavoces de los grupos podrán... ¿Qué está lendo, por favor? As normas de regulamento desta institución. O regulamento de organización. Sí. La presidencia y los portavoces de los grupos podrán formular oralmente enmiendas a los asuntos de debate y antes de su votación. La votación de las enmiendas sin voce quedará sujeta a la condición de que el diputado, diputada en este caso, autor de la propuesta de acuerdo, así lo autorice expresamente. Eu son o autor da proposta, yo repito, era unha proposta da presidencia. E non autoricei, polo tanto, rexeitei. Entendía que era o autor da emenda in voce. No. Moitas gracias. No, senón, sería isto... Vamos co asunto que nos ocupa no punto número 1. De apoio ao comercio local e de proximidade. Donde o Grupo Socialista estamos completamente de acordo coa moción que presenta o Grupo Propoñente para favorecer o pequeno comercio e o comercio de proximidade, xa que está moi mal ferido, como relataba na exposición de motivos o compañeiro Ramiro, pero por mor de moitas causas que arrancan dende o inicio da crisis económica, nas que se resentiron moitísimos sectores da economía deste país e este tamén. Deberíamos mencionar e recordar moitas das problemáticas que teñen a día de hoxe os pequenos comerciantes e que pasan, entre outras, por as seguintes: aperturas en días festivos de grandes espazos multimarca como son os centros comerciais e en datas moi sinaladas. Se o consumidor gasta os cartos en domingo, poucos cartos lle poden quedar para facelo durante a semana na súa localidade. Así vemos campañas de Nadal, Black Friday e outros períodos, así como os domingos, os que a legislación lle permite nesta comunidade abrir a esas grandes superficies. Os cambios na mentalidade e nos hábitos de consumo, agora, con un clic desde o sillón da casa, podemos mandar vir por correo ou por mensaxería o produto máis inusitado dende outro lado do mundo. A gran competencia do mercado online, coa que os comerciantes non poden competir, agás que tamén dispoñan dese mesmo comercio online para os seus produtos. Partindo da base de que o comercio é un sector necesario porque fai dos barrios e das vilas un lugar seguro, iluminado, agradable e con beneficios para a calidade de vida das persoas, sí que é verdade que cada día hai que exixir máis especialización por sectores e, sobre todo, máis concienciación persoal e individual para entender que o que se merca por internet non favorece para nada a economía do veciño nin a nosa propia. Con respecto aos horarios, o cambio da legislación non creemos que poda solucionar en todo o problema, aínda que sí poda axudar a favorecer a conciliación familiar e laboral dos traballadores e empregados que teñen que facer o seu traballo, desenvolver o seu traballo en días festivos. Por moitas restriccións que lle podan poñer a nivel legal, o feito indiscutible é que resulta moi difícil, por non decir casi imposible, competir ca gran superficie, onde adoitamos a ver plantas enteiras de determinados grupos ou marcas comerciais con horarios imposibles para un comerciante autónomo ou, a lo sumo, con un par de traballadores. Polo tanto, vamos a apoiar a moción do BNG nos seus acordos, aínda na creencia de que só dende a especialización, a concienciación individual e das melloras que conleva a mercar no comercio local e de proximidade, podemos tentar solucionar ou minimizar a grande crisis que está a atravesar
o modelo de comercio tradicional. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Parece que nós temos outra visión. Algúnas cousas compartímolas, o problema compartímolo, pero a solución parecenos que vai desde outro camiño. Sorprende que nin no texto da moción, nin tampouco na súa intervención de hoxe, faga referencia da importancia da formación e da cualificación profesional para mellorar a competitividade e para facer fronte ás adversidades que si existen, que se presentan ao comercio local e á pequena e mediana industria. Nós si apostamos decididamente pola formación de todas as persoas que interveñen no mundo da pequena e mediana empresa e tamén do comercio local, e como non, do tecido do comercio local. Iso é unha boa ferramenta para mellorar a situación no presente e moito máis de cara ao futuro. A decisión valente e comprometida do Goberno que preside Manuel Baltar de convertir Ourense en referente da formación profesional en Galicia, o que suporá un gran impulso para as novas oportunidades laborais en xeral e dun xeito especial para os máis xóvenes. O campus de formación profesional será un verdadeiro revulsivo para a economía da provincia, mellorando as condicións das pequenas, medianas empresas e, como non, do tecido do comercio local. Os coñecementos adquiridos por as alumnas, alumnos e todos os traballadores das distintas especialidades servirán para a transformación do mundo laboral, xerando emprego de calidade, situando a formación profesional no lugar que merece, pois é fundamental no sistema productivo, no de antes e tamén no de agora. Suporá que os xóvenes non teñan que buscar traballo noutros lugares, influindo na consolidación das empresas, mellorando o pequeno comercio das existentes e tamén a implantación de outras nos parques empresariais da nosa provincia, xerando riqueza e, como consecuencia, realizar máis compras no comercio local. O que se necesita é que os cidadáns dispoñan de máis diñeiro para podelo invertir e que o fagan no comercio local. Podría falar de moitas consideracións que levan á situación na que que está o comercio local, pero en principio non quero alargarme na miña intervención. Nada máis de momento, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, BNG. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, vou a ser moi breve, porque creo que, polo menos, sí que todos coincidimos na gravedade do problema, no diagnóstico, polo menos. O que non coincidimos tanto son as solucións. Desde logo, nós non pretendemos aportar aquí todas as solucións para o problema. Nos marcamos, digo isto con motivo da intervención do portavoz do Partido Popular. Nos, desde logo, que estamos absolutamente de acordo que hai que potenciar a formación, desde logo. De todos os xeitos, parece ser que aquí veu vostede a falar do seu libro, e falounos do seu libro, a raíz do tema da formación profesional, dese anuncio que se nos fai. Eu que lle preguntaría, porque nos falamos de medidas concretas, que hoxe xa a Diputación se poña a botarlle unha má aos comerciantes, porque se vostedes me van a votar en contra desto, entonces terán que reconocer que non están por a labor de axudar o comercio local. E o comercio local hoxe xa está reivindicando, está pedindo solucións, está pedindo cambios, e en todo caso que vostede me fala dos beneficios desa implantación da formación profesional en Ourense, pois veremos cando cheguen, mellor dito, de aquí a uns anos, en que influyen, como chegan e para que sirven realmente. Nos plantexamos, por iso tampouco fixen referencia para nada na nosa moción, nos falamos de cousas moi concretas que nos pensamos sí que se poden articular, aplicar a día de hoxe e que sí poderían ter incidencia xa, porque o contrario pasa por, efectivamente, como digo, reconocer que non teñen vostedes vontade de arrimar o ombreiro e de axudar a un sector que está reivindicando continuamente, pois que, tal como está o mercado, lóxicamente, aí estamos de acordo co portavoz de Democracia Ourensana, que efectivamente os hábitos de consumo dos consumidores, dos cidadáns, están mudando, pero en todo caso, haberá que botarlle unha mão e favorecer, se estamos de acordo todos en que hai que potenciar o comercio local, haberá que poñer leis e medidas sobre a mesa que potencien o comercio local, porque senón cualquier outra cousa son palabras que se quedan no ar e que non
levan a nada en concreto. E eu, insisto, estamos de acordo, polo menos no diagnóstico, porque ademais non é que estemos de acordo, é que simplemente basta mirar o que está acontecendo. Eu facía referencia a cidade de Ourense, a vila de Verín, a miña propia vila, Xinzo, estes mismos días está nunha campaña dese estilo, cerrando os comercios, poniendo, empapelando os escaparates para que a xente se conciencie do que realmente sería unha vila sin comercio, e desde logo, pois o problema témolo enriba da mesa e as solucións que teñen que ser moitas, multidisciplinares e de moitos, de todos os, desde todos os ámbitos administrativos, Concello, Deputación, a propia Xunta de Galicia, por eso nós tamén solicitamos que se inste o Parlamento a que cambie a lei e que favorezca o comercio, pois esas solucións todos temos que estar en arrimar o ombreiro e facelo pois con medidas prácticas e con medidas que serán eficaces ou non serán eficaces, pero que polo menos intentan realmente potenciar ese comercio. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Ourense. Hola de novo. O problema, efectivamente, como xa dixeron os portavoces, compartimos todos o feito da súa existencia, pero tamén me gustaría facer algúns apuntes. A señora portavoz do Partido Socialista falou que o asunto pasa por unha concienciación do consumidor. Os consumidores, cada un fai cos seus cartos o que lle parece, non? Que o comprar por internet ten desventaxas en relación co comprar na tienda da esquina. Sí, ao mellor non, cada un eso valorará según os seus propios criterios. Sí, sabemos que a veces hai fraudes, todas esas cosas por internet, pero bueno, eso vai ter que ser cada un quen valore eso, e seguramente as empresas que funcionan por internet van ir tamén pulindo pouco a pouco eses inconvenientes, non? O sea que eles tamén tratarán de facer as cousas cada vez mellor para que ese xeito de comprarse xa cada vez máis atractivo, non? O señor Doval falou de fomentar a cultura empresarial ou a cultura do emprendemento a partir da FP. A mí primeiro chame moita atención eso nunha provincia na que, digamos, a valoración social do emprendemento mercantil ou empresarial é nulo. Aquí todo o mundo aposta un cholliño nesta casa, na Diputación ou na Administración. Esta provincia exporta funcionarios ao resto de España desde fai décadas. Esa é unha realidade, sería moi difícil cambiar esa base sociolóxica que temos nesta provincia na que non se valora despois no petit comité, non se valora para nada o montar empresas, o montar comercios, etc. E logo hai unha cousa moi importante, esta provincia limítrofe con Portugal, falase dos horarios e todo eso. Mire, aquí desde fai moitos anos, o chegar o sábado e o domingo, Valença do Miño, Vilanova de Cerveira, Viana do Castelo e todas esas poblacións as que podemos chegar en menos ao Porto mesmo, Vilar de Condes, énchense de ourensáns e de xente de Vigo e de Coruña que vai a pasar o día, porque xa sabemos que hoxe o entreteñimento favorito da xente é mercar, comprar o que necesita e o que non necesita. Entonces temos un competidor no que é o asunto dos horarios aí ao lado, que é Portugal, e que como calquera de vostedes pode comprobar que abren os sábados e os domingos, que son os días que ten libre pois moitísima xente para poder entreteñarse comprando, e viaxamos a todas esas localidades cercanas. Outra cousa sería vivir en Toledo ou en, non sei, ou en Ciudad Real, pero aquí temos Portugal ao lado, e eso afecta moitísimo tamén ao comercio desta cidade e desta provincia. Tamén eu discrepo tamén bastante do señor Doval no feito de que a formación profesional podía axudar a solucionar moito o problema, non? Acércanse tempos de cambio en todo o que é a economía. O que se aprende nos libros vale moito para cando un se move en ambientes previamente estructurados, non? Pero cando se acercan cambios drásticos, aí o que se vai valorar é a creatividade, non? A generación de novas estructuras e a generación de novos esquemas. E iso non se aprende nin na FP, nin siquiera na universidade, porque aí o que privará será a creatividade, neste caso a creatividade no ámbito empresarial ou comercial, e iso non se aprende. Iso, quen ten o talento teno, e que non, pois non o ten. Volvo a recordar que dudamos da eficacia das medidas que propón o BNG,
tampouco pensamos que teñamos ningunha solución máxica, e no que se refire ao dos horarios, pois xa dixen, efectivamente, lóxicamente, os traballadores deberían ter tempo para conciliar a vida coas súas familias, pero o que hai é o que hai. Os horarios comerciais abren habitualmente no horario en que a xente traballa, o sea, que é cando non pode comprar, e os sábados ou mesmo os domingos nesta cidade, pois moitísima xente vaise a Vigo e mesmo a Portugal a comprar. Non ten nada fácil o sector a solución nin a corto nin a medio plazo, pero nós desde aquí tampouco vamos a decir que teñamos as solucións. Repito que vamos a absteñernos pois por todas estas consideracións. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Solo un par de consideracións. Nos en contra do que acaba de argumentar o señor Armando polo Grupo de Democracia Ourensana, sí que pensamos que hai que poñer medidas porque é un sector que está ferido de morte, como está non só nesta cidade, nesta provincia, sino en moitas vilas e tamén no resto do territorio. Dá pena pasear por moitísimas cidades e por moitos barrios desas grandes cidades onde apenas queda comercio de proximidade. É verdad que é unha tendencia que está cambiando no mundo o feito de que a compra dende o sillón, como relataba na miña primeira intervención, a golpe de clic de un produto que sabemos que ven de non sabemos onde, pero non lo traen a casa, é moito máis cómodo. Pero, mellor, teríamos que reflexionar e pensar se iso é o modelo de vila, de pobo ou de barrio que queremos para a crianza dos nosos fillos e netos. O comercio tradicional viviu toda a vida, non habría nin domingos nin festivos, non habría ao mellor centros comerciais, pero se compraba o xusto, o necesario e todos iban vivindo. Eu que proveño da Asociación de Comerciantes de Xinzo, que tuve negocios de comercio durante máis de 20 anos, que tuve negocio de hostelería de máis de 35 anos, sei moi ben o padecemento que teñen cada un dos pequenos autónomos con ou sin traballadores asalariados que teñen que abrir a porta todos os días e esperar que entren os clientes pola porta. Ora, tamén lles digo unha cousa. Dende o mundo do asociacionismo que pertencín durante máis de 12 anos, tamén lles podo asegurar que había algún comerciante que decía: mira, moitas veces o veciño prefiere perder un ollo con tal de que ti quedes cego. Se o veciño lle vai ben no seu negocio, pode que a ti che vaya ben. Se o veciño ten que baixar a persiana, pechar a porta, seguro que a ti che vai ir bastante mal. Polo tanto, nós vamos a apoiar a moción do BNG nos seus termos. Moitas gracias. Grupo Popular. Ben, en primeiro lugar, decir que a competencia é cada vez máis impulsada, funcionalidade e a innovación. O talento será un recurso máis, ou un recurso máis preciado, pero tamén a formación continua dos traballadores é imprescindible e tamén será trascendental de cara ao futuro inmediato. Por suposto, adaptarse á cuarta revolución industrial será imprescindible. Os sistemas educativos, isto é o que se din os expertos neste momento, os cuales eu precisamente para opinar, os sistemas educativos deben estar orientados ao aprendizaxe de por vida, tanto en métodos digitales como en desarrollo e formación personalizada presencial. O sea, que eso de que non ten que ir por aí, de que todo vai ser milagros, pois non estou totalmente de acordo. Con respecto ao que o autor da moción, o comercio local e a pequena e mediana empresa necesitan ferramentas axeitadas para sair da situación na que se atopan, pensando non só no presente, senón tamén e sobre todo no futuro. Vostede, pois aquí, entre o que propón, son parches ou limornas, cando o que precisan son decisións importantes. Queren facer ver que o problema actual xurdiu de repente, cando tiveron responsabilidades de goberno, non aportaron solucións para resolvelo, e moito menos pensando no futuro. Sexa humilde, asuma que algunha das responsabilidades tamén teñen, e non se dedique a botarlle a culpa aos demais. Digo aos demais a todo o demais, senón que todos temos algunha. Amosan unha visión, desde o noso punto de vista, amosan unha visión raquítica e curtoplacista dunha situación complexa onde non existe unha variña máxica para solventar o problema. Non seremos nós os que culpabilicemos a ninguén. Tomaremos as decisións máis convintes que den mellor resposta á situación.
No que se refire xa aos acordos que vostede propón e algunhas afirmacións que fixo, pois a verdade é que non as compartimos. En cuanto ao que usted afirmaba que esta Deputación non ten axudado, debo dicirlle que a Deputación ven apoiando económicamente a asociacións de empresarios, a Federación do Comercio, os eventos que estas organizan, xa sexan empresas, comercio, etc., e tamén, como non, a outra institución que está aí e que representa a todos os comerciantes, que é a Cámara de Comercio. No que se refire á modificación legislativa, dispoñen de representantes no Parlamento, e ali é onde hai que facer propostas, non desde aquí, que llas fagamos ali, parece mentira, que usted nos diga, que inste usted á institución a que faga. Teñen ustedes representantes, e ali é onde se debe debatir os asuntos relativos ás normativas. Eu, desde o meu punto de vista máis xa personal, que traigan este asunto xa aquí, ademais de existir o problema, non será unha cuestión de oportunidade, porque os vexo en moitas fotos, ou estar próximas ás eleccións municipais. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche para o autor da iniciativa. Ten a palabra o Benega. Gracias, señor presidente. Sí, moi breve. Bueno, pues nada, se estos son parches ou son limonas, como as calificou o portavoz do Partido Popular, pues estamos agardando as súas grandes medidas. Desde logo non me vale que vostedes apoyen as asociacións. Nos o que pedíamos era cosas moi concretas, que se apoyara o mercado local de proximidade con impulsando feiras, mercados tradicionais, darlle unha línea de subvencións, que mellor precisamente poderían aproveitar precisamente para o que vostedes falaban de reciclarse, etcétera, formarse, eso estamos totalmente de acordo, e nos planteamos medidas concretas que vostede califica de parches. Bueno, pues estamos agardando por as súas grandes solucións, porque volvolle lembrar que, palabras do señor presidente, compre estar ao carón dun sector que desde sempre se ten significado como unha parte fundamental da nosa economía e unha parte tradicional da nosa provincia. Ben, eu non sei se é electoralista ou non sei se o mellor os comerciantes de Verín, os comerciantes de Xinzo, os comerciantes de Ourense, tamén ven que están achegando as eleccións e tamén por iso fan eles as campañas que fan e por iso intentan plantexar e poñer o problema en riba da mesa. Como digo, non sei se é electoralista, pero, desde logo, algún tipo de medida sí que merece algún tipo de solución e impulsar algún tipo de cambio, sí que fai falta. Nós, desde logo, desde aquí o que pretendíamos era que se instara o Parlamento para reforzar esa petición, pero xa lle digo que se vai a levar esta iniciativa ali e se vai a plantexar no propio Parlamento. Desde logo non vai a depender de que vostedes nos aproben hoxe unha moción ou non. E como digo, insisto, palabras do señor presidente, compre estar ao carón dun sector que sempre se ten significado como unha parte fundamental da nosa economía. A miña pregunta é: como van a estar vostedes a carón dese sector? Desde logo, agardamos esas medidas, agardamos a efectividade desas medidas e a ver se realmente vostedes que van a estar ao carón deste sector e que teñan esa vontade, realmente a plasman con cousas concretas e non se quedan nesas boas intencións que eu poño aquí en palabras do señor presidente. Nada máis, lamentar que non se vaya a aprobar esta moción, desde logo agradecer o voto favorable do Partido Socialista e nada máis, moitas gracias. Moi ben, rematado o debate, sométese a votación esta moción do Benega. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Grazas, pasamos ao punto 12, punto 12, que tamén é a moción do BNG, sobre a situación da prevención e riscos laborais nos concellos da provincia. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a expoñer. Os concellos convertéronse na administración do Estado máis próxima e con máis interrelación cos cidadás. Isto trouxo como consecuencia un aumento considerable dos servicios e unha maior especialización dos mesmos. As entidades locais deixaron de ser unha mera oficina onde resolver o típico papeleo para pasar a ser unhas verdadeiras organizacións xeradoras de emprego directo e indirecto, de servizos, e estes últimos cada vez máis diversificados. Mantementos, obras públicas, garderías públicas, espectáculos culturais, suministración de auga, recollida de lixo, etc. Estes cambios están a provocar que as estruturas de persoal e de medios que ata hai pouco dispoñía a maioría dos concellos se tiveran que adaptar prácticamente de maneira prematura e sen tempo necesario para iso, a todas estas novas necesidades que os cidadáns están xa demandando os concellos. Nesta adaptación hai que incluir, evidentemente, os servicios de prevención, ademais dos cambios provocados pola aparición de novos servicios a prestar por mor da descentralización administrativa, hai que sumarlle a profusa dinámica xeración de
de normativa que a partir do ano 95 coa publicación da Lei de Prevención de Riscos Laborais se produciu e que a unha organización con escasa capacidade de adaptación como son as entidades locais lles resulta doblemente dificultoso. A privatización de servicios está a mitigar e contrarrestar a falta de estrutura propia nos concellos, pero isto trae consigo outros problemas desde o punto de vista da prevención, como é a coordinación de actividades, non exenta de dificultades e orixe da aparición dun número importante de riscos relativamente novos para os concellos. A meirande parte dos concellos da provincia de Ourense, polas súas características, tanto en número de traballadores como pola súa situación orzamentaria, teñen grandes dificultades para dotárense de medios de prevención propios ou ben para concertalos con entidades especializadas dedicadas a estas labores. Na maioría dos casos, nin sequera teñen capacidade para realizar a avaliación dos riscos e moito menos planificar a súa actividade preventiva. A Diputación Provincial conta actualmente con un servicio de prevención de riscos laborais composto por medios propios e alleos no que se integran os técnicos correspondentes ás disciplinas preventivas de medicina no traballo, seguridade no traballo, hixiene industrial e ergonomía e psicobioloxía aplicada, así como persoal auxiliar e de carácter administrativo, sendo, entre outras, unha das competencias desta Diputación Provincial a de colaboración e cooperación coas entidades locais da provincia, consideramos imprescindible que a colaboración se estenda a esta materia. Por iso, nós solicitamos un acordo moi sinxelo e moi claro, que a Diputación Provincial de Ourense aprobe unhas bases e criterios para o establecemento de convenios de colaboración entre esta e as distintas entidades locais da provincia para cooperar na realización de prevención de riscos laborais, tanto na realización da avaliación como na planificación da actividade preventiva e na constitución de servicios preventivos mancomunados facendo un baremo de atención no que se prioricen aquelas entidades de menor poboación e con medios económicos máis reducidos. De momento nada máis. Moitas gracias. Intervención dos grupos. Democracia Orensana. Ahora. Gracias, presidente. Nos concordamos íntegramente co texto da moción do BNG, tanto na exposición de motivos, e vamos a votar a favor da proposta. Fálase moitísimas veces falamos de que os concellos son a cenicienta das administracións, non? Por un lado son as que se moven máis en precario en relación ao que é a financiación e os recursos económicos, e por outro lado son os que, en última instancia, teñen a responsabilidade, sexa ou non da súa competencia formal, de axudar os veciños. Entonces, ese análisis tense feito moitísimas veces. Neste caso concreto dos riscos laborais, pois unha nova axuda que deberían ter, xa digo, nos termos nos que o propón o bloque, parecenos axeitados e correctos. Entonces, non teño moito máis que decir, máis que votaremos a favor, e a exposición foi escoitada con atención por parte do BNG, nada máis, votaremos a favor. Grupo Socialista. Sí, gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Na exposición que fixo o bloque, estamos de acordo tamén, simplemente nin matizar o que nos dice o artigo 40.2 da Constitución Española, que encomenda aos poderes públicos como un dos principios rectores da política social e económica velar pola seguridade e a higiene no traballo. É verdade que os concellos veñen facéndose cargos, como xa se mencionou tamén da moción, de numerosas obrigas derivadas das normativas das administracións sen proporcionarlle fondos para financiarlos moitas veces. Por iso, entendemos que a Diputación ten a obriga de acudir en apoio dos concellos, especialmente os de menor poboación, para poder prestar estes servicios e obrigas que carecemos ás veces de medios propios. Consideramos, pois, necesario que a Deputación preste auxilio aos concellos da provincia para a realización dos plans de mediación de prevención de riscos laborales a partir do servicio cosa que conta esta institución. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Falando de concordar, o señor Rodríguez Suárez non se sorprenda, pero de entrada debo dicir que concordamos plenamente con vostede en varios aspectos da súa moción. E é certo que os concellos, dende fai xa tempo,
adiós, gracias, deixaron de ser unha mera administración para a tramitación de papeleo para se converter en institucións prestadoras de servicios e en moitas ocasións verdadeiramente especializados. E non vou a citar servicios, pero todos sabemos a cales nos referimos. En todo caso, cos mesmos medios, con pequenos orzamentos, reducindo personal e coa imprescindible axuda da Administración provincial e tamén da autonómica e mesmo da estatal, e melloráronse todos estes servicios de cara aos nosos concidadáns. Unhos servicios que en máis ocasións das desexables veñen derivados da aplicación de novas normativas, por citar algunha, a Lei de Transparencia e Bon Goberno, a Administración Electrónica, a Lei de Protección de Datos e un largo etcétera. E, sobre todo, aquilo que digo eu, cando nalgúnha administración, e non me refiro a esta precisamente, pero sí autonómica ou estatal, cando algún tema e nos está ocupando estes días nos medios de comunicación, pois é problemático, pois da forma máis habilidosa encárgase aos concellos que o arreglen e punto, e ya está. Balones fuera, como din por aí. Pero, por si fora pouco, o caso que nos ocupa, a prevención de riscos laborais, é un exemplo máis que debemos ter en conta os concellos e a Diputación, como non, estar aí. En efecto, esta Diputación conta cun servicio de prevención propio por se tratar dunha administración con máis de 500 traballadores. Como reflectiu na súa intervención, contamos nesta casa con varias especialidades, por certo, entre as que non citou un negociado de saúde laboral, dependente do Servicio de Recursos Humanos que coordina as actuacións do servicio alleo que xestiona Medicina do Traballo. Digo isto tan só como mera puntualización. Contamos cun amplo departamento que traballa moi duro para atender múltiples obrigas de prevención derivadas de todos os centros e actividades que leva a cabo a Deputación, polo que permítame recoñecer o gran labor que desenvolve a diario os membros deste gabinete. Pero centrándonos na súa moción, señor Rodríguez Suárez, segundo a información que nos traslada ao servicio desta Deputación, a maior parte dos concellos da provincia teñen contratada a prevención con gabinetes alleos. Non obstante, é frecuente que moitos concellos presenten solicitudes de asesoramento dos nosos técnicos para a contratación de empresas que lle xestionen a prevención, así como tamén outro tipo de consultas relacionadas con esta materia, solicitudes e consultas, como non podía ser de outro xeito, que son convenientemente atendidas. Cabra apuntar, eso sí, que o Gabinete de Prevención da Diputación non podería xestionar estes servicios para os concellos, xa que a lei o impide por ter constituída a Deputación un servicio propio que só pode dedicarse de forma exclusiva á institución provincial. Convén que teñamos presente este dato. O que sí pode facer o noso gabinete é realizar unha enquisa a todos os concellos para coñecer a súa situación real en materia de prevención ou seu interese en formar parte dun servicio mancomunado. Nesa liña irán as nosas actuacións nos vindeiros meses. E mesmo tamén poderíamos coñecer a posibilidade de contratar un servicio de prevención alleo que xestionase a prevención de riscos para todos os concellos interesados, realizando a Deputación os labores de coordinación. Feitas todas estas puntualizacións, xa lle anuncio, señor Rodríguez Suárez, que o Grupo Popular vai votar a favor da súa moción, non só por estar de acordo coa necesidade de dar o máximo apoio aos nosos concellos, senón porque o establecemento de convenios con concellos en prevención de riscos laborais forma parte xa das propostas de goberno 72-73 diseñadas polo noso presidente para o próximo mandato, e non dubide que así será. Conforme a esta proposta que fará o noso grupo, a Deputación consignará, é certo, señor Gómez Pérez, a Deputación consignará a necesaria dotación económica para desenvolver estes convenios de colaboración que incluirán, ademais, como ata agora, o asesoramento técnico, a resolución de consultas e, como non, o apoio económico. En resumen, cooperación máxima, unha máis, cos nosos concellos, que é a nosa principal liña de actuación. Nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Nada, vou a simplemente agradecer o apoio de todos os grupos a esta moción,
Tomo boa nota das explicacións do portavoz do Grupo Popular e, desde logo, bueno, pois agardar que realmente teña unha plasmación na realidade e sirva para paliar ou solucionar esta problemática que existe nos concellos. Nada máis, agradecer o apoio de todos. Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Si, só unha matización que lle recordaría ao señor portavoz do Partido Popular, o señor Plácido. Supoño que seguramente foi un lasos. Cando dice cos nosos concellos, eu creo que daría mellor con todos os concellos. Nada máis. Grupo Popular. Home, señor portavoz do Grupo Socialista, eu o sentido patrimonialista do que non é meu non teño. Casi non o teño do que é meu. Referime aos nosos concellos desta provincia. Por Dios, moitas gracias. Breve turno de peche, si quere o BNG, non fai falta, entón sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma. Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 13, que é unha moción do Grupo Socialista sobre un reparto con criterios obxectivos e convocatoria pública dos fondos para concellos financiados con cargo remanente de tesorería no ano 2019. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidente. Paso a dar lectura á exposición de motivos da moción, que dice o seguinte. No mes de setembro aprobouse por parte do Pleno o Orzamento Xeral da Diputación de Ourense. Algunhas das dotacións económicas dedícanse a plans e programas nos que poden ser beneficiarios todos os concellos, a través dunha regulación e convocatorias públicas. Así acontece co escaso Plan Provincial de Obras e Servicios que aprobou a Corporación na sesión do Pleno do mes de decembro, en nos que a Diputación dedica 4,4 millóns e 1,5 millóns á rede viaria provincial. Este plan redúcese este ano e parece irrelevante comparado, por exemplo, co da Diputación de Lugo, que no ano pasado dedicaba 21 millóns ao plan único, é dicir, percibe cada un dos concellos entre 200.000 e 500.000 euros, e 15 millóns a melloras de estradas, incluindo as municipais. Porén, distribúyense con convocatoria pública e criterio obxectivo os fondos do Plan de Emprego, 1,8 millóns, o Plan de Mocidade, 0,5 millóns, o Plan Ben Ourense e algún outro de menor importe. Sen embargo, hai que ter en conta que o principal obxectivo desta Diputación e de todas é dedicar as súas actuacións a recursos á cooperación cos concellos e garantir uns servicios municipais de calidade para todos os cidadáns, tal como establece o título 3º da Lei 7/85, Lei de Bases de Réximen Local, que desenvolve o capítulo 2º do título 8º da Constitución Española. Na Deputación de Ourense, que conta con 82 millóns de orzamento, son escasos os que se distribuyen con posibilidade de que poidan concorrer todos os concellos e se reparten cunhos criterios coñecidos e públicos. De feito, no propio orzamento detállense xa numerosas achegas concretas a diferentes concellos, concretamente 3,4 millóns nos orzamentos do ano 19. Para necesidades comuns en calquera outro concello e cunha distribución partidista das 79 actuacións, dito sea de paso, 76 son para alcaldías do Partido Popular. A isto hai que engadir as cantidades que se inclúen nas diferentes modificacións orzamentarias con cargo ao remanente de tesorería que se ten utilizado para dar subvencións discrecionais por importes que desfiguran o orzamento como tal. Só a primeira modificación do orzamento do ano anterior supuxo distribuir 14 millóns de euros sen que todos os concellos puideran presentar propostas de actuación sen bases nin criterio coñecido e sen atender as necesidades nin facer unha distribución xusta dos fondos públicos. Esta situación non pode continuar así. Nin responde a unha administración pública democrática, nin é unha utilización ética dos fondos públicos, nin respeta os dereitos dos cidadáns. Por todo o anterior, formulamos ante o Pleno a seguinte proposta de acordo. O importe do remanente de tesorería que se dedique á subvención dos concellos se faga a través dunha convocatoria pública na que poidan concorrer todos os concellos e se distribúa a través de criterios de reparto obxectivos recollidos nas bases que aprobe o Pleno desta corporación. De momento, nada máis e moitas gracias. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, a primeira dúbida que temos,
que é importante é que a día de hoxe descoñecemos cal é o remanente líquido de tesourería, aínda que todo indica que se vai a disparar por riba dos 20-25 millóns de euros. En todo caso, este aspecto, desde logo, non nos impide debatir a moción. A Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria estableceu no seu artigo 32 os destinos do superávit orzamentario. Na redacción inicial, o único destino era reducir endebedamento. Con todo isto foi correxido posteriormente e a día de hoxe os destinos alternativos que posibilita a norma son tres, basicamente: atender obrigas pendentes de aplicar orzamento contabilizadas a 31 de decembro do exercicio anterior, amortizar operacións de endebedamento e, no caso de que se cumprira o previsto nos dous apartados anteriores, a corporación tivese, aínda así, un saldo positivo que, o noso caso, poderíase destinar a financiar investimentos sempre que ao longo da vida útil destes sexa financieramente sustentable. Facemos este preámbulo, estas consideracións, porque entendemos que non hai ningún motivo para que a Diputación poida destinar unha parte importante do seu remanente precisamente a financiar investimentos. E se non é así, que nos corrixa a interventora. Archiconocida a nosa posición a respecto da necesidade dun plan único na Deputación de Ourense, un plan que acabaría ca discrecionalidade á hora de repartir o diñeiro público. Este plan, que xa levamos reivindicando desde hai xa prácticamente 2 anos, non foi, ata o día de hoxe, posible de convencer o grupo de goberno das súas bondades, e por iso pensamos que na recta final do mandato si sería bo que o remanente se utilizara de xeito equitativo e non electoralista, como ven acontecendo históricamente, tendo en conta, ademais, que apenas quedan 4 meses para a vindeira cita cas urnas. A nós, o que si nos gustaría é plantexar in voce unha emenda para concretar un pouco máis a proposta do Partido Socialista, que sería a seguinte: que o remanente de tesouraría se aplique para efectivizar o plan complementario do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal e de estradas. Entendemos que a aprobación deste plan, que xa está aprobado no pasado pleno, permitiría axilizar os trámites para dispoñer de proxectos técnicos e, así mesmo, obter a declaración de utilidade pública naquelas actuacións que demanden a previa expropiación forzosa dos terreos para a execución das obras. En cualquier caso, nós estamos, independentemente de que se aprobe ou non esta emenda que plantexamos, estamos lóxicamente a favor, fomos uns dos grupos impulsores co resto dos da oposición de esta iniciativa do Plan Único e, desde logo, como digo, estamos a favor e vamos a votar a favor, en cualquier caso, da moción que nos presenta o Grupo Socialista. De momento, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana. De novo. Bueno, vaya por diante, lóxicamente, que debemos ateñernos ao que diga a normativa, o que diga a regla de gasto no que se refire ao gasto do remanente de tesorería. Con esa salvedade, sempre cumplindo, sempre de xeito que sexa compatible coa regla de gasto, parécenos bastante lóxico, como xa se ten discutido máis veces, aquí tense falado moitas veces de criterios de reparto obxectivos. En algún caso fixéronse referencia aos criterios da FEGAMP, coas consecuencias que todos coñecemos que tuvo. Aquí non se fala dunhos criterios de reparto concretos, dice os que se aproben, os que o aprobe no seu momento o pleno da corporación. Bueno, o que pode ser obxectivo ou subxectivo sempre vai a ser discutible, pero, bueno, en principio, en términos abstractos, parécenos bastante lóxico, sempre dentro da compatibilidade ca regla de gasto, como xa dixen, que se distribuía a través de criterios de reparto obxectivos ese remanente. A emenda que fixo o BNG deulle un pouco máis de concreción á forma en concreta de que se podía repartir, falou de obras, tampouco nos parece mal, nese caso acollerémonos ao que faga o grupo propoñente a hora de aceptar ou de rexeitar a proposta máis concreta do BNG. Nós tamén votaremos a favor da proposta tal e como figura na moción, e aterémonos tamén na votación da emenda do BNG o que diga o Partido Socialista. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Señora Lama Fernández, vaime permitir vostede e o resto dos grupos da oposición
que sexa, incluso os meus compañeiros, que sexa reiterativo nos meus argumentos e que tampouco me estenda moito na miña exposición, porque teño a sensación, e o digo con toda a sinceridade e algunhas cousas que escoito, que xa aburrimos os cidadáns con este asunto. Estou seguro que resulta cansino. Recorda vostede, señora Lama, cantas veces debatimos sobre este asunto dun xeito ou doutro? Eu creo que demasiadas. Pero claro, o de vostedes é facer barullo e ver se así, de algún xeito, son capaces de desprestixiar unha xestión modélica, hai que dicilo, modélica, deste presidente e do seu equipo de goberno que vimos relevando no presente mandato. Por suposto, que a necesaria colaboración dos técnicos e demais personal desta casa. Farei unhas cuantas consideracións co fin de aclarar unha vez máis o noso modelo de xestión. De entrada, xa recoñecen vostedes que un ano máis, contaremos con un importante remanente de tesorería. Polo tanto, algo faríamos ben durante o exercicio 2018, digo eu. Outras entidades locais, se sin citar a ningunha, teñen que facer plans de saneamento ou adoptar medidas de verdadeira enxeñería financeira para poder salir do paso. E podíamos citar de un bando e de outro, o sea que seamos prudentes. Na exposición de motivos da súa moción, señora Lama, refírese tamén ao expediente número 1 do ano 18 de modificación de créditos, argumentando que xa daquela se utilizou, dice vostede textualmente, se utilizou parte do remanente de tesorería do ano 17 para dar subvencións discrecionais que desfiguran, según vostede, o orzamento. Estou seguro, señora Lama, estou seguro, eu son ben pensado, algo inocente. Estou seguro que vostede se refire a todos os concellos, excepto os que son do seu grupo ou de outros grupos que non son do PP. E como fala vostede dese expediente, permítome citar algúns. Concederonse axudas a 74 concellos, pero dos cales, mire usted, Barbadás 200.000 euros, Castrelo do Miño 100.000, Ribadavia 230.000, Verín 531.000. Se atenden, señora Lama, pero usted compare. Logo, se quero, falamos de números, que eu sonlle de letras, pero algo de números ainda vou tendo. Tranquila que falamos. Con sosiego, tranquila. Bien, se atendemos ás peticións dos 74 concellos, poucas, eu diría que casi ningunha, e por razóns que vostede non lograría entender, porque non as quere entender, quedaron sin entender. Enténdame ben, non lle estou chamando ignorante ni moito menos. Digo desde o punto de vista político. Eu non falo aquí de outros temas, non como outros. Eu falo solo a nivel político. Enténdaseme ben, e creo que xa me debían conocer. Fan vostedes, unha vez máis, por iso isto xa é cansino, unha comparativa cas outras deputacións galegas, en especial con Lugo, que eu tamén a fago de vez en cando, pero, bueno, menos que vostedes. Non é posible comparar, señora Lama, unha provincia con 67 concellos con outra de 92. Empecemos por aí xa. Tampouco esta diputación con outra que ten o triple do orzamento. Comparar provincias, sendo Ourense a única cun concello de máis de 20.000 habitantes, é pura demagoxia. Como tamén o é comparar con este goberno outros que, por exemplo, nin exercen por delegación competencial a recollida de lixo, nin xestionan directamente a conservación das vías provinciais. É arriscado andar en comparativas, señora Lama, eludindo facelas en ámbitos onde sí sería máis factible realizalas. Por exemplo, que diputación é a máis transparente? Que sí que non lle gustou o tema, pero aí está. Qual é a máis innovadora? Cal reduciu máis escrupulosamente o seu déficit? Cal ten o remanente de tesourería ou vai ter, en breve, porcentualmente máis alto? Cal se caracteriza por un esforzo identitario vencellado á lengua propia, o noso galego como tesouro dun pobo? A xestión económica desta deputación é modélica, o repito, e o digo alto e claro. Seus plans provinciais son 100% sufragados pola deputación. O plan de obras e servicios, o plan de empregabilidade, o de actividades relacionadas coa mocidade, o de desbroces, o plan Ben Ourense, todos cunha aportación idéntica para todos, como sucede co plan de axuda á natalidade ou coas distintas convocatorias de subvencións por concurrencia competitiva.
dígame unha cousa, señora Lama. Que fan os concellos onde gobernan vostedes nas súas administracións? É todo lineal? Fan un plan de investimentos por parroquias e asignan o mesmo a todas elas? E as outras administracións públicas, logo lle darei unhos datos, porque agora hai que disparar para todos os lados. Digo, as outras administracións públicas, alguén aquí pode dicir se a Xunta de Galicia, gobernada por o Partido Popular, o Goberno Central, goberne quen goberne, pode garantir, como si fai a Diputación, que todos os concellos terán investimentos garantizados todos os anos e en todas as áreas de xestión? Espero que me conteste. En resumen, señora Lama, sin acritude, como diría aquel insigne presidente do seu partido, facemos unha xestión económica eficiente, aínda que este argumento non sexa moi ben entendido, non está o señor Pérez Jácome, porque non o entende, máis ben non o quere entender, e chegamos a ese remanente de tesorería por as razóns técnicas que se chega de que é totalmente imposible, ás veces, gastar no 100% todas as partidas, pero tamén por a boa xestión do señor presidente e do seu equipo de goberno. E que facemos con ese remanente de tesorería? Pois mire, por unha parte amortizar créditos ca clara intención de chegar a débeda cero en maio do presente ano, que así será, porque así o prometeu o presidente e nós con el chegaremos a ese cumprimento estricto. Unha situación financeira que, sin dúbida, permitirá afrontar no futuro máis investimentos. E, por outra banda, ese remanente nos permite atender as demandas e peticións de apoio que todos os días lle chegan ao presidente da Diputación. Concellos, asociacións sociais, entidades deportivas e culturais e todo tipo de colectivos son recibidos polo presidente, que escoita e recolle, como non podía ser de outro xeito, as súas peticións. Peticións, por certo, que son valoradas, priorizadas e que, atendendo a súa viabilidade e finalidade, serán ou non reflectidas nos correspondentes expedientes de modificación de crédito. Repito, outra vez, que llo digan aos alcaldes que citei anteriormente que opinan ao respecto. E cito estes, ou citei, pola cuantía da modificación, porque é importante. E se referiu vostede a elas, e que por aquelo que vostede di tamén da discrecionalidade e da falta de cor política. Se hai máis concellos populares, e isto deberían reconocelo, se hai máis concellos populares beneficiados, é porque tamén somos moitos máis os que gobernamos baixo as siglas do Partido Popular. Pura aritmética, señora Lama. E tampouco olvide que as portas desta Deputación, e digo, non o olvide, nin vostede, nin os seus compañeiros, as portas desta Deputación, xa o dixen máis veces, están permanentemente abertas a todos os alcaldes da provincia para que presenten os proxectos que consideren de interese para os seus concellos, máis aló dos plans anuais de cooperación e programas que este goberno provincial pon á súa disposición. E exemplo de que están abertas, incluso a través das redes sociales, nalgún punto que aprobamos antes da ampliación de plazo foi a instancia precisamente dun alcalde do seu grupo. E non poñemos nombres. O señor presidente está a disposición de todos. Outra cousa é, con perdón da expresión, que alguén lle teña repelús. En resumen, as subvencións nominativas teñen carácter excepcional, é certo, pero a súa concesión en ningún caso, se fai por capricho e ao dictado de ninguén, todo o contrario. O seu otorgamento faise sempre, unha vez valorada a súa viabilidade e demais circunstancias que as motivan, técnicas, económicas e tamén sociais. E de momento, nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Puntualizarlle unhas cuantas cousas. Dice que somos reiterativos, que resulta cansino e que o que queremos é facer barullo. Voulle a desmontar as tres afirmacións que acaba de facer. E, por outra banda, voulle a desmontar tranquilamente, porque me parece que as vai entender un poquinho mellor. Mire,
Esta moción que hoxe presentamos demanda un acordo plenario, aínda que sabemos que a súa vontade é sempre a mesma. Non lles interesa, pero non lle interesa ao presidente que distribuye os fondos como se fora a súa graciosa majestad e tampouco lle interesa aos que están sentados nesa bancada. E despois direlle por qué. Queremos desta volta facelos reflexionar e o mellor non é o mellor exemplo co que lle vou a poñer, pero vostede, presidente, que se nega en rotundo a facer un plan equitativo nesta Diputación, tal como lle vimos demandando ampliamente e cansinamente, con criterios obxectivos para a distribución dos cartos que manexa como orzamento, que son moitos, e aquí o que se demanda é que o remanente de tesorería que se dedique ás subvencións dos concellos se faga a través de convocatoria pública e dunhos criterios cunhas bases aprobadas por este plenario. Ben, que se faga un reparto equitativo en función de criterios de poboación, de dispersión e outros que se consideren oportunos, consensuados entre os grupos. Parece que lle estamos pedindo un imposible. Pois non é así. E yo vou a demostrar. Vostede, presidente, que se pasea tanto polo mundo, ben podería copiar os modelos que se poñen en práctica en outras diputacións, do seu mesmo cor político. Deixemos de falar xa das galegas, que non lle gusta nada ao señor Plácido cando llas nomeamos. Mire, por que non copian da Diputación de Alacante, onde lograron un acordo as forzas políticas do PP, do PSOE e de Ciudadanos, pasado xullo de 2018, para repartir o remanente de tesorería entre todos os concellos desa provincia? Por exemplo, el Pleno da Diputación de Alicante aprueba por mayoría el reparto de 15 millones de euros entre 90 municipios de la provincia. Los grupos del PP, PSOE y Compromís impulsan una moción conjunta que establece el reparto de las inversiones financieramente sostenibles. Los grupos mayoritarios de la Diputación de Alicante han aprobado hoy en pleno extraordinario una moción conjunta que establece el reparto, señor Plácido, de 15 millones de euros entre más de 90 municipios de la provincia. É dos seus. Son 90 concellos, son de 15 millóns de euros. E seguramente que concellos bastante máis poboados que os nosos. Por lo tanto, isto que lle pedimos non é un imposible, nin é un capricho, nin é facer barullo. Decimoslle isto para que teña en conta que vostede, que presume de ser o primeiro en todo, señor presidente, como se fora o alumno aventaxado, neste tema hai diputacións do seu partido que nos dan a razón no que lle demandamos con esta moción. E vostede segue a manter a mesma postura no reparto propia de comenzos do século pasado. Vostede, que fachendea, e vostede, señor portavoz, o acaba de nomear como provincia intelixente, non están aplicando a intelixencia en termos económicos para facer que todos os ourensáns, con independencia de onde vivan e de quen os goberne ou en que concello estén empadroados, teñan os mesmos dereitos e a mesma calidade nos servicios. Señor presidente, ninguén mellor que os alcaldes nos seus concellos sabe o que necesitan os seus veciños. Ninguén. Ninguén como os alcaldes sabe que obras e que infraestructuras fan falta en cada recuncho e en cada núcleo do rural. Ninguén como os alcaldes de cada concello coñece cuáles son e como son as empresas que necesitan facer traballos para as administracións locais, para manter en activo a súa propia empresa, os seus traballadores e que estes leven de comer a súa casa. Moitas desas pequenas empresas dependen de facer ou non facer obras, de prestar ou non prestar servicios para seguir tendo actividade e non ter que despedir a eses traballadores. Non é de recibo, señor Plácido, por moito que nos chame teimudos e cansinos, que esta institución, con este presidente ao fronte, se comporte como un virreinato, como onde os alcaldes, por certo, veñen aquí a pedir esmola moitas veces e a rendirlle pleitesía, que parece ser que lle gusta. Vostede, señor presidente, non é ningún virrei nesta provincia. A vostede puxérono aí para dirixir esta deputación.
que ten como finalidade colaborar e cooperar cos concellos. Deixo os números, porque eu tamén son de letras, señor Plácido, para a miña última intervención. De momento, nada máis e moitas gracias. Bénega, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente, simplemente para contestar un par de cuestións, porque este debate é un debate reiterado, xa o temos abordado en múltiples ocasións, desde aquí el pleno extraordinario. Simplemente lembrar, vostedes sempre fan referencia a esa brillante xestión, que, bueno, desde outro punto de vista poderías entender que un 25, un 30% do orzamento quede ano tras ano sistemáticamente sin executar, poderías entender como a emenda a totalidade do seu propio orzamento, porque son cifras que desde logo non teñen ninguna, son excesivamente exageradas, sobre todo atendendo a que normalmente cando plantexamos cualquier tipo de iniciativa na que se pida que esta Diputación colabore con orzamento, con cartos, con recursos, se nos dice que hai que medirse, que non hai cuartos e que non hai recursos, e sistemáticamente vostedes están deixando sin executar, dentro desa brillante xestión, un 25 ou un 30% do orzamento para reservalo despois para o ano seguinte. En cuanto ao que nos reivindicamos tamén, que é o plan único, que seguimos sin entender como son vostedes tan reacios a poñelo en práctica. Nos non estamos pedindo que a totalidade da cooperación da Diputación se faga neste plan. Estamos pedindo unha parte significativa, pero unha parte que se reparta en base a criterios obxectivos. Volvo a reiterar o de obxectivos. Desde logo, o que temos ahora mismo, pois a non nos vale que un concello como o Concello de Xinzo, concellos grandes, que teñen moita máis población que atender e darlle servicios, pois reciban dos seus plans pois exactamente os mesmos cuartos e os mesmos recursos que concellos máis pequenos. E dai partía a nosa proposta de que se aplicaran eses criterios que propón a FEGAM: superficie, núcleos de población, índice de envellecemento. Repartiríamos os recursos atendendo a realidade de cada concello e non como se fai actualmente. E despois, o outro dos grandes obxectivos do plan único que nos propoñíamos era que os concellos dispuxeran previamente de unha cantidade relativamente importante de recursos que achegar ao seu orzamento para poder planificarse e que esa cantidade fora coñecida, obxectiva, pudera ser incorporada nos propios orzamentos dos concellos para atender ás finalidades que demandan os veciños. Eu creo que non é tan difícil de entender e seguramente tampouco tan difícil de aplicar, porque en outros sitios non só, como explicou a portavoz do Grupo Socialista do noso país, senón no resto do Estado, se está aplicando. Entonces, desde logo, seguimos sin entender. Vostedes, por moito que o intentan, siguen sin explicarnos en que é mellor o seu plan actual de reparto discrecional o mismo lineal para todos con respecto ao que nos propoñemos, e, sobre todo, non nos convencen a nos. Eu creo que a cualquier alcalde medianamente interesado por defender os intereses dos seus veciños, pois tampouco entendería. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Decía o señor Plácido, xa o había adiantado eu, que este tema tense tratado bastantes veces, este do reparto mediante criterios obxectivos, pero voulle dicir unha cousa, señor Plácido. Tratouse todas as veces que dixo vostede menos unha, porque unha das veces que se tratou cambiaron vostedes a natureza do concepto a tratar, cambiaron o punto de orden do día e acabouse falando da reprobación dun presidente da FEGAMP, cousa que, como todos vostedes saben, foi despois recriminada pola xusticia. O sea que se falou todas as veces menos unha. Non está Jácome, pero estou eu para recordar que nós non creemos que o mero feito de ter remanente implique boa xestión. Per se. Nunha empresa privada, sí, nunha empresa privada o que haxe beneficios normalmente é síntoma de boa xestión. Se unha empresa, despois de pagar axeitadamente aos proveedores, aos empregados, pagar os seus impostos, etc., ten beneficios, é un termómetro de que esa empresa ten un balance positivo entre os inputs, entre o que consumiu e o que lle entregou á sociedade. Os beneficios nunha empresa privada pensamos que é o termómetro de que as cousas se fixeron ben. Pero o remanente de tesorería nunha
nunha diputación é solamente síntoma de que non se gastou. E eu estaría de acordo en dicir que o remanente de tesorería era síntoma de haber feito unha posesión se eu vira todas as carreteras da Diputación arranxadas, todos os servicios cubertos, todos os concellos servidos no que se refiren ás competencias da Diputación. O sea, se viramos que na provincia todo está perfecto e encima sobraron cartos, entonces sí que poderíamos dicir que a existencia dese remanente é síntoma dunha xestión idílica, pero non é así. Nós vemos moitísimas deficiencias por toda a provincia, por moitos conceptos. Non basta con ter dous ollos na cara. Entonces, o que quere decir a existencia dese remanente é sencillamente que non se gastou, ou non se gastou do xeito axeitado, porque os servicios siguen sin prestarse, e sobraron cartos, pero eso nada máis. Nós que pensamos? Pois, bueno, temos a mesma sospeita que teñen o resto dos partidos da oposición, que se fan obras coa finalidade de que haxa un remanente para gastar de xeito discrecional dentro do que permite a regla de gasto, para premiar ou castigar según parámetros políticos, non os que di o señor Plácido. O señor Plácido di que as subvencións nominativas danse según criterios técnicos, sociais e económicos. Pois mire, faltoulle por dicir políticos que son precisamente os que nós pensamos que son os que se aplican á hora de repartir esas subvencións nominativas. Porque se realmente foran esas subvencións nominativas, se realmente foran concedidas mediante criterios técnicos, sociais e económicos, entonces poderíamos estar dentro do que se calificaría como repartos obxectivos, que é o que precisamente pide a moción, non? Porque, bueno, estes criterios son bastante obxectivos. Digo bastante porque a obxectividade absoluta, desde logo, non creemos que exista, non? Desde o momento en que somos seres humanos temos intereses, a obxectividade non... A obxectividade é pos anxos, que non teñen necesidades nin intereses. Entonces, nós pensamos que a verdadeira razón da existencia do remanente é esa. Dispoñer de unha cantidade a repartir de xeito discrecional por parte do Goberno. Eu voulle dar un consello, señor Plácido, xa dixen outra vez. Cando vostede se pon a cantar as excelencias da xestión do seu presidente, do seu goberno, sempre me digo, faltalle poñelo en verso. Como Homero, cando cantaba as excelencias de Aquiles e de Ulises. Entón, mire, a próxima vez delle esa moción a algún poeta, que hai por aí, hai moito poeta necesitado de recursos económicos, e dígalle, mire, pagoche tanto e ponmo en verso. Ponmo en verso todo isto que vou dicir da xestión do Partido Popular e do presidente Baltar, ponmo en verso e polo menos queda para a historia. Podría quedar nos anales da literatura galega tamén. E nada máis que decir, sencillamente, pois, decir que votaremos a favor da proposta do PSOE, non entendín que se manifestasen ao respecto da emenda do BNG. De momento, nada máis, gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Señora Lama, non sei, que quizá usted intentou desmontar non sei o que, pero non percibín que usted desmontara nada. Mais ben a vin desnortada, que non é o mesmo, porque está usted neses bancadas, non nestas. É dicir, vostedes teñen a responsabilidade da oposición e non a do goberno. Entón, a ver se usted se trabucou nese aspecto. O demais, pois, perdóneme, pero non percibín que usted desmontara nada. Ainda o pode facer. E, señor Ojea, nese pleno extraordinario que vostede se refire, tratáronse dúas cousas. Unha que vostede di, ya que nos ocupa hoxe, tamén, faga usted memoria. E lle demos bastantes voltas, non o olvide. E logo fala do remanente, de que non gastámonos. Mire, o remanente, efectivamente, resulta de que é prácticamente imposible axustar ao 100% o gasto das partidas. Prácticamente imposible. Pero tamén de maiores ingresos que a capacidade de xestión do señor presidente está aí e exemplos hai para que ese remanente tamén se incremente con maiores ingresos. É claro que hai necesidades na provincia, senón para que estamos aquí. Agora os avances son claros e contundentes e usted que presume de conocer ben a provincia daráse conta de que é así. Verdad que hai uns cuantos anos o mundo do rural, desgraciadamente, era outro. Había máis xente, pero había moitas máis necesidades de infraestructuras que hai hoxe, desgraciadamente. E iso de facelo en verso, hoxe hoxe non, vai a pasar aos anales da historia desta Deputación o pleno preguntoiro, como din en chamarlle eu, e, bueno, vou intentar tamén facer un día, pois, uns versos de cara ao señor presidente para pasar eu tamén e os versos á historia. Deixo de miña conta que intentarei facelo, aunque me queda pouco tempo. E miren vostedes, este goberno provincial o que está a facer
e seguirá facendo. Co remanente de tesourería é unha distribución do diñeiro público froito, repito unha vez máis, dunha boa xestión do noso presidente e do seu equipo, dun xeito prudente, digo esa distribución, dun xeito prudente e calculado para atender as necesidades e demandas dos nosos concellos, doutras entidades de interese social, tamén de interese económico e, como non, tamén do propio funcionamento desta Deputación. É o que nos toca facer, porque así o decidiron, señora Lama, outra vez, porque así o decidiron os cidadáns. Xa sei que me vai a decir que as maiorías non dan dereito a todo, incluso tampouco as minorías, e logo falaremos algo deso. Convén que isto non se olvide, convén. Non hai máis volta de folla, señora Lama. Nos gobernamos e no exercicio desa responsabilidade o facemos con todo o dereito do mundo e decidimos a estrategia de goberno que queremos desenvolver con total seriedade, serenidade tamén, a que lle pedín a vostede, e segundo os obxectivos claramente definidos no Plan Ourense 15-19, que o citamos moito porque existe. Vostedes, acaba a legislatura, non sei se o tiñan, pero non o deron a coñecer. Todo isto, por suposto, como ben saben, baixo o máis absoluto respeto da autonomía municipal e sempre co obxectivo prioritario da máxima cooperación cos pequenos concellos. Non vou dicir os nosos, que logo don Adolfo me recrimina. Xa o dixemos por activa e por pasiva, pero vostedes teiman, e é verdad, señora Lama, teiman a menor oportunidade que teñen en pretender dirixir esta institución. Outra vez, co xa cansino plan único e a equiparación que está tan de moda agora coas outras deputacións galegas. Só un apunte, señora Lama. Eu lle din aquí un día uns datos moi significativos cando na Deputación de Lugo, que vostede cita, había un goberno de coalición entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, logo aquelo recompuxose dunha maneira un pouco estrambótica, e lle din como repartían as subvencións nominativas nos distintos concellos de Lugo, os 67. Se quere, ainda lle sigo pasando aqueles datos, porque vostedes predican unha cousa cando están no goberno e totalmente distinta cando non están. De aí que os cidadáns tomen nota. Espero que próximamente o sigan tomando. Repito, señoras e señores deputados da oposición, a responsabilidade de goberno correspóndelle ao Grupo Popular e ao seu presidente, porque así o decidiron de maneira clara e contundente os cidadáns desta provincia. E iso precisamente é o que vimos facendo no actual mandato, buscar sempre a máxima cooperación cos concellos e coas distintas entidades e colectivos da provincia. Con total determinación, eu aseguro, nese camiño estamos e nese camiño seguiremos estando. Moitas gracias e antes, solo como un apunte, permítame, señor presidente, de que, claro, estes discursos de blanco nun sitio e negro noutro, simplemente me vai a permitir que nun par de minutos me refira ao señor presidente de todos os españoles, bueno, parece que de todos non, dunhos cuantos, don Pedro Sánchez, dado que lle retira investimentos aos galegos e nun 19%. Os investimentos en Cataluña medran un 67% e en Valencia un 60%. Galicia, en números redondos, perde, con respecto ao ano pasado, 182 millóns de euros. Recórdolles aos señores do Partido Socialista que cando se presentaron os presupostos xerais do Estado do pasado ano 2018, os calificaron como nefastos, así foi a palabra para Galicia, porque as inversións só subían un 1%, non baixaban, subían un 1%. Agora que están vostedes gobernando na Moncloa, parece ser, as inversións baixan un 19%, como digo, e o porcentaxe do total de investimentos do Estado que vai para Galicia pasaría dun 9,2 ou un 6,2. E cito un dato curioso. No seu día, cando o presidente Touriño e o vicepresidente Quintana negociaban aquel estatuto de nación que alá quedou para Galicia, ambos consideraban que era imprescindible, que Galicia recibira un 8% dos investimentos territorializados do Estado. Semella que os socialistas, e tamén digo que o BNG, se lle olvidou aquel criterio.
Pregunto, e sin acritude, señora Lama, como lle chamarían vostedes a isto? Discrecionalidade do señor Sánchez ou máis ben manifesta discriminación? Moitas gracias. Breve turno de peche para a vocera do Grupo Socialista. Vamos por partes. O caso é falar de outras cousas neste punto. Bueno, temos dereito a falar de todo. Voulle poñer negro sobre blanco ahora mismo. Vostede, señor Plácido, vaille moi ben. E o presidente prefire ter un plan Baltar, un plan deseñado para favorecer a uns concellos máis que a outros, dependendo do alcalde que este ao fronte, e premiando con suculentas cantidades de cartos os máis amigos, dos cales moitos están sentados aí nesa bancada. E lle vou dar datos, porque eu tampouco son de matemáticas, pero, bueno, algo de números tamén lle sei. Son vostedes diputados, en detrimento de outros que non están e teñen que conformarse co aguinaldo mentras a uns lle toca a lotería. Así, de vez en cando. E ora vou a pasar a ler uns datos. Mire, Concello da Veiga, no orzamento 110.000 euros, na primeira modificación de crédito 213, total 323.000 euros. Número de habitantes 904, tocan por cabeza a 357 euros por habitante. Espere. Segundo no ranking, Concello de Muiños, 254.000 euros no orzamento, 148.000 na primeira modificación, total 402.000 euros. Número de habitantes 1.486, tocan a 270 euros por cabeza. Terceiro no ranking, Concello de Baltar, 198.000 euros, 968 habitantes, tocan a 204 euros por cabeza. Fálolle do orzamento do ano pasado e da primeira modificación de crédito. Vale? Ese é o plan Baltar. Cuarto concello, Oimbra, 135.000 euros no orzamento, 191.000 euros na primeira modificación de crédito, total 326.000 euros. Número de habitantes 1.766, tocan a 184 euros por habitante. Sígolle contando. Eso é o ranking dos que están aí sentados. Logo despois están os que reciben as esmolas. Mire, Concello de Gomesende, 48.000 euros. Número de habitantes, 1.134. Tocan a 42 euros por habitante. Concellos do Partido Popular. Xinzo de Limia, 142.000 euros no orzamento, 221.000 euros na primeira modificación de crédito. Por cento, a que esta diputada votou en contra por as razóns que explico sempre. Queremos criterios xustos e obxectivos, os mesmos que estamos demandando hoxe. Non é nada novo, somos cansinos. Esta legislatura está a piques de rematar, pero en outras vanlle a seguir ca mesma cantinela, non teña dúbida. Concello de Xinzo, 363.000 euros. Tocamos a 36,90 euros por habitante. Concellos do Partido Socialista. O Barco de Valdeorras, 54.000 euros. Número de habitantes, 13.463. Tocan a 4,016 euros por habitante. Concello do Carballiño, 61.000 euros. 13.939 habitantes. Tocan a 4,37 euros por habitante. Eso é a forma de repartir os cartos do orzamento e as modificacións de crédito que se fan durante o ano desta Diputación e deste presidente. Polo tanto, non veña a decir vostede que fan unha magnífica xestión, porque moitos dos seus alcaldes de concellos pequenos non lles parece que sexa unha magnífica xestión. Vale? Eso por falar dos que lle toca algo, porque ainda hai algúns que non lle toca nada. Beade, Taboadela, Vilariño de Conxo, Vilar de Barrio. E dos do Partido Socialista tamén Calvos de Randín, Carballeda de Avia, Castrelo do Val, Coles, Maside, Parada de Sil. Quere que siga? Podemos estar aquí toda a mañá, pero non queremos aburrir a xente que nos está escoitando nin os medios de comunicación. Polo tanto, vir fachendeando dunha boa xestión moitas veces por obriga
do cumprimento legal que ven imposto desde Madrid. E despois vou con Pedro Sánchez. E ca súa inversión na provincia e cos orzamentos que están en trámite parlamentario. Por certo, que xa podían votar a favor, xa que tanto lle piden agora a Pedro Sánchez. Fai vostede, señor presidente, ca súa vontade nesta provincia que haxa ourensáns de primeira, de segunda entre os seus alcaldes e de terceira e de cuarta entre os alcaldes que non son do Partido Popular. E isto, presidente, conculca os máis elementais principios de equidade recollidos na Constitución Española. Título primeiro, de los derechos y deberes fundamentales, artigo 31, apartado 2. El gasto público realizará una asignación equitativa de los recursos públicos y su programación y ejecución responderán a los criterios de eficacia y economía. ¿Podría vostede, señor Plácido, como portavoz do grupo, ou podría vostede, presidente, explicarlle aos cidadáns desta provincia, os que gobernan vostedes, que son 100.000 aproximadamente, e os que non gobernan, que son outros 100.000 aproximadamente, a razón desta asignación por concellos dos recursos que manexa esta Diputación? Seguro que non o van a entender. Por que os habitantes do seu concello perciben por cabeza os euros que lle acabo de comentar e por que os habitantes do meu concello ou de outros concellos do propio Partido Popular reciben 4 euros. Son vostedes capaces de explicarlo? Pois iso é do que se tratan os criterios obxectivos. E con respecto que me fala dos orzamentos que son os malos malísimos da historia e os peores dos que se teñen presentado, mire, para podelos poñer en marcha, o primeiro que teñen que facer vostedes é apoialos. En segundo lugar, claro, en segundo lugar, mire, voulle dicir unha cousa, os orzamentos, e o estamos demostrando, coas modificacións que se fan nesta casa, os orzamentos do Estado, unha cousa é presupuestar, e outra cousa ben distinta é executar. Porque, mire, recórdolle que en anos anteriores o señor Rajoy orzamentou moitísimo para Galicia. Quanto daquelo que se orzamentou se executou realmente? Sacounos da quiebra. Sí, rescatando os bancos cos cartos de todos os españoles. Inda que vostedes siguen negando a maior de que non fomos rescatados. Non. Deixemos o debate do Estado da Nación para aquel foro e aquí, señor... Por favor, non interrumpan, prosiga. Deixemos o debate dos orzamentos xerais do Estado para o foro onde lle corresponden e falemos dos cartos desta institución que é do que temos que falar aquí. Pero claro, vostedes non lle interesa, e menos aínda ao presidente. Por lo tanto, con respecto á emenda in voce que presenta o compañeiro do BNG, non a imos aceptar porque consideramos que a proposta de acordo está bastante clarificadora, bastante ben documentada e argumentada neste debate. Por lo tanto, a proposta de acordo vai a ser a que presenta o Grupo Socialista. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois sometemos a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Queda rexeitada. Pasamos ao punto 14, que é a moción de Democracia Ourensana para a paralización do novo proxecto de estación do AVE a Ourense, recuperando no seu lugar o proxecto gañador do concurso de 2011, As Burgas 11-11-11. Ten a palabra Democracia Ourensana. Gracias de novo. Bueno, vamos tratar un tema que estou seguro de que xa coñecen todos vostedes, porque é un tema que xa ven de bastante atrás, unha moción que tamén xa levamos ao Concello. Vou facer unha recopilación histórica, aínda que estou seguro de que casi ningún de vostedes o precisaría ou ningún de vostedes. E tamén dou por suposto que leron a moción, pero, bueno, vou tratar outra vez aquí, non? Desde o primeiro momento en que se planteou a chegada do tren de alta velocidade, a postura de Democracia Ourensana foi a de aproveitar esa enorme cantidade, esa generosa cantidade de dinheiro que viría para facer a estación, para eliminar a fenda, a ferida que produxo no seu día a chegada do ferrocarril á cidade, que foi separar os barrios de Pontecanedo e de Peliquín, e aproveitar, como digo, para soterrar
as vías, como se fixo noutras moitas cidades, polo visto, con máis capacidade reivindicativa que a nosa. Hai que lembrar que en algunhas cidades, concretamente do País Vasco, o debate á hora de exixir o soterramento das vías durou menos dun minuto. É dicir, que ali tiñan bastante claro o que querían. Tamén as mobilizacións sociais foron fortes en algunhas cidades e conseguiron, pois eso, inversións de soterramento das vías que fixeron, que convertiron aquelas cidades en máis amigables e máis humanas. Aquí tamén nós pedimos, desde o primeiro momento, o soterramento das vías e, curiosamente, o Partido Popular tamén apoiou en varios momentos, en varias manifestacións que convocamos desde Democracia Orensana. O Partido Popular, a través de representantes presentes, apoiou tamén o soterramento das vías no seu momento. Pero chegou o ano 2011 e automáticamente o Goberno de Madrid parece ser que lle deu carpetazo definitivo a esa posibilidade e non se considerou máis a posibilidade de soterramento. Despois, tamén no ano 2011, pois un goberno do Partido Socialista na cidade sacou un concurso, como todos vostedes saben, e un equipo de arquitectos encabezado por Norman Foster ganou ese concurso, un proxecto chamado As Burgas 11-11-11, que, aínda que non contemplaba o soterramento, contemplaba un cubrimento das vías que non era excesivamente agresivo co entorno e que, ademais, solucionaba, pois, o mellor non de forma tan boa como o soterramento, pero que solucionaba a permeabilidade entre os dous barrios que hoxe por hoxe separa a playa de Vías. Bueno, ese proxecto foi sistemáticamente defendido polo goberno do Partido Socialista na cidade, naqueles momentos gobernaban, e foi sistemáticamente defendido cando xa non gobernaban na cidade, pero ainda gobernaba, cando despois gobernaba o Partido Popular en Madrid, como vostedes saben, pois seguía o Partido Socialista municipal, o grupo municipal, defendendo a estación de Foster, como se chama coloquialmente, non? Hasta o punto de que o portavoz do PSOE no Concello vinculou ese proxecto, o que se ejecutase ese proxecto, o apoio do Plan Xeneral de Urbanismo, o sea, algo curioso. Sin embargo, cando cambiou o goberno en Madrid, automáticamente o Partido Socialista deixou de apoiar esa estación de Foster e, digamos que se apuntou pois ao proxecto que hasta ese momento calificaba dun pendello, non? O proxecto integrador da estación intermodal. Esa é unha cousa que xa nos chocou bastante. Aí sí que lle teño que dar a razón, fastídiame darlle a razón ao señor Plácido antes cando dixo que a veces hai un discurso e a veces hai outro según quen goberne en Madrid. Nós, unha vez desechado, unha vez desbotado o soterramento, que, como decimos, sería a nosa millor opción. De feito, presentámonos no 2016 á Xunta, entre outras cousas, para ter suficiente poder na Administración Autonómica para poder exixir ainda todavía esa opción do soterramento. Como todos vostedes saben, non acadamos a representación suficiente, en realidade non acadamos ninguna representación, esperemos que nas próximas xa non sexa así. Entón, nós seguimos insistindo, como é o caso no momento desta moción, en que, polo menos, como mal menor, queremos insistir en que se manteña ese proxecto, o proxecto As Burgas 11-11-11, e esperamos, hai que decir que o proxecto de estación intermodal, aparte de ser rexeitado por nós e aparte de ser rexeitado polo PSOE hasta datas recientes, foi tamén rexeitado con diferentes argumentos polo Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, por diversas asociacións veciñais, etc.
A nosa proposta é que desde a Diputación Provincial se inste a Xunta de Galicia e ao Ministerio de Fomento a que de xeito inmediato se paralice o novo proxecto de estación da AVE de Ourense, procedendo a recuperar, aprobar e executar o proxecto ganador do concurso de 2011 as Burgas 11-11-11. Como digo, esperamos polo menos o apoio do Partido Socialista nesta moción, porque é obvio que non poden cambiar de opinión solo porque en Madrid cambiase o goberno. Nada máis de momento. Gracias. Intervención dos grupos. Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, antes de ir ao punto en concreto do orden do día, aproveitando tamén que esta semana coñecemos que se declaraba o Entroido de Xinzo como de interés turístico internacional, unha boa noticia creo que é para todos, é o terceiro carnaval Entroido que ten esta característica, despois do de Canarias, o de Cádiz, o de Xinzo. Digo que aproveitando esa circunstancia, aproveitando que tamén nos achegamos ás datas do Entroido, eu o que animaría moi vivamente a todos os deputados e deputadas do Grupo Popular a que fixeran unha charanga e se presentaran ao Festival Humorístico, porque, por certo, este ano tamén se recupera. Digo que teñen aí un fío moi bo do que tirar, o de Rajoy nos salvou, Pedro nos discrimina. Eu animaríaos a que se presentaran ao Festival Humorístico do Entroido. Seguramente. E indo xa ao punto da orden do día, eu teño aquí isto porque eu creo que vendo isto, simplemente, temos aquí 4 titulares, non facía falta nin intervención nin decir nada máis. Do ano 2011, cerca de 1 millar de personas reclaman que se soterren las vías del AVE en Ourense, reclaman que se convoque un concurso de propuestas. El portavoz del Partido Popular en la Comisión de Infraestructuras, Celso Delgado, recuerda que tendrán AVE soterrado, Vigo, León, etc. El PP retomará la idea de soterrar el AVE si gobierna tras el 20N, ano 2011. Ano 2018, PSOE, no queremos un pendello, sino una intermodal digna. Mira, ano 2018, el Partido Socialista renuncia a tumbar el proyecto de la estación intermodal. Eu creo que non facía falta seguir. De todas maneiras, sí, vou a entrar un pouco máis por humildo. Miren, o que está a acontecer co debate da estación intermodal, pois é o enésimo exemplo de para que valen as forzas políticas de ámbito estatal. Acabamos de velo, xa se fixo algo de referencia no proxecto de orzamentos do Estado. As hemerotecas, teño aquí algún exemplo, non minten. O Partido Popular fixo bandeira do soterramento saindo á rúa detrás dunha pancarta, está aí o señor Rosendo que non me deixará mentir. Despois, aproveitando o traspaso de poderes do goberno do Partido Socialista ao Partido Popular, aproveitaron para paralizar o proxecto, donde dije Diego, digo Diego. O que resulta máis incomprensible, se cabe, é que o Partido Socialista, valedor do proxecto de Foster, que defendeu por activa e por pasiva que o desenvolvemento da cidade estaba ben sellado a él, agora que chegou ao goberno decida apostar por un proxecto á baixa que nin tan sequera se parece a unha copia mala do de Foster que defende o grupo de goberno do Concello. Ver para crer. Dedúcese da iniciativa de Democracia Ourensana que a gaseles ninguén ten feito nada a respecto da integración urbana do AVE e da estación intermodal. É máis, din os promotores da iniciativa que foron os únicos que pediron o soterramento da mesma, pois, sen ánimo de entrar en polémicas, nada máis lonxe da realidade. Na altura do outubro xa do ano 2009, o BNG presentou alegacións ao estudo informativo sobre a integración urbana e acondicionamento da rede ferroviaria de Ourense, na que expoñíamos xa daquelas o seguinte. En primeiro lugar, a traza definitiva da rede de alta velocidade deberá ser extremadamente cautelosa coa trama urbana na que se pretende integrar, así como respetuosa co valor ambiental, paisaxístico e patrimonial existente, toda vez que o impacto destas obras públicas de gran magnitude son prácticamente imperecedoiros. Pedíamos tamén que a inevitable construción dun novo viaducto sobre o río Miño influirá de xeito notable na propia paisaxe urbana da cidade, que ten entre os seus obxectivos de desenvolvemento futuro o ser referente termal, polo de atracción turístico e motor socioeconómico do sur de Galicia interior, polo que o deseño desta nova ponte fluvial deberá ser, ademais de funcional, un elemento singular que non desdiga das construcións senlleiras que ao longo da historia acabaron sendo sinal de identidade da propia cidade.
En terceiro lugar, o barrio da Ponte, onde está actualmente a estación do ferrocarril Ourense-Empalme, que será transformada na nova terminal, padeceu unha segregación territorial ocasionada por esta infraestructura debido á amplitude das praias de vías e instalacións de carga, descarga e operacións de viaxeiros e mercadorías. A nova estación debería converterse en terminal intermodal coa parte de acceso aos andéns baixo superficie e co soterramento das vías nesta zona. En congruencia con isto que explicábamos daquela, nos pedíamos que o deseño dunha traza definitiva que minimizase o impacto ambiental, paisaxístico e sobre todo sobre o patrimonio existente e que se adoptasen as medidas correctoras necesarias para evitar esta afección tanto durante o proceso de construcción como posterior, buscando os lugares de menor incidencia e prevendo a dotación de medidas complementarias necesarias, pantallas visuais e acústicas, restauración de acuíferos, accesos públicos e privados, etc. Tamén pedíamos que o novo viaduto que se construa non sexa meramente un elemento funcional, senón que, formando parte da trama de paisaxe urbana, se integre nesta e se constituya nun elemento singular e de deseño, optando de ser preciso por un concurso de ideas ou proxectos, tendo presente que coa tecnoloxía actual é compatible a funcionalidade ca elegancia sen que isto implique necesariamente un sobrecusto no financiamento. E, en terceiro lugar, pedíamos que, diante da necesidade de que a nova terminal sexa soterrada e se elimine definitivamente o illamento e segregación que tivo que padecer o barrio da Ponte nestes últimos decenios, a traza definitiva que se proxecte teña a cota necesaria que permita o soterramento das vías nos accesos á nova estación. As dúbidas plantexadas no 2009 non se resolveron no 2011, logo da presentación do que ia ser a futura estación do AVE. Ese proxecto seguía sen clarexar o principal problema, a histórica división dos barrios da Ponte ao 21, e, por tanto, a permeabilidade. Desde o BNG insistimos en que a mellor opción posible era o soterramento total das vías, así como que se ofertaran solucións técnicas que melloraran a comunicación norte-sur da cidade. E chamábamos a atención ao daquela goberno municipal de que se estaba a incumprir un dos obxectivos establecidos no Pacto de Goberno Local a respecto da participación da veciñanza no modelo de integración e intermodalidade da alta velocidade en Ourense, pedindo que se articularan mecanismos que permitiran a participación social. O que daquelas eran incógnitas e dúbidas, hoxe son certezas, polo que desde o BNG presentamos alegacións e, resumidamente, sobre os seguintes aspectos: a afectación ao centro de saúde da Ponte, que se converte nunha rotonda, non solución á desconexión entre a Ponte e o 21, non se facilitan garantías sobre a minoración do impacto acústico para a veciñanza e medio ambiente e a ausencia de avaliación da seguridade global. Tendo en conta a nova realidade, despois da aprobación do proxecto de estación intermodal no pasado mandato, estamos a falar de que a redacción do proxecto básico e construtivo custaría 3,3 millóns de euros, mentras que a obra prevese un orzamento de sobre 67 millóns máis o IBE, que cremos que é preciso reelaborar un novo proxecto de estación que sexa verdadeiramente intermodal, sen que iso supoña necesariamente que sexa o proxecto inicial de Foster. Ourense, e remato, non pode perder o tren e desaproveitar unha oportunidade histórica para construir unha infraestructura que nos sitúe na senda da modernidade e por iso coincidimos na petición de paralización e reelaboración dun novo proxecto de estación verdadeiramente intermodal e por iso, remato, vamos a votar a favor desta moción de democracia ourensana. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Moi boas días a todos e todas. Antes de pasar a moción, eu quería dar un dato, señor Plácido, deste goberno salvador de Rajoy, que nos salvou a todos. Inversións del Estado, un periódico, non é panfleto del PSOE. Presupuestado, dun periódico de cabecera, como me corrige mi compañera, de cabecera. Inversiones del Estado. Año 2012, 759.000 millones de euros. Licitado, 992.000. Es el único año que se salvan. Año 2013, 550.000. Licitado, 33.000 millones de euros. 2014, 610.000. Presupuestado. Licitado, 11.888. 2015, 643.000. Licitado, 14.274. Podemos seguir. Podemos seguir así. Podemos seguir así. No, ya le digo, no es un panfleto, es un periódico. Casi. Eso es su opinión, no la mía.
Bueno, ya pasando a la moción, vou pasar a moción, nada. A proposta que hoxe nos trae a pleno. Por favor, respeten a intervención da señora deputada, siga. Moitas grazas, compañeiros. A proposta que hoxe nos trae a pleno o Grupo de Democracia Ourensana foi debatida en diversas ocasións, eu creo que moitas, no pleno do Concello de Ourense, quedando claro a posición dos grupos ali presentes. E creo non me equivocar que primeiro vostedes, o Grupo de Democracia Ourensana, estaba en contra do proxecto da estación diseñada polo equipo de Norman Foster e agora saen como defensores do mesmo. Agora resulta que defenden a posición do PSOE do 2011, cando sempre se mantiveron en contra. Sin ir máis lonxe, no ano 2018, na alegación, o novo proxecto, vostedes non defenden o proxecto do 2011, en ningún punto, sin máis ben todo o contrario. Vostedes, no seu alegación última, di: se proceda a la redacción de novo proyecto que contemple el soterramiento total de las vías en el núcleo urbano de la ciudad de Ourense, así como la construcción de una estación intermodal como unidad de conjunto. En ningún momento fan referencia ao proxecto do 2011, recuperar ese proxecto que ahora nos traen a pleno. Señor Armando, non nos engañemos. Trae esta moción hoxe a pleno, eu creo que é de puro oportunismo político. O meu grupo xa o viñemos manifestando en moitas ocasións. Temos como objetivo prioritario que a alta velocidade chegue canto antes á nosa cidade. O compromiso do PSDG-PSOE que a alta velocidade é incuestionable. Foron os gobernos socialistas, inda que non lle gusten, os que puxeron máis fondos nos presupostos para o AVE. Foron gobernos socialistas os que executaron máis presupostos, os que adjudicaron máis obras do AVE. No ano 2009, co Pacto do Obradoiro asinado por un ministro socialista, o señor José Blanco, co presidente da Xunta, establecía unha data, o 2015. Este documento nace con un único objetivo, que era brindar o AVE a Galicia, mediante un acordo que garantizaba as inversións e presentaba un calendario realista en prazos. Pero chega o 2011, o goberno do PP, presidido por don Mariano Rajoy, e como ministra don Ana Pastor, e chegan os recortes, os retrasos. Para o seu AVE 5 anos, con disculpas da crise. Dicen, claro, non porque o goberno quixera. O goberno presidido polo Partido Popular foi o que mandaron parar as constructoras, foi o responsable do recorte da dotación orzamentaria, do aumento dos prazos nas obras, de orzamentos sin executar. Mire, no ano 2015, son datos comparables, son datos vistos, foron uns anos de parálisis. Se executaron un 40% do presuposto para a AVE a Galicia. Os gobernos do Partido Popular foron os responsables de facer un estudio para rebaixar a calidade da liña do AVE. E sabemos todos e todas do que estamos a falar. Chegaron a facer unha proposta, e non nos enganamos, porque había esa proposta en riba, un estudio de proposta de unha única vía dende a entrada de Galicia a Ourense. Tapiaron túneles, eso non nos estamos inventando. Se eliminou unha terceira vía prevista en Oira, había un proxecto anterior e logo se modificou. A propia ministra, dona Ana Pastor, anuncia en Ourense o 19 de abril de 2013 o novo proxecto de integración na capital. Volve no 2016, noutra visita. Reitera que ese compromiso co tramo Taboadela-Ourense para o cal xa tiña unha solución optimizada, sustentable e funcional. Pero, alá chega outro ministro, don Íñigo de la Senra, e nos anuncia que se anula a variante exterior da cidade de Ourense, polo que se teñen que entrar os tres desde Taboadela pola liña antigua ao centro da cidade. E como non, tamén se modifica un proxecto gañador de estación intermodal resolto en decembro do ano 2011, o cal cumpría cos obxectivos propostos polo Concello de Ourense. Naquelas datas, o fronte estaba, como vostedes saben, presidido por un alcalde socialista. Sí, señores do Partido Popular, un proxecto gañador en concurso público. Non era un concurso de maquetas, como non se cansan de decir. Pero se cambia. E se cambia por un proxecto firmado no ano 2016 a 3 bandas, Concello de Ourense, Xunta de Galicia e Fomento. É dicir, o proxecto da intermodal estivo 5 anos nun caixón. Miren, o que tiña que ser unha estación central de Galicia pasou a ser unha estación máis. No PSOE temos claro cales deben ser as demandas nesta infraestructura vital para o futuro de Ourense e nos presupostos que presenta o Goberno garantízase o fin das obras no ano 2019 e a entrada en servicio no 2020. E volves a retomar o importante a execución da variante exterior, o que significa quitar as liñas de tren do centro da cidade.
Vou rematar dicindo que o PSOE apoia e considera máis adecuado o proxecto de estación do ano 2011, o proxecto do equipo de Norma Foster, de Ourensán Cabanelas, pero que herdeamos é un proxecto en vigor, o cal firmado no ano 2016 e, como xa dixen antes, con un convenio a 3 bandas, Fomento, Xunta e Concello, as 3 nos seus días gobernadas polo Partido Popular. E non é un distinto discurso, senón é un discurso de responsabilidade. Moitas grazas. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Ben, señora Lama, alégrame que xa recoñecera que no próximo mandato nos volverán a presentar isto. Usted dá, por suposto, que estará aí, non sei aquí. Ben, agradecese que nos lo recorde. E logo, mire, presentar proxectos viables, eso sempre, en calquera administración. Acabamos de falar da estación do AVE, por certo, da 76, que creo que presupostan vostedes un 83% menos no ano 19. Vostedes non, don Pedro Sánchez e compañía. E, bueno, o dato tamén, xa falando de datos, e non me quero apartar do orde do día, que non é a miña costumbre, bueno, pois o dato tamén que salen nos medios de comunicación, que tampouco son panfletos do PP, señora Rodríguez, pois Galicia perde 67 euros por habitante, Cataluña 93 máis. Debe ser que hai que pagar peajes. E señor... Por favor, non interrumpan. A ver se somos capaces de respetar o que intervén, por favor. Señor Rodríguez Suárez, vexo que ten vostede, diría aquelo de ansia de volver a estar ali para axudar a quen ten que axudar, porque, claro, ahora dinos usted que fagamos unha charanga. Eu creo que está ben po entroido, para ir celebrar que Xinzo sea entroido de nivel internacional. Pero eu propoño algo máis, unha emenda de edición, vostede de maestro de ceremonias. Sí, porque parece que vostede que ten moitas ganas de estar ao lado de Madrid, pero claro, como non están ali, nin no Concello tampouco, ten que se esmerar aquí en falar da estación. Ben, eu non vou a falar porque faemos nosos a todos os efectos, os argumentos que expuxeron os nosos compañeiros de grupo no Concello de Ourense e, de maneira especial, nas cuestións técnicas e urbanísticas, o noso portavoz neses asuntos, señor Cudeiro. E tampouco, nin siquiera vou a falar aquí, señora Rodríguez, do pendello. Eu non vou andar con esas cousiñas, porque as cousas dinse, como digo antes, dinse, cando se está na oposición e logo cando hai goberno, hai que morderse a lengua. Entonces, conselliño que lle daba a señora compañeira de escano e voceira do vosso grupo, de momento, serenidade e tranquilidade. Non vai a ser. Señor Ojea, eu voume referir á súa moción que é o que nos ocupa na orde do día. Non vou a falar de outras cousas escapando ou regateando o tema como fixo a señora Rodríguez, que hai que cumplir o papel que lles mandan ás veces. Eu tamén son obediente ás veces, non vai a pensar que son bastante libre no que fago aquí, pero ás veces escoito. O mellor a outros danlle órdenes. A estas alturas, señor Ojea, a estas alturas nos que todos ou case todos, polo que vexo, coincidimos en que o prioritario é que a alta velocidade chegue a Ourense en tempo e forma, vostedes siguen a darlle voltas a un proxecto de soterramento que no 2011 quedou desbotado por inviabilidade técnica e económica. As dúas cousas. Eu me pregunto se vostedes queren realmente que o AVE chegue a Ourense porque a súa moción parece dicir que é máis importante a estación que ofrecer aos ourensáns un novo sistema de comunicación de altas prestacións que suporá, sin dúbida, un cambio histórico no noso modelo de desplazamentos cara ao interior da península. Para este goberno provincial, o prioritario, quede claro, o prioritario, como así o referendamos en plenos anteriores, é que se conclúan todos os tramos pendentes da conexión ca meseta, cumprindo os prazos establecidos e mantendo o compromiso da construción da variante exterior, pese a que se optara por unha solución provisional, e repito de provisional, para facilitar a chegada do AVE. Esta moción que traen vostedes, señor Ojea, é a mesma que presentaron no Concello de Ourense, seguindo fielmente a súa estrategia de presentar as mesmas cuestións no ámbito municipal e provincial, só cambiando a palabra de Concello por Diputación e logo pois expoñelas da maneira que nos ten acostumbrados o señor Pérez Jácome. E a contestación á súa proposta lóxica e basicamente é a mesma, xa o dixen.
nada máis nin nada menos. Non tenten vostedes enganar a ninguén, señor Ojea. Vostede non é así, home. Porque, como ben saben, a idea de soterramento foi somente iso, unha idea, posto que xamais se fixo proxecto algún con esta alternativa. Hai que dicilo para non tratar de enganar os nosos concidadáns. Non había posibilidades técnicas por cuestión das cotas, nin económicas para facelo xa naquel momento, daquela tamén estábamos nunha crise que parece ser que xa olvidamos cando interesa. Lonxe do soterramento e do proxecto ao que vostedes se refiren, Concello, Xunta, Fomento e Adif buscaron unha nova solución coa que ofrecer aos ourensáns unha moderna estación intermodal, funcional, co aparcadoiro subterráneo e que facilitase a unión de dous barrios como son o da Ponte e o do 21. Todo isto, señora Ojea, coa premisa importante de que non costara, e isto tamén non hai que decir, de que non costara un solo euro aos petos dos ourensáns. E aí o ten. Unha estación de autobuses e un aparcadoiro subterráneo de ao redor de 250 prazas sen custo algún para o Concello, cando outros están a por ata o 25% ou máis do investimento necesario para as súas estacións. Por certo, que non entendo, como din vostedes na súa moción, que se descarta a intermodalidade, cando a nova estación facilitará claramente o intercambio entre diferentes medios de transporte, ofrecendo aos usuarios un desplazamento cómodo, rápido e eficaz. Neso consiste precisamente a intermodalidade e para nada non é un concepto simplista dun edificio único. É dicir, teremos unha estación totalmente intermodal con dúas terminais conectadas e unidas, ampla, cómoda e de fácil acceso para os usuarios. E insisto, e con isto remato, para este goberno provincial o realmente importante é que chegue o AVE Ourense e que, claro está, sexamos quen de saber aproveitar as oportunidades que nos brinda este novo medio de transporte para facer de Ourense e a súa provincia, non só Ourense, unha opción atractiva para visitantes e turistas. Remato, pero debo dicirlles que teñan vostedes a total seguridade de que nós, o Grupo Provincial Popular e o Partido Popular en xeral, seguiremos exigindo os compromisos alcanzados co proxecto da estación intermodal, facilitar a conexión entre os dous barrios, un novo aparcadeiro subterráneo e, reitero, sen custo algún para os ourensáns. E con isto remato nada máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Ourensana. Hola de novo. Vamos a ver, vou empezar por último. Partido Popular. Vostedes estuveron na manifestación de 2011 pedindo o soterramento das vías. Concretamente, creo que estaba o señor Rosendo. Por certo, non lembro que estuvera ninguén do BNG, por lo menos ninguén do grupo municipal naquel momento. Non sei se habría o mellor representantes notables do partido naquel momento. Efectivamente, vostede fixo referencia a uns comunicados do ano 2009 onde pedíamos o soterramento. Deu unha impresión de que como efecto secundario da humanización do entorno, etc. Bueno, en todo caso, agradecemos o seu apoio. Señor Plácido, técnicamente non hai prácticamente neste contexto nada imposible. Técnicamente é posible facer unha vía de 100 metros de alto de Madrid a aquí, plana. A cuestión son os cartos, eso sí. Vostede dixo que non había posibilidade técnica nin económica. Efectivamente, a posibilidade económica o mellor non hai. Técnica sí. Económica non hai, por qué? Pois polo de sempre. Fan falta cartos e Ourense sempre é unha das eternas discriminadas á hora de gastar cartos nela. Dixo que se iba a referir especificamente á moción e logo fala dos tramos do AVE, de Madrid e aquí. Claro que nós pensamos que hai que licitar cuanto antes eses tramos e que ten que haber esas vías, pero eso non é o asunto da moción. Eso xa se dá por suposto, que queremos que chegue o AVE e que cuanto antes se liciten os tramos. E ainda pedíamos máis, pedimos tamén que se faga un tramo a Vigo, etc. etc. No, agora estamos falando, a proposta que traemos concretamente é a proposta de Foster. Pero xa dicimos na propia moción que a nosa idea óptima sería do soterramento.
Esa era a nosa idea, pero como mal menor, e unha vez visto que polo visto, a pesar de que se tiran os trastos á cabeza entre o Partido Popular e o PSOE, hai unha guerra de cifras, que se vostedes baixaron os presupuestos, que se ustedes orzamentaron e non executaron, que se tira... A min isto lembrame cando estes payasos do circo, que están dous payasos intentan darse de bofetadas entre eles e collen a un polo medio, que é o que acaba levando todas as bofetadas, non? Pois aquí pásanos un pouco. Partido Popular e Partido Socialista dándose bofetadas, e no medio Ourense, que ao final vai quedar cun pendello, que é como calificou durante moitísimas veces, que eu comparto as xuntas de área de urbanismo co señor portavoz do Partido Socialista no Concello, e podo dicir que deu bastante a lata non, o sea, que falou bastantes veces, calificou bastantes veces de pendello a estación que agora parece ser que a que queren, xa desde o ano 2006, polo visto, non? Asumiron un proxecto do 2006, pois a calificación por parte do señor Barquero de pendello ven hasta máis aquí, e vai casi xusto hasta fai moi poucas semanas. Nos, como digo, unha vez visto que o soterramento non vai ser posible, sobre todo por motivos económicos, non por motivos técnicos. Volvo a repetir que por motivos técnicos, se houbera cartos, facíase, inda que fora un túnel de Madrid aquí. Hoxe, afortunadamente, a inxeniería de camiños está moi avanzada. O que vamos ter é un muro de 9 metros, que non vai para nada permitir, como din vostedes, unha permeabilidade e unha humanización do entorno. O que temos unha vez máis é unha cidade discriminada no gasto, opinión que comparten, por certo, antigos alcaldes do Partido Socialista e renombrados cargos do Partido Socialista. E volvo a recordar que o que aquí está dicindo a persona que defende a moción por parte, a postura ante a moción por parte do Partido Socialista, o que está dicindo esa persoa non é o que dicen destacados cargos do Partido Socialista na cidade, entre eles algún alcalde que tampouco lle gusta nada esta chamada intermodal, que de intermodalidade, como din o Colexio de Arquitectos, non ten nada, ten o nome, nada máis. Non vamos a entrar en esas características técnicas, non vou entrar na guerra de cifras. Non se digo, ante mal menor, pretenderíamos, como mal menor, xa digo, pretenderíamos recuperar esa estación de Foster, polo que vexo, donde dije Diego, ou viceversa, falo ahora mismo do Grupo Socialista, eu penso que está a cousa bastante clara. Agradezolle ao Bloque que sacara ese cartel que nos mostrou, porque, como decía tamén el, é bastante significativo. Nada máis, gracias. Benega, non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Gracias, presidente. Decir unha cousa, señor Plácido, os presupostos que nos presenta o goberno de Pedro Sánchez, na que non lles guste, son presupostos realistas para executar. Son de marcado carácter social, revalorizan as pensións, salario mínimo, aumento de becas, eliminación de salario, eliminación de copago farmacéutico, ou non son verdade? Claro que son mellorables, eu podo decir que son mellorables. Eso formará parte dunha negociación. Pero son presupostos executables. Digo executables, e non destos que se pintan nun papel, pero logo que non se executan, e se deixan nun caixón. Xa pasando, señor Armando, non me entendeu nada. O meu grupo apoia e considera adecuado o proxecto da estación do ano 2011, o proxecto do equipo de Norman Foster e do Ourensán Cabanelas. Pero sí que é verdade que a anulación deste proxecto, do proxecto actual, e repito, firmado no 2016 a 3 bandas, traería máis retrasos, así como unha inseguridade xurídica nas actuacións na adxudicación e na execución da estación. E, ademais, modificar un novo convenio non hai seguridade de que a Xunta e o Concello acepte. Si ben é verdade, eu o que teño visto, o Concello máis ben todo o contrario. O Concello de Ourense non aceptaría outro tipo de proxecto, polo cal que retrasaríamos máis anos. Mire, nós temos claros cales son as nosas demandas, o noso compromiso que é mellorar a obra no desarrollo da actuación, mellorar o entorno e imos reclamar o máximo posible, pero dende a responsabilidade, baixo o máximo compromiso ca cidadanía de Ourense.
Queremos e reclamamos facer que Ourense sexa a estación central de Galicia, unha cidade máis equilibrada e sustentable, a partir das solucións das necesidades históricas dos nosos veciños e veciñas, construindo a variante exterior, porque se vai a construir ahora a variante exterior, para quitar a línea de ferrocarril da cidade, e iso sin retrasar, nin parar a chegada da alta velocidade. Os socialistas queremos a estación de proxecto do 2011, pero si ben é verdade que Ourense non pode admitir máis retrasos na chegada da alta velocidade. Moitas grazas. Grupo Popular. Gracias, presidente. Xa que andamos saltando de punto en punto, a ver, señora Rodríguez Rodríguez, sin salirnos do tema. Sociales, incrementando os impostos. Menuda, sí, por exemplo, gasóleo. Por exemplo, logo cuadran os números ben. Mire usted, xa din todos os técnicos, todos, incluso do seu partido, que prevén unha recaudación de 2.500 millóns de euros co novo imposto ou taxa ás grandes tecnolóxicas. Imposible recaudalo no ano. Dino os técnicos incluso do seu partido. E computar 13 meses de recaudación de IVA en vez de 12 porque non hai maneira de cuadralos. Esas son as contas de vostedes, bueno, as da lá de arriba. Por dar unhas pinceladas, nada máis. Señor, bueno, e logo de inversión, pois mire, claro, se se presuposta pouco, é moito máis fácil executar ou incluso non executar. Do pouco faise pouco tamén, verdad? Claro, por exemplo, na A76 tan largamente demandada por moitos responsables do seu partido, pois baixa un 83% a consignación presupuestaria. Seguramente é moi fácil de licitar todo o que presupuestaron. Ou non, porque ao ser pouco xa non o fan. Bueno, e o que nos ocupa. Señor Ojea, eu cando falei de dificultades técnicas non é a miña opinión, que son totalmente analfabeto no tema, é a opinión de técnicos. E logo, claro, parece ser, según vostedes, que os recursos son ilimitados. É dicir, aquí podemos fazer o que nos dá a gana, hai que por cartos. Bueno, primeiro hai que preguntar se os hai. Xa ve vostede como cuadra as contas o señor Sánchez e compañía. Pódense cuadrar así, Eu son secretario interventor e eu sempre digo ao meu alcalde que as cuadros el quere. Non hai problema ningún. Outra cousa é, despois, a liquidación do mesmo. Eso xa é outro tema, non? E, bueno, que máis dicir? Repito co que rematei. O Grupo Popular e o Partido Popular en xeral seguiremos vixiantes para que se cumpran os compromisos en todo o que dixen. Na estación intermodal, no aparcadoiro e todo o que acabo de dicir. É a nosa obriga e aí estaremos. Moitas gracias. Turno de peche breve, Democracia Ourensana. Eu penso que está de acordo comigo, ainda que sexa un profano técnico, señor Plácido, que técnicamente se pode facer de aquí a Madrid todo llano, rellenando montañas, cubriendo valles, preparando el camino del Señor, usted que estuvo no seminario, en este caso preparando o camiño do AVE, non? O que tamén ten razón é que os recursos non son infinitos, e iso tamén sempre o decimos nós. Xa dixen que o problema era de cartos, pero curiosamente o problema é de cartos xusto por Ourense, mire vostede. O sea, porque a mí se me chegan a dicir, non, é que o problema é de cartos para todos. Para Murcia, para Bilbao, para... No, pero o problema de cartos só por Ourense. Vaya, que fatalismo, non? Que marca de Caín levamos nós aquí por eso. Bueno, en relación ao Partido Socialista, pues bueno, decirlle que efectivamente vostedes apoiaron un proxecto a capa e a espada, chegaron a vincular ou aprobar o pexón a ese modelo concreto de estación, que tamén non sei hasta que punto eso ten moito sentido, pero bueno, que o fixeron. E agora desmárcanse, pois bueno, non sei, a conclusión que sacamos os ourensáns é que das liortas entre o PP e o PSOE, tamén falou a señora do PSOE que non se pode esperar máis. Mire, unha cousa pode ter moitas presas e a que vai durar 3 anos, pero unha estación que se concibe, según se di sempre, pa 50, pa 100 ou pa 200 anos, unha obra de los siglos, se tuviéramos que esperar despois dos retrasos que ten habido, que tuéramos que esperar un pouco máis, se fora para facer as cousas ben feitas, tampouco teña maior problema, porque xa dicimos sempre, é unha obra por séculos. Se é unha obra para séculos, non é argumento que haxa que esperar 3, 4 ou 5 ou hasta 10 anos, sobre todo despois do que temos esperado, non? A cuestión é a que digo, Ourense é a Cenicienta, e para aquí, vamos, nin auga, non? Nada máis.
Rematado o debate, sométese a votación esta moción de democracia ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, queda rexeitada. Pasamos ao punto 15, que é unha moción do Grupo Socialista sobre a posta en servizo da planta de valorización de residuos da construción. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidente. Vou a pasar a ler a exposición de motivos desta moción sobre unha planta de valorización de residuos da construción situada na comarca da Limia, concretamente no núcleo de Morgade. No marco dos programas dos Fondos Europeos de Desenvolvemento Regional FEDER, a Deputación de Ourense tiña previsto o investimento en 51 concellos da provincia durante os anos 2008, 2009 e 2010, dun total de 10.721.322 euros nos proxectos Arraiano, de Lors e Terras do Avia. Estes proxectos, presentados pola Diputación, foron aprobados no ano 2008 polo Ministerio de Política Territorial no do eixo 5, Desenvolvemento Local e Urbano, dentro do Programa Operativo Regional de Galicia. Cada un deses proxectos está dividido en 5 áreas de actuación e un deles era a mellora do contorno natural e a calidade medioambiental. O importe total do proxecto Arraiano para eses anos era de 4.271.025,67 euros e unha das principais actuacións incluídas foi a construción dunha planta de valorización de residuos da construción e demolición e de un depósito de refugallos na comarca da Limia para completar así o mapa deste tipo de infraestructuras na provincia de Ourense. Actuación esta solo dentro do proxecto Arraiano. A planta foi adxudicada no ano 2010 pola Diputación de Ourense cun orzamento de 651.112 euros e cun prazo de execución comprendido entre o 12 do 3 do 2010 e o 13 do 7 do 2010. Gran parte da opinión pública e dos grupos municipais da oposición do Concello de Xinzo de Limia manifestámonos daquela contrarios á ubicación escollida, unha antiga canteira, o carón dun núcleo de poboación, como citei antes, Morgade, e pola afección do tránsito de camións por unha estrada provincial, a OU1102, que atravesa dous núcleos importantes de poboación, o carón de Xinzo de Limia. Ademais, o proxecto foi impulsado sen contar cos permisos preceptivos que non se resolveron ata 2 anos despois a través dun acordo do Consello da Xunta de Galicia de 30 de outubro de 2012, polo que se aproba o proxecto sectorial para a construción da planta. A capacidade anual de tratamento que a Xunta contemplaba para esa planta era de aproximadamente 20.000 toneladas ao ano, cun porcentaxe de recuperación do 79%, o que significaba poder recuperar unhas 18.000 toneladas de áridos. Os residuos para os que non fora viable o tratamento terían como destino final ese depósito anexo que conta cunha capacidade para 65.000 metros cúbicos. A inexistencia desta instalación ocasiona un dano cuantificable ao medio ambiente que obriga a realizar importantes gastos en recursos públicos na eliminación de vertedoiros incontrolados. Igualmente, as persoas que executan reformas nas súas vivendas e os autónomos do ramo da construción vense perxudicados por non dispor dunhas instalacións públicas onde depositar os refugallos deses traballos co fin de ser tratados tal e como obriga a normativa vixente. O PSDG-PSOE lembra que tamén en setembro do ano 2014 esta Diputación de Ourense acordou en pleno a creación dun servicio supramunicipal de recollida e tratamento de residuos de obras da construción e demolición, evidentemente co voto favorable do Partido Popular. Despois de 4 anos, esa planta segue completamente pechada, sen dar resposta ás necesidades para as que foi construída e co risco de que esta institución se vexa afectada de novo por novos requerimentos por parte do Ministerio de Facenda e da Unión Europea, por ter que devolver fondos públicos a causa da deficiente xestión que a Diputación de Ourense fai deles. Ante estes feitos, a proposta de acordo do Grupo Provincial Socialista é a seguinte: que a Diputación de Ourense poña en marcha sen máis dilación o Servicio Supramunicipal de Recollida e Tratamento de Residuos de Obras da Construción e Demolición aprobado no Pleno de setembro de 2014, e segundo, que a Diputación de Ourense poña en funcionamento a planta de valorización de residuos da construción ubicada no Concello de Xinzo de Limia para dar servicio ao resto da provincia. De momento nada máis e moitas gracias. Grupos que queiran intervir, BNG, ten a palabra.
Moitas gracias, señor presidente. Ben, a historia que rodea esta planta é cando menos curiosa. Deixo de curiosa aí entrecomillado. Eu vou dar algún dato máis, algún xa o deu a portavoz do Grupo Socialista, que coñece ben, igual que eu mesmo, pois todo o que foi a xénese, o desenvolvemento e ata o que nos levou ata o día de hoxe no que é esta planta. Ela deu o dato da construción. A construción da planta, efectivamente, foi adxudicada no ano 2009 en 651.000 euros, pero que posteriormente, aproximadamente 3 anos e pouco despois, no 2013, pois deronse vostedes de conta de que había que levarlle ali a luz as máquinas que estaban na planta e orzamentaron outros 40.000 euros para esta obra. A adxudicataria desta segunda pois foi igual que a primeira, Construcións Benigno Álvarez. Inda máis, no ano 2014, é dicir, xa levaba a planta construída pois 3 anos e medio, porque isto foi a mediados de ano, pois resulta que sin empezar a funcionar, sin haber dado nunca ningún servicio, sin haber tratado ningún só kilo de material de refugallo, xa houbo que a volver afrontar traballos de mellora e reparación de impermeabilización da obra, outros 166.600 e pico euros. A ver se alguén adivina cual foi a empresa adxudicataria destes traballos de mellora e impermeabilización. Pois sí, seguramente a que todos vostedes están pensando. Miren, isto ten unha historia larga, eu teño aquí toda a historia, con datas, con todo o que pasou, pero vou a resumir. O 6 de xullo, como xa se dixo tamén, de 2012, a Consellería do Medio Ambiente facía pública a concesión da licencia ambiental para a planta de tratamento de residuos da construción situada en Morgade. 2 anos despois, insisto, 2 anos despois de terse rematado a construción. É dicir, foi unha obra que se fixo sen ningún tipo de licencia urbanística, nin informes previos de impacto ambiental, e que, ademais, tamén xa se explicou, contaba co rexeitamento frontal e activo dos veciños e veciñas de Morgade que están a poucos metros ou decenas de metros desta planta. A Deputación Provincial, a través do programa Rayano, decidiu a principios do 2010, ainda era presidente o anterior, José Luis Baltar, acollerse a esa subvención de 600.000 euros que otorgaba. E por non perder a axuda, iniciou, lóxicamente, con presa, a execución desta planta, insisto, sin tramitar ningún tipo de licencia, nin de impacto ambiental, e utilizando para situala unha planta, para situar esta planta, un monte en man común, é dicir, que non estaba, digo, a poucos decenas de metros, ou centos de metros do pobo de Morgade, da primeira casa habitada, co cual tampouco se cumplía o que establecían os reglamentos de actividades molestas e insalubres. Os veciños opuxéronse activamente, recolleron sinaturas, porque falaban vostedes, ou daquelas, dicíanos que era unha ubicación perfectamente definida por os técnicos, e, desde logo, eu xa o dicía, cualquier técnico, a mí que me enseñen o técnico que diga que aquelo é unha ubicación axeitada para esta planta. No alto dun monte, cunha carreteira como a que ten, que atravesa o pobo de Morgade, que é unha carretera, por certo, provincial, con cantidade de curvas, mal axeitada, e que iba a soportar un tráfico de camións intenso, porque estamos falando de que iba a ser a cuarta planta na provincia de Ourense para tratar estes refugallos. Non só os veciños opuxeron, colectivos ecologistas como a Adega presentaron denuncias diante do Valedor do Pobo, pero ao final non houve que facer nada. A planta está aí. O Consello da Xunta deu ao carácter supramunicipal o proxecto e unha vez rematada a obra, polo que non precisaba permisos nin a administración local nin provincial, daquelas o portavoz do Partido Popular, señor Plácido, ausente ahora mesmo, decía que, en principio, este trámite debería ser o último para permitir a apertura do proxecto, pero prefiro que fale a Xunta. Bueno, pois a Xunta debe seguir sin falar, porque a planta, insisto, leva pechada desde entón. En resumen, levan vostedes gastados 900.000 euros nunha planta que nunca funcionou nin deu servicio, porque son os 857.000 da obra máis os casi 60.000 da redacción do proxecto. Unha planta que, desde logo, o último sitio onde había que ubicar era precisamente onde se puxo, e que nós sempre solicitamos e sempre reivindicamos que fora
instalada no polígono empresarial de Xinzo. Para que queremos os polígonos empresariais? Donde hai que instalar este tipo de plantas se non é precisamente nun polígono empresarial e non levala ao alto dun monte ou ao carón dun pobo cunhos accesos totalmente inadecuados e totalmente inaxeitados para o tráfico que vai a provocar. E, desde logo, tamén tuveron vostedes o don da oportunidade. Foron a construir a planta de tratamento de refugallos da construcción precisamente cando acababa de explotar a burbulla da construcción. É dicir, que se antes xa a súa viabilidade económica era dubidosa, a partir dese momento era absolutamente ruinosa, e a proba é que pasados 7, 8, 9 anos sigue pechada. De todas maneiras, a nós tamén nos chama profundamente a atención o cambio de criterio do Partido Socialista. Nós, desde logo, non vamos a poder votar a favor desta moción, vamos a votar lóxicamente en contra, porque nós seguimos a defender que esa planta nunca se debería haber construído aí. Pedir que ahora que se abra, pois se darlle carta de naturaleza a esa desfeita e a esa falcatruada que se fixo daquelas. Nós insistimos en que esta planta debería estar situada nun polígono industrial, no polígono industrial de Xinzo, que para iso é un terreo industrial donde se deben ubicar estas instalacións, e aí se tería unha función, estaría perfectamente accesible, con os accesos estupendos para cualquier empresa que quixera ir a trasladar aí os refugallos para tratalos, e tería totalmente o sentido e lógica. Insisto, nós vamos a votar en contra, nada máis. Moitas grazas. Democracia Orensana non fai uso do seu turno, Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Primeiro nada, disculpar a voz que teño, intentarei ser breve tamén para que non me vaya moi mal. Primeiro de nada, decirlle que, non sei, están a falar vostedes, tanto doña Elvira como don Ramiro, dicen que son de Xinzo, cal non dudo. De feito, isto parece que é unha precampaña para o Concello de Xinzo, tanto por parte dun como do outro. Parece que están querendo coller puntos, pero bueno, creo que o resultado vai a ser o mismo, porque non vai haber duda de que vai a gañar o Partido Popular ali. Pero mire, digo que non sei se son vostedes dali exactamente porque a planta de valorización dos residuos xa está funcionando. Non sei se o sabía. Entón aquí pon que non. Pero está ou non está? Está funcionando, sí. Mire, vou explicar. Funciona para dar servicio ás propias necesidades da Deputación, que trata ali, clasifica e machaca os residuos de construcción que os usuarios particulares, non as empresas, evidentemente aí, é por onde vostedes pode ir, deixan os puntos limpos. Compre recordar que a Deputación xestiona unha rede de 17 puntos limpos que dan servizo a 51 concellos que teñen delegada a xestión de residuos na institución provincial. Ademais, outros 9 concellos teñen asinado un convenio para xestionar os seus puntos limpos a través desta rede. Neses puntos limpos, a Deputación recolle todos os residuos da construcción e demolición que teñen carácter de residuo sólido urbano ou residuo municipal, é dicir, só aqueles residuos de orixe doméstico que teñen a consideración de obra menor. Por lo tanto, non acerto, como din vostedes, que non se dispoñan dunhas instalacións públicas axeitadas para depositar eses residuos e que se estea a causar un enorme dano ao medio ambiente, obrigando, ademais, a gastar moitos recursos para a eliminación de vertedoiros incontrolados. Non é certo. De feito, a cantidade de escombreiras estáse reducindo moito. Iso sí, ainda temos moito que facer, pero realmente nos últimos 4 anos a cantidade de escombreiras que nos piden os concellos que vayamos a limpar estáse reducindo en cantidades moi altas. Outra cousa é o proceder individual daquelas persoas que ignoran os problemas que están a causar deixando os seus refugallos en calquera lugar. Pero iso xa é cuestión do Seprona tamén. Así pois, os residuos da construcción e demolición de orixe doméstico teñen cabida nos nosos puntos limpos, pero non os procedentes de empresas ao non ser unha competencia municipal. Pero debido á forte demanda para tratar os restos procedentes de pequenas obras e máis a insuficiente de plantas de tratamento na provincia, efectivamente a Deputación decidiu no seu momento proxectar esta planta de valorización de residuos a través dun programa de fondos europeos e permitir que os constructores leven ali os residuos pagando as correspondentes taxas cando aprobemos a correspondente taxa, evidentemente. Por certo, falaban vostede da ubicación. A selección da ubicación permitiu a rexeneración dun espazo moi degradado. E o proxecto contempla a reforestación forestal final da parcela, por certo, parcela propiedade da Deputación, unha vez chea.
Así as cousas, a posta en marcha na súa totalidade destas instalacións imposible na actualidade por falta de personal cualificado, só está pendiente da licitación da súa xestión, que se verá no seguinte mandato. Diferenciamos, pois, entre o servizo que presta a Diputación para os concellos cumpran coa lei e o servizo ás empresas construtoras. O primeiro é unha obriga da Administración local e a Diputación está a facilitar o seu cumprimento tratando na planta de Xinzo os residuos depositados nos puntos limpos que xestionamos, ademais dos convenios que temos con outras dúas plantas que financiou a Xunta de Galicia en Leiro e Xunqueira de Espada Nedo. A segunda parte non é unha obriga municipal, que quede claro, aínda que se decidise abrir esta planta aos empresarios da construción, evidentemente. Falan vostedes, ademais, do acordo aprobado en setembro do ano 2014 para a creación dun servizo supramunicipal de recollida e tratamento destes residuos. Pois ben, o que establece aquel acordo é a posta en funcionamento da planta de valorización. A día de hoxe, nós temos cumprido parcialmente con aquela decisión polo que respecta ao ámbito da responsabilidade municipal. Só resta estendelo ao ámbito da iniciativa privada, que, repito, non é unha obriga legal, pero que si temos o firme compromiso de facelo, polo que a urxencia tampouco é non é tan grande como vostedes nos están a dicir. Ademais, quero dicir unha cousa, o propio acordo que se aprobou no ano 2014, ao que vostedes fan referencia no pleno anterior, nese pleno, sobre a creación do Servicio Municipal de Recollida e Tratamento de Residuos de Obras de Construción e Demolición, o propio acordo recolle ao final, que creo que foi aprobado, o propio acordo recolle acordar que o modo de xestión dos servicios sexa a xestión indirecta, que vostede na súa moción non o recolle, mediante contrato de xestión de servicio público previsto no texto refundido da Lei de Contrato do Sector Público. Que quer dicir con isto? Que evidentemente isto vaise a facer cando nos poñamos coa externalización do servicio do lixo para facer o que podemos chamar un pack completo. Tanto eso, como o Centro Verde de San Cibrao das Viñas, como o propio Servicio de Recollida de RSU. Un paso que deberá ser resolto no seguinte mandato. En resposta á petición de moitos concellos, vou a decir tamén unha novedade para que sepa vostede que non está na comisión do lixo, que non veo as comisións do lixo, supoño que na que teñamos agora, antes de rematar este mandato, virá. Non veo porque viña outro portavoz. Agora, non, na última comisión do lixo non estuvo, na que temos todos os concellos adheridos. Se eso está un representante do Grupo Socialista, pois veo o anterior portavoz, Fraga Cibeira. Pois dicirlle que en resposta á petición de moitos concellos, debido ao envellecemento da población, tamén faremos a recollida porta a porta de residuos de obra menor, facilitando así as persoas de idade avanzada que poidan desfacerse de restos voluminosos. Nada máis por agora. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Pois unha gran novidade, porque esta que lles fala ten ido varias veces a esa planta de valorización e, curiosamente, está sempre pechada. Polo tanto, non entendemos moi ben como poden decir que está funcionando cando ali non hai, asegúrolle, ningunha actividade. A xustificación era eliminar vertedoiros ilegales, a xustificación de facer esa obra, contribuindo así ao aumento da calidade de vida da poboación e á mellora do medio ambiente. Desta maneira, a vez que se contribuye a preservar o medio ambiente e o seu potencial turístico, lógrase crear emprego e atopar novas fontes de ingresos para a poboación do rural, contribuindo así a fixar poboación no rural ourensán. Isto é o que está colgado na página web da Diputación con respecto a esta planta e a este plan e a esta planta en concreto. É verdade todo o que nos acabamos de relatar. Esta planta empezou con mal pé, xa o recoñecía o señor Plácido cando naquel pleno aprobaron esa creación dese servicio supramunicipal de recollida de lixo. Empezou con moi mal pé. E esta que lle fala coñecía perfectamente o que era ali unha bella canteira chea de refugallos que nin siquiera foron capaces de retirar, soterrando todo, incluídos cachos de coches, sofás vellos, frigoríficos, etc. Por lo tanto, a obra fíxose como se fixo. Cos permisos como concedidos fora de tempo e a destempo, a creación dese servicio que vostede dice que está funcionando, pois, home, me gustaría saber, señor Pablo Pérez, cual é o horario
da apertura desa planta de xestión da Diputación. Vostede fala de que nunha posible privatización do servicio de recollida de lixo tamén se vai a meter nese PAC pois a recollida dos refugallos. Me gustaría saber se a xestión, polo tanto, de momento é xestión directa por parte desta casa. Tamén me gustaría saber cual é o horario, porque me parece que non está colgado na páxina da Diputación. E cantos traballadores dos que ten a planta pois prestan os servicios nese lugar en concreto. Porque asegúrolle que para os veciños de Morgade a planta está pechada. Por lo tanto, para nós sería unha novedade. E logo, despois de gastar perto de 900.000 euros entre a construcción e as sucesivas modificacións, entre levarlle luz e facer impermeable esa balsa, home, pois xa nos explicará vostede que a planta de valorización feita en Morgade, non entendemos tamén, por certo, moi ben o voto en contra do partido do BNG, posto que invertir nun sitio para un fin concreto 900.000 euros procedentes de fondos europeos e logo despois decir que pechamos o candado, home, non sei, a mellor hai alguén de Europa que nos ven tirar das orellas, digo eu. Dito isto, o certo é que para nós e para a maioría dos veciños dos povos que están á beira da planta, a planta está pechada. Vostede dice que tratan ali os refugallos dos puntos limpios. Pois xa nos dirá en que horario está traballando esa planta e cuántos traballadores están prestando ali os seus servicios. Por certo, un bello compromiso do alcalde, que entonces era alcalde de Sinzo, Isaac Vila, que vostedes coñecen ben, aos veciños de Morgade. Non vos preocupedes que se facemos aquí a planta, xa meteremos aquí a traballar algún veciño do pobo de Morgade e tamén farei o posible para que a xente de Morgade que teña que depositar ali o lixo non teña que pagar pois ningunha cuota. De momento nada máis e moitas gracias. PNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Chama a atención esas acusacións, polo menos a miña persona de precampaña, cando esta é unha iniciativa que non traigo eu, nin impulsei, nin nada de nada. De todas maneiras, o mellor eu podo estar en precampaña, que non poden estar de momento son vostedes, que todavía non teñen nin candidato, e veremos a ver quen é ao final. En todo caso, tamén nos chama a atención o que nos dice que esta planta funcionando. Despois xa non o matizou. Dice que deixan vostedes ali aos refugallos da Diputación, dos puntos limpos, entendo que os deixan simplemente, os almacenan, trátanos, bueno, sigue chamándome a atención. De todas maneiras, tamén nos dixo que van a licitar, quitar un concurso para xudicar, etcétera, etcétera, co cual o de funcionando é, entre comillas, é daquela maneira. Vostede tamén se colga a medalla de que rexeneraron un espacio degradado. Home, voulle matizar moito esa afirmación. Cando acabe. Pero xa está, ou vai haber ainda máis obras, digo eu, porque, mire, quen tiña que rexenerar ese espacio degradado era a empresa xudicataria da canteira que estuvo explotando durante 15 anos. Era quen tiña que rexenerar ese espacio, era quen había asumido o compromiso de rexenerar o espacio degradado que existía, que efectivamente existía e estaba, como dixo a portavoz do Grupo Socialista. Vostedes o que fixeron foi facerlle un favor a esta empresa que, aparte de comprarlle, lóxicamente, faltaría máis, que non se fixeran vostedes que a propiedade despois onde van a executar unha obra propia. Aparte de comprarlle os terrenos á empresa que estaba explotando a canteira, fixeronlle o favor de aforrarse os custes, que non iban a ser pois menores, nin desde logo asequibles, de rexenerar o espacio. Eso foi o que fixeron vostedes, ese é o último fin desta planta ubicada en ese espacio. A xustificación do voto en contra, pois é, xa o dixen na miña primeira intervención, nós estamos absolutamente en contra de que esa planta estuera aí montada, que estábamos en contra desde o primeiro momento. Entonces, non podemos dar por vos os feitos consumados de que agora este montada, pois para que se poña que agora como xa está, eso é a política que levamos aplicando pois decenios e nos leva a onde nos leva, a onde estamos agora. Es decir, como xa está montada e xa se gastaron os cuartos, pois agora vamos a quitarlle un rendemento. Nós seguimos reivindicando que esa planta non se debería haber montado aí en ningún caso,
Temos o polígono empresarial de Xinzo, que é onde se deben montar as instalacións industriais como esta, que é unha instalación industrial, que vai a tratar refugallos da construción, que ten unhas balsas para almacenalos, ten unhas maquinaria para tratalos, é onde se debería ver, que é a máis pura lógica deste tipo de cuestións. Entonces non vamos ahora, desde logo, cando sempre estuvemos en contra de que se instalara nesa ubicación, cando defendemos sempre a postura dos veciños que non a querían aí porque está pegada ao pobo de Morgade e vai ter impacto cando empeza a funcionar toda esa maquinaria e a tratar toda a cantidad de materiais para os que estaba prevista, vai ter un impacto e sempre estuvemos en contra e desde logo non vamos a avalar ahora que se poña a funcionar pois dando por vos estes feitos consumados e por avalando esta planta ahora cando sempre estuvemos en contra e sempre estuvemos defendendo a postura dos veciños. Nada máis, moitas gracias. Democracia Insana, non fai uso do seu turno Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Rematando, era mellor ter a canteira abandonada? Eu creo que non. Vamos a ver, explicai un pouco como funcionaba. Remato con unha frase fácil. Non funciona o vertedoiro. Funciona a clasificadora e a machacadora. Non hai un horario de apertura ao público. Funciona según as necesidades da propia Deputación Provincial, como lle expliquei antes, cando temos os suficientes escombros para utilizar a clasificadora nos outros puntos limpos. Iso foi o que lle expliquei como era o proceso. Vale? Non hai horario público, nós temos os nosos puntos limpos abertos, aí recepcionamos os residuos de demolición e construcción dos usuarios, que é o que nos dice para cumplir a competencia municipal, e despois eses residuos levamos ali, clasificamos e machacámonos. Non hai horario de apertura ao público, como si vai haber cando se produzca o proceso de externalización. O que lle falaba da regeneración da zona é no proxecto, o sea, na duración de todo o proxecto. Na vida útil do proxecto é onde se vai a falar da regeneración da zona, que é dicir, non é a 1, 2, 3 anos, é en todo o proxecto do propio vertedoiro. En definitiva, a Deputación cumple perfectamente coa lei, recollendo os residuos da obra menor nos seus puntos limpos, ten aberta a planta de Xinzo para uso propio, funcionando polo de agora para o servicio exclusivo da institución provincial. Estánse a cumplir cos trámites que quedan para a súa apertura completa, que permitirá sacar a licitación e xestión e abrir as instalacións ás empresas constructoras. Por todas estas razóns, imos a votar en contra da súa moción. Nada máis, moitas gracias. Breve turno de peche para o Grupo Socialista. Pois despois dos atrancos sufridos desde o ano 2010 e despois de 9 anos e gastados 900.000 euros, só lle pido unha cousa, a ver se son capaces antes de rematar a legislatura de abrila ao público e pola a funcionar a pleno rendemento. De momento nada máis e moitas gracias. Rematado o debate desta moción, sométese á votación. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións non. Abstención, unha, queda rexeitada. O punto 16, mocións de urxencia, non consta presentada ningunha. E entramos entón no apartado de control e fiscalización do Goberno Provincial. No punto 17, a dación de conta das relacións de decretos do mes de decembro de 2018 e dos seguintes adicionais. 3 de xullo, 2 de outubro e 1 de novembro de 2018. Gracias do deputado delegado de Facenda, o terceiro adicional de setembro de 2018. Gracias. Pasamos ao punto 18, que é o de rogos e preguntas, e consta en primeiro lugar a presentación de 65 preguntas orais para a resposta oral por parte do Grupo Socialista. Ten a palabra o Grupo Socialista. Pregunta para ser formulada e respostada oralmente no vindeiro pleno. Que custo total, acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia tivo o viaxe que realizou como presidente o pasado 13 de marzo de 2016 a Madrid? Vainas formular cronolóxicamente según se presentaron no rexistro, porque esa non é a primeira registrada. Pois non sei, espere un momentiño. Pero se vai a facer ordenadamente... Sí. Pois a primeira que presentou é a referida ao viaxe do presidente de 1 de setembro de 2015. O digo para seguir un criterio. Sí, sin problemas. A ver, un momentinho. ...23-24 de novembro... Sí.
Que custe total, acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia tivo a viaxe que realizou como presidente os pasados 23 e 24 de novembro de 2015 a Madrid. Esa tampouco é a primeira que rexistrou. É que hai que facelo ordenadamente. Corresponde ao viaxe de 1 de setembro de 2015. A ver, se pode formular resposta. Estará aquí, tranquilo. Tranquilidade e buenos alimentos. Era, sí. 18 de setembro, 11 de setembro, no, 10 de setembro, 1 de setembro, presidente. É a primeira, sí? Sí. A ver. 1 de setembro de 2015 a Madrid. Bueno, antes de comenzar coa resposta destas 65 preguntas, gustaríame facer unha serie de consideracións habida conta de que son derivadas de outro tipo de plantexamentos e de cuestións e de solicitudes relacionadas con este tema. En primeiro lugar, o que teño que decir é que nesta Deputación a transparencia é máxima, non o digo eu, o dicen os organismos encargados de vixilar e de medir a transparencia das administracións públicas. En todo momento hai información de todos os desplazamentos que fai non só a Presidencia, senón aqueles membros do Goberno provincial que teñen que acudir a órganos colexiados dos que forma parte esta institución. En todo momento se fai unha nota de prensa de cada unha desas xestións ou de cada unha deses desplazamentos, de cada unha desas reunións, e en todo momento está a disposición de calquer deputado en intervención calquer tipo de documento contable que teña que ver con algún deses desplazamentos. Eso para que quede constancia antes de empezar a responder, porque son datos que forman parte xa do apartado de transparencia desta Diputación. A disposición todos os expedientes administrativos, do mesmo xeito que a hora de conceder os turnos de intervención, todo o mundo pode decir o que queira sin límite de tempos. Iso con relación ao fondo, con relación á forma, é evidente que non está regulado o número de preguntas a formular por grupo político nun pleno como estas características. Así figura en outras institucións e así deberíamos mirar unha posible modificación do regulamento en próximos tempos, habida conta de que presentar 65 preguntas orais para resposta oral, calquer persona, calquer técnico, está a vista, estamos ante unha petición abusiva que seguramente a presidencia de calquera institución similar a esta podería perfectamente non contestar, sobre todo porque os datos xa forman parte, están a disposición dos deputados, senón porque se trata de presentar 65 preguntas que imagínense se presentan cada deputados que estamos aquí presentamos 65 preguntas. O que se buscaba con isto era outro tipo de cuestións que evidentemente eu non ignoro, quedan 3 plenos antes das eleccións. Por suposto que agora estamos a falar dunha pregunta do ano 15, que houbo anos para formulala, e evidentemente isto ten que ver con unha serie de conceptos nos que eu non vou entrar, que eu non vou a calificar, porque eu creo que os rivais políticos, cuanto menos se fale deles millor, porque eso xa o fan eles dun, e está comprobado que o resultado electoral, que é o que se persigue, pois aumenta e ocupas un espacio que non hai que concederlle aos outros, pero eu vou a dar as gracias por darme esta oportunidade de falar da visibilidade que ten esta Deputación, dos órganos dos que forma parte, das institucións e dos entes non só nacionais e internacionais, onde evidentemente o que facemos é un posicionamento de Ourense, un exercicio de responsabilidade, estar atentos ás últimas novidades, exercer unha capacidade propositiva e, por suposto, parece ser que fai falta certa pedagogía, certa formación institucional. Noutras institucións isto non pasa, e a todas aquelas compañeiros e colegas desas organizacións cos que tive a oportunidade de comentar este tipo de cuestións, que, por outra banda, xa forman parte da transparencia que exerce esta Deputación, razón pola que a solicitude de comparecencia que formalizou na comisión os deputados do Grupo Popular votaron en contra da mesma, porque estamos a falar de datos que xa se coñecen, pois a todos eles recausou non só a sorpresa, senón que unha palabra cercana ao ridículo. E é certo que é importante saber en que organizacións forma parte esta Deputación e que pasa ou se os membros desas organizacións dos que forma parte a Deputación se producen este tipo de solicitudes en relación coa materia que estamos a tratar. Esta Deputación, o seu presidente, forma parte da Xunta de Goberno da FEM, da Federación Española de Municipios e Provincias, onde hai 25 membros. Evidentemente hai varios do Partido Socialista, entre eles o seu presidente, que a este respecto e con tema de transparencia
é importante recomendar que se vaya á web do Concello de Vigo para ver que se publica sobre estas cuestións. O alcalde de Mieres, o alcalde de Badajoz, o alcalde de Soria, bueno, todos eles, créanme, en absoluto, saben ou coñecen e saben perfectamente que están aí nun posto de representación para facer política, para formar parte dun órgano importante, neste caso o máis importante a nivel do municipalismo español. Por certo, moita parte deles son do seu grupo político. Nas outras diputacións, que pasa? Aí está a transparencia? Non, non existe, teño que decir así, e sin ningún tipo de... Diputación de Pontevedra, datos do 18, según a web da Diputación, a presidenta da Diputación saliu 2 veces solo da provincia de Pontevedra. Isto non o cree nadie, porque eu solamente estuve con ela 6 ou 7, a lo menos que eu saiba, en reunións en órganos dos que ambos formamos parte. Foi unha vez a Madrid e outra vez a Copenhague, a Dinamarca. O vicepresidente da Diputación do Bloque saliu unha vez solo, tampouco o cree nade, eso sí foi a Estocolmo. Que pasa coa Diputación da Coruña? Por dicir as que están máis cercanas e que teñen un presidente ou unha presidencia, en coalición, eso sí, na que deberían dar mostra desa transparencia. O mellor por eso non figuran tan alto nos rasquis correspondentes. A Diputación da Coruña non ten publicado gastos de viaxe nin no ano 16, nin no ano 17, nin no ano 18, ningún. E a Diputación de Lugo, todavía máis curioso, e falo de curioso non só polo funcionamento da Deputación e o que aconteceu dende que tomaron posesión ata o momento actual, que tamén ten certa curiosidade política, dícese que desde a constitución da nova Corporación Provincial non hai gastos originados por este concepto, gastos de viaje presidente e o diputados. Quer dicir que nunca saíron da provincia de Lugo. Eu estuve con eles en varias ocasións, en foros onde hai que estar, eu eso non o recrimino, eu simplemente falo do noso, que a Deputación de Ourense é da transparencia. Eso polo que respecta a Federación Española de Municipios e Provincias. Formamos parte tamén da Fundación Democracia e Goberno Local, que ten uns integrantes de determinadas formacións, onde hai 27 gobernos provinciais, do que forman parte do seu padroado a Diputación de Coruña, a Diputación de Lugo, a Diputación de Pontevedra, pero da Comisión Permanente só hai 8 diputacións no Estado. E aí está a única galega, que é a Deputación de Ourense, presididos polo presidente da Deputación de Barcelona. Créame que con todos aqueles que falei, tamén do seu grupo político, lles costa moito entender este tipo de preguntas, pero están a disposición ás ordes do día e o orixen das reunións e o que se vai a facer ali, pero, bueno, como a transparencia neste sentido nesta casa me dá a posibilidade de falarlle desto, pois así aproveito sin ningún tipo de problema esta ocasión. Formamos parte da Federación Nacional de Embalses, de Concellos con Embalses e Asociacións de Concellos, que normalmente vai na miña representación o vicepresidente Rosendo Fernández, presidida, por certo, por unha presidenta dunha Deputación Socialista, unha candidatura única, onde íbamos coa presidencia da Diputación Socialista, onde non se xenera ningún tipo de suspicacia nin de problemática con esta cuestión. Formamos parte dunha organización da Asociación Europea de Provincias que se chama Partenalia. E en Partenalia, créame, elección unánime por moitos tamén componentes da súa formación política. E a eles tamén se lles fai moi estrano que se fagan este tipo de preguntas, fundamentalmente cando a transparencia é unha cuestión evidente no que somos moitísimo máis competitivos que el calquera outra destas formacións e destas representacións. Estamos a falar de Partenalia, onde ademais os meus compañeros de directiva, tanto os dous vicepresidentes como o tesorero, son os 3 do Partido Socialista. E é unha candidatura conxunta tamén, que tamén tive a oportunidade de comentar esta cuestión e que foi tamén apoiada de forma unánime. Podemos falar da CEPLI, que isto é recente, a Confederación Europea de Poderes Locales Intermedios. Na CEPLI, no que tamén formei parte dunha candidatura e fun votado por o Partido Socialista, fundamentalmente, o presidente do Partido Socialista, eu son o vicepresidente e o tesourero tamén do Partido Socialista, como membros de pleno dereito están os representantes das asambleas de todos os departamentos de Francia, unha especie de FEMP, pero en Francia, de todas as provincias de Rumanía, de todas as provincias valonas, de todas as provincias alemanas, de todas as provincias flamencas, de todas as provincias polacas, por poñer un exemplo. Isto
a calquera destas personas que acuden a esas reunións lles parecería tamén moi estrano que se lles preguntara tal e como fai vostede por este tipo de cuestións, porque estamos a falar de un comportamento institucional e de conseguir obxectivos comuns que son os que teñen plantexados estas organizacións. Estamos a falar tamén da Organización de Cidades Históricas Termais, que esta mesma semana tivemos unha reunión en Enguian-le-Ben, onde tamén estou acompañado no comité de dirección, somos 3-4 personas, por todos representantes do Partido Socialista e por unha persona máis que é o alcalde de Aquiterme, que é do Partido 5 Stelle, que en Italia sabe, para ter unha equiparación o sistema político español serían como os de Podemos, non? E tamén hai unanimidade nesta cuestión, o sea, que se chega a este nivel de representación, porque hai non só unha forza política, sino varias, e todos eles vamos a desempeñar institucionalmente o seu papel. E iso pasou sempre na política, pasou neste grupo, no seu grupo hai unha persona que tamén ostentou representacións nalgúna entidade como a FEGAMP, como ahora está a facer un dos deputados do Grupo Popular e, evidentemente, preguntarlle a que vai, que isto forma parte xa da orde do día, é comportamento institucional, é funcionamento normal dos órganos colegiados e estamos a falar absolutamente dunha cuestión respetable. Eu creo que todos os obxectivos que se plantexan en reunión destas características forman parte do orde do día desas reunións. Está o día absolutamente calquer solicitude en materia de transparencia por parte desta Diputación, cuestión que non se pode predicar de ningunha outra das que acabo de citar e de moitas outras de España, pero se vostede quere falar desta cuestión, pois non hai ningún inconvinte. Eu estou moi atento ás súas comparecencias dos últimos tempos, fundamentalmente unha, diante do rexistro desta Diputación, antes de presentar as 64 preguntas, simplemente decirles que parece ser que ten a preocupación de que se eu me vou a ir na candidatura popular ao Parlamento Europeo. Olvídese de todo eso. Nin teño intención, nin vai a suceder nada deso. O compromiso que teño está claro, e o saben os meus compañeiros, é con Ourense. Aquí seguiremos dentro de 3 meses, dentro de 6 meses, dentro de 10, dentro de 2 anos, e eu espero e desexo que vostede siga como voceira do Grupo Socialista. Eu teño claro que me gustaría moitísimo darlle a palabra en nome do Grupo Socialista cando celebremos o debate sobre o Estado da provincia, que será o 15 de novembro de 2019, despois de entregar o Premio Ourensanía o día 11, domingo pasado. E pouco máis lle teño que decir a nivel xeral, salvo contestar unha a unha e pola orde que presentou no rexistro todas as súas solicitudes, empezando por esa de setembro de 2015 a Madrid. Pois mire, foi para unha reunión no Ministerio de Fomento coa ministra Ana Pastor e co director xeral de Patrimonio do ADIF. Forma parte das notas de prensa que eses 2 días fixemos públicas. En primeiro lugar, esa reunión no Ministerio para falar da chegada do AVE a Madrid, onde estuvo o secretario de Estado de Infraestructuras, Julio Gómez Pomar, o secretario xeral de Infraestructuras, Manuel Niño, o alcalde de Ourense, Jesús Vázquez, a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Etel Vázquez, na que analizamos o acceso da AVE á capital ourensá. Pola tarde, mantiven outra reunión en Fomento, neste caso en ADIF, coa director xeral de Patrimonio de ADIF e co xerente do INORDE, José Manuel Rodríguez. O director xeral de Patrimonio de ADIF chamábase daquela Jorge Segrelles, o directora xeral de Recursos Humanos de entidade Alicia Portas, para analizar o programa Estacións, un proxecto que o Ministerio de Fomento valorou moi positivamente, tendo en conta o impacto turístico e dinamizador que tivo no rural ourensán a recuperación de antigas estacións de ferrocarril. En todos estes desplazamentos, en todos eles, Agás, no que tuvo como obxectivo a entrega do Premio Ourensanía, a comitiva que vostede se refire, como moito, somos 2 persoas, que é o responsable de comunicación e máis eu. E, se quere, pasamos xa a segunda pregunta e lle indico calé, por orde cronolóxico. 10 de setembro de 2015 a Medina del Campo. Esa é. Que custe total, acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia tivo a viaxe que realizou como presidente. Bueno, unha puntualización. Vostede dice que hai transparencia. Nós tamén decimos que sí, que hai transparencia, pero non toda. Ten vostede colgados 34 viaxes onde constan parte dos gastos, e ten 34 onde non hai absolutamente nada. No, eso... Por lo tanto, eso é o que está na páxina. Entonces, claro,
Quero dicir, cando un se afirma e reafirma en que sou o campeón da transparencia, pois, presidente, e non faga comparacións, digolle que non faga comparacións con outras diputacións, porque non estamos poñendo en cuestión outras diputacións. Eu estou na Diputación de Ourense e estou preguntando neste momento, o día 25 de xaneiro, o día de Santa Elvira, o presidente da Diputación de Ourense do Partido Popular do ano 2019. Vale, pero eu estou lle dando datos para que o seu criterio teña unha mellor conformación, que teña un espectro máis amplo e que non se quede solo cinguido a un ámbito de actuación menor. Eu fago polo seu ben, porque quero que siga sendo voceira moita amabilidade, moitas gracias, moitas gracias. Fago por eso, nada máis. Con respecto a... Eu non digo que sea transparente, o dicen os índices, eu non digo nada. Aí se avalían os indicadores, os dous que hai, Transparencia Internacional e DINTRA. Eu non o digo. Eu digo que estamos aí liderando e, evidentemente, vostede pode estar en contra, pero vostede debería ser o suficientemente obxectiva para tamén emitir o seu criterio visualizando o cumprimento de todos os indicadores que se exixen en cada un dos índices de todas e cada unha das entidades avaliadas. 10 de setembro de 2015, a Madrid. Pois mire, este foi unha entrevista co presidente de Excem, que ademais é o presidente da Fundación Hispano-Xudea, David Hatchwell, para preparar a misión israelí que fixemos máis tarde. Fun acompañado do xerente do INORDE, que fixemos máis tarde acompañado do vicerrector do campus de Ourense, de 4 empresas punteiras da provincia, para coñecer o ecosistema de innovación tecnolóxica daquel país, que, como sabe, é o país startup. Siguiente pregunta. Custe total acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia que tivo a viaxe que realizou o pasado 10 de setembro de 2015 a Madrid. No, ahora en terceiro lugar era a do 11 de setembro de 2015. Espere, está aquí. Sí, 11 de setembro de 2015. Eso é. Bueno, pois, 11 de setembro de 2015 tivemos a oportunidade de asistir a unha reunión en Medina do Campo, en Medina do Campo, 11 de setembro de 2015, e foi para, de conformidade con Javier Guillén, que é o director xeral de la Vuelta a España, que o sigue sendo, e con Nava Castro, a directora xeral da Axencia de Turismo de Galicia, para facer pública a salida da Vuelta a España, por primeira vez na historia da provincia de Ourense. Ese foi motivo do desplazamento a Medina del Campo, e se quere leolle tamén todas as cuestións que fixemos públicas ese día, que, como sabe, cando saliu a Volta non só foi esa primeira etapa, que a Volta se titulou ou se chamou Ourense Termal Madrid, sino que foron 3 etapas máis, presentación de equipos, etc. A seguinte creo que é o custe total acompañante, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia que tivo a viaxe que realizou como presidente o 18 de setembro de 2015 a Madrid. Correcto. O resultado desa xuntanza e o obxectivo foi asistir ao pleno da Federación Española de Municipios e Provincias, o 11º pleno, onde fun elixido membro da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Siguiente pregunta. Custe total, non me está dicindo o custe total, pero bueno. Acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia que tivo a viaxe que realizou como presidente o pasado 2 de outubro do 2015 a Peníscola. Moi ben. O custo total e calquer cuestión, xa volvo a repetir, está no Departamento de Intervención a disposición de calqueira para examinar cualquier tipo de documento contable para facer as preguntas que procedan. Estes días 1 e 2 de outubro de 2015, en Peñíscola, reuniuse a Asamblea de Gobernos Locais Intermedios de Europa, a Asamblea de Partenalia, e tuvemos non só a Asamblea, sino que o día seguinte comité de político, comité de dirección, con representantes de gobernos provinciais e administracións locais intermedias de España, Francia, Bélxica, Italia, Reino Unido e Croacia. No Consello Político de Partenalia, celebrado o día seguinte, a Deputación de Ourense unánimemente entrou a formar parte deste Consello Político de Partenalia, do que formaban parte daquela 7 forzas políticas diferentes, e foi unha oportunidade tamén para aprobar a que se chamou Declaración de Castellón para o bo goberno. Siguiente pregunta. Custe total, acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia que tivo a viaxe que realizou o pasado 6-7 de outubro do 2015 a Madrid. Moi ben, pois nesa ocasión fun a participar
no South Summit, que é a xuntanza máis importante a nivel europea no ámbito de emprendemento, sendo invitado para intervir como único responsable político dese importante evento, falando de proxectos como o da provincia inteligente, do modelo de xestión do plan de goberno, da modernización tecnolóxica, do noso plan de mandato, en definitiva, de cuestións que suscitaron o interese dos asistentes, tal como habíamos feito en foros anteriores. Que custe total acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia tivo a viaxe que realizou como presidente os pasados 11 e 12 de outubro de 2015 a Madrid. No, antes hai outra. A ver, espérate. No. No. A ver, espera. Esto no voy a ver. Espérate. 23 del 11 del 2015 a Madrid. Non. Ah, no. A número 7, por orden de rexistro, é a dos días 9 e 10 de febreiro do 17. Sí. Primeiro preguntan por Bueno, pues entonces non están colocadas por orden. Registraronlas, nos deixámoslas no registro, non as registraron por datas. Pero bueno. Eso que me chamou a atención. Claro. Cando se vai a registrar unha cousa se está aí pendiente de que se lle asigne o número, digo eu. Sí, pero normalmente os deputados temos máis cousas que facer. Claro. Pois responda a que ten aí. Por orden, no, responda a que ten aí, dígame cal quere que responda. Mire, fíjese que dice pregunta oral e resposta oral. Entón dígame vostede cal quere que responda. Vamos a ver. 20 por orden, da que ten vostede aí ou que teño eu? Da que figura no rexistro. Eu non teño ningunha que non sexa que está no rexistro, que é a legal e conforme funciona esta deputación. É un pouco difícil, presidente. Eu lle podo dicir cal é, despois de que me diga se non sabe cal é a seguinte. 11 e 12 de outubro de 2010 a Madrid. Esa contestou unha xa. Sí. Contestei a do 6 e 7 de outubro. E a de 11 ou 12 de outubro... Ahora seguinte, según o rexistro, é do 9 e 10 de febreiro de 2017. No, registraron as mal, Nos demos por orden, por cronolóxico. Se as registraron mal, é dicir, saltamos do 15 ao 17. É o que me chamou a min a atención. Pois claro, entonces non sei, o funcionario... No, iso non é culpa nosa. Perdón unha cousa, usted se pregunta, se presenta 64 preguntas... Sí. Tería que estar ali para, si ten tanto interés en que vayan por un orden determinado, para que é a resposta que me mandan, a relación que me mandan oficial do rexistro. Eu non teño inconvinte en decirlle cal é a orde que foi e lle respondo tal e como teño aquí ordenado, pero que sepa ou que saiba que foron presentadas así. Presidente, o número de rexistro non me vou poñer a miralo ahora, digo eu, porque entonces sí que votamos aquí esta mañá, sabes, como che digo? Claro. Eu lle podo dicir cal é a seguinte. E Pois vostede colle e mo dice que podo prestar ese asesoramento. Ai, gracias, presidente, que amable está hoxe. Hoxe sí que amarga o soldo, sí. Todo polo seu ben. Yo podo dicir, se non yo digo, non a pode facer. Venga, va. Esta é a do 9 e 10 de febreiro do 17. Busque aí, 9 e 10 de febreiro. Esa foi a que presentou en séptimo lugar, segundo consta no rexistro, número 2019002590. Exacto. Bueno, pois o motivo da reunión a que fai referencia foi asistir en representación dos territorios termais de Europa a presentar en Bruselas o Atlas Termal, que é a maior base de datos europea no ámbito do termalismo. Fun acompañado dos máximos responsables do Comité Científico da EXTA, que é a European Historic Thermal Towns Association, e reunímonos co gabinete do comisario europeo que leva especificamente esta cuestión. Por certo, teño que dicir, foi vía delegación do presidente de Giuseppe Belandi, e que é un proxecto importantísimo que tivemos ainda esta semana a oportunidade de avalialo en Guián-Leven. A seguinte, do 11 e 12 de outubro, número de rexistro 2019002591. Bueno, pois a razón fundamental é asistir ou participar no convite formulado pola Casa da Súa Majestade el Rei para acudir ao Día da Hispanidade.
A seguinte é a do 12-17 de marzo de 2017, que é o número de rexistro 2019-00-2592. A Estados Unidos. Preparación da misión comercial, estancias e traslados. Correcto, está respondendo vostede tamén esta cuestión. Si, señor, pois foi a oportunidade que tuvemos para plantexar non só a celebración da misión comercial, sino tamén entrevistas como co propio David Levan, que é o presidente do Consello Americano de Negocio Sostible, con Robert Kennedy, que é o presidente da Waterkeeper Alliance, que, como sabe, é a organización medioambiental máis importante dos Estados Unidos. Reunímonos na embaixada co embaixador de España en Estados Unidos e tamén tivemos a máxima agradecemento, e debo dicilo aquí, con Brookings Institution e coa Cámara de Estados Unidos España. En total, pois foron 7 reunións. Estamos a falar dunhas xuntanzas absolutamente interesantes que foron as que provocaron que despois o goberno norteamericano autorizara oficialmente a realización desta misión comercial. A segunda. A seguinte que teño é do 23 e 24 de novembro de 2015, número de rexistro 2019-00-2594. 24 de novembro? 23 e 24 de novembro de 2015. A Madrid, sí. Correcto. Bueno, foi para participar na Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias e nesa reunión fun elixido membro do Consello Mundial de Cidades e Gobernos Locais Unidos e tamén membro da Comisión Nacional de Administración Local. Pero non me está dicindo custo de ningún, señor presidente. Pero se yo estou dicindo que vaya a intervención. Que para cada cuestión relacionada con eso, en no apartado de transparencia figuran as dietas correspondentes e se quere saber algunha cuestión máis está a disposición do Departamento de Intervención. Eso é a transparencia. Presidente, a ver se entendo unha cousa. Non é que eu queira saber o importe porque teña que fiscalizar ese importe. É que vostede presume de transparencia e os ourensáns queren saber, pois, ¿cuánto gastan eses viaxes? Pero os ourensáns... Por que non os colga, igual que aquí figura, por exemplo, o presidente vai a Alicante, a Open Government Partnerships, estancia 182,32, por exemplo. É un dato. Outro, doulle outro. O vicepresidente vai a Roma o 13 e o 16, manutención, estancia e traslados, 1.019,73 euros. Simplemente lle estamos dicindo, poñendo en evidencia de que non é tan transparente como dice e que non consta en moitos ningún dato e en outros consta solo datos parciais, presidente. Absolutamente transparente. Non minta, non, mire, vamos a ver, quero decir, a praxina está aí, que cualquier ourensán pode entrar e comprobalo. Estou encantado de contestarlle as respostas que plantexou para formular oralmente. Vale. Seguimos. O coste non vai dicir hoxe, non? Bueno, nós xa sabemos que se pagaron desde esta casa a dúas axencias de viaxe no ano 2016, pois perto de 65.000 euros, no 17 perto de 71.000 euros, pois vamos a trasladar a ciudadanía ou vamos preguntarlle nesta casa cuáles foron eses viaxes, que nos fixo e todo o demais, todos eses expedientes. Eso está todo a disposición de vostede, todo a disposición. Moi ben, pois a transparencia non só é predicala. Despois mezcla conceptos e di cousas que non teñen nin pés ni sentido, pero eso está a súa disposición todo. É unha opinión personal súa, pero bueno. Non, é unha opinión absolutamente chegada a criterio. Non, porque está afirmando que é transparente e aquí hai cousas que non están. Pero eu lle estou dicindo... Vale, me está dicindo hoxe, pero non están colgadas na páxina desta Diputación, mas está dicindo hoxe. Hoxe. Non lle estou dicindo porque vostede me dice que todavía non lle digo o que quere saber. O sea que vostede nunca vai a estar contenta. Non. Vostede non me está respondendo, estarme respondendo parcialmente. Estoulle respondendo. Non. E vostede non está preguntando, está emitindo xuizos de valor. Igual que vostede sabrá o que ten que facer. Vale, veña, siga. Siga porque nos van a ver aquí, van nos dar aquí as uvas. No, pero eso é porque vostede presentou 64. A mí non me importa que den as uvas, non me importa, eu non teño ninguna outra dedicación que esta. Eu podo estar aquí esta mañá, hasta as 12 da noite, me parece que temos que rematar. E hasta o luns tamén. O señor do Valse dice que non. Bueno, eu lles dixen antes do pleno que se querían abandonar e que non estar presentes nas sesións, que non hai ningún problema, porque cada un ten as súas cousas que facer. Pero vostede quere saber e eu estoulle contestando, aínda que, como dixen ao principio, esta petición e este formalismo ten toda a pinta e toda a definición dunha cuestión absolutamente para evitar que se pronuncie. Estamos a falar dunha cousa indiscriminada, dunha interpretación abusiva do regulamento que eu, gustosamente, e como lle dixen que a quero axudar, lle estou contestando. Veña,
En cual íbamos? E estou apuntando ahora 23 e 24 de novembro de 2015, xa fixemos 28 e 29 de marzo. Del 15. 28 e 29 de marzo de 2017. Ah, perdón. Claro. 28 e 29 de marzo. Sí. Non la veo. A ver. Resultados concretos que se acadaron na viaxe para os intereses desta provincia e que acompañantes, obxectivos e custo real tivo a viaxe que realizou o presidente 28 e 29 de marzo a Bruselas. Foi para presidir, por delegación do presidente do Consello Político dos Gobernos Provinciais de Europa de Partenalia, unha reunión na que me acompañaron todos os membros do Consello Político, onde se propuxo que Ourense acollera o que despois se celebrou aquí o Consello Político Extraordinario de Partenalia para analizar as oportunidades que ofrecerá as provincias da Unión Europea o Consello Europeo de Economía Sostible. A seguinte. A seguinte que plantexou está registrada así, a de 21 de xaneiro de 2016, despois de marzo 17, xaneiro 16. Viaxe do presidente a Madrid. Bueno, pois nesta ocasión foi a presencia en Fitur, que como sabes está a celebrar estes días para presentar a iniciativa turística ourense á provincia de Hermal, produtos turísticos innovadores e para incidir tamén en aspectos que daquela pois tiñan unha importancia sobranceira como a nosa alianza la Vuelta a España e a nosa posición de colaborar e cooperar con outras administracións, como facemos co programa de trens turísticos, no que a cooperación é máxima entre o Ministerio de Fomento, aínda hoxe, e a Xunta de Galicia. A seguinte que ten registrada aí? A do 25 de xaneiro do 16. Viaxe do presidente a Madrid. Que custe total? Non vai dicir. Acompañantes, obxectivos e resultados concretos para esta provincia. Non, eu vou a dicir que, volvo a insistir, o custo total ou está na web ou está a disposición súa calquer tipo de documentación do Departamento de Intervención. Os acompañantes, neste caso, fun eu solo, que a comitiva solo existe ese concepto de comitiva que vostede manexa para a entrega dos premios Ourensanía, Argentina e Uruguai, e en este caso foi para asistir a unha reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, onde falamos do modelo de financiamento local. A seguinte? A seguinte é a do 24 e 25 de abril de 2017. Non tengo yo aquí. 24, sí. Que resultados concretos se acadaron para os intereses desta provincia e que acompañantes, obxectivos e custo real tuvo a viaxe que realizou o 24 e 25 do 17 a Madrid? Pois a reunión tivo lugar en dependencias do Ministerio de Industria, na Escola de Organización Industrial, co seu director xeral, Fernando Bañón, onde asinamos un convenio de colaboración pola que a Escola de Organización Industrial achegaba para accións formativas da Deputación un orzamento de 500.000 euros. A seguinte que ten? A seguinte é do 23F, do 16. Viaxe do presidente a Madrid. Reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, onde se elixiron os representantes ourensás nas comisións de traballo da Federación Española de Municipios e Provincias. Se elixiron un total de 20, que forman parte de 18 comisións, unha participación ourensá dun 70% neses órganos da Federación Española de Municipios e Provincias, e onde se deu conta de que alcalde formaba parte e de que comisión destas da FEM, que si quere llas leo. De Consumo e Comercio, alcalde de Berea; de Cooperación e Desenvolvemento, alcalde da Merca; de Cultura, Celanova; Despoboamento, a Teixeira; Deportes, a Veiga; Deputacións provinciais, eu mesmo, Manuel Baltar; Educación, alcalde de Celle; Función Pública, alcalde de Muiños; Igualdade, Porqueira; Integración e Cohesión Social, Carballeda de Valdeorras; Mancomunidades, Quintela de Leirado; Modernización, Jesús Vázquez; Mobilidade e Accesibilidade, o alcalde de Piñor; Patrimonio Histórico Cultural, o alcalde de Nogueira de Ramuín e o alcalde do Carballiño; Relacións Internacionais, alcaldesa de Cartelles; Saúde Pública, alcalde de Arnolla; Seguridade e Convivencia Cidadá, alcalde de Cortegada; e Sociedade de Información e Novas Tecnoloxías, don Miguel Bautista Carballo, alcalde de Petín. A seguinte? A seguinte? A que ten registrada vostede, non sei. Non a registrei eu. Registrado non registro. A que ten aí. Digo, por orden, é que... Ese é o orden, sí. 29 de febreiro do 16 a Madrid. Sí. Custe total acompañantes... 29 de febreiro do 16.
Esta reunión enmárcase dentro das que se fan preparatorias do Comité Permanente do Consello da Fundación Democracia e Goberno Local, e aproveitei tamén para reunirme con vicepresidente da Cámara de Comercio de Atlanta, nos Estados Unidos, para que apoyase Jorge Fernández, responsable de desenvolvemento en Europa, Asia e Latinoamérica e alto executivo de Delta Airlines, a misión comercial norteamericana que tivo lugar meses despois en Ourense. A seguinte. A seguinte do 8 ao 12 de maio de 2016. Que resultados concretos acadaron para os intereses desta provincia e que acompañantes obxectivos e custo real tivo a viaxe que realizou o presidente entre o 8 e o 12 do 17 a Israel? Se trataba, como dixen antes, de promover alianzas comerciais e tecnolóxicas con empresas e universidades de Israel para explorar, lle dixen antes o vicerrector do campus de Ourense, liñas de innovación e cooperación para empresas ourensás e para o campus de Ourense. Falábamos de potenciar as exportacións ourensás a Israel procedentes de 11 empresas de Ourense, unha cifra que se viña triplicando de 2014. Esta misión se fixo tras a reunión previa entre os representantes das entidades empresariais de Ourense, que son os que avalaron que a Deputación fixera esta actuación no ámbito da exportación e do comercio internacional, e foron membros desta expedición representantes das empresas Coren, de Umbi, de Gatel, de Welkin e do Grupo Caldaria. Usted fala de 11 empresas, eso non me sale a conta. Falamos das máis representativas. Vale. E tamén fala de convenios ca universidade. Sí, asinaron un convenio o vicerrector do campus de Ourense coa Universidade de Tel Aviv. Tamén estuvemos coa directora executiva da IATI, que é a organización tecnolóxica máis importante deste país. Estuvemos tamén cun vicepresidente do Parlamento israelí, que é membro do Comité de Finanzas e responsable do lobby de promoción de negocio de Israel. En todas estas reunións estiveron presentes a universidade e algunhas das empresas máis senlleiras da provincia. O seguinte. A número 18, volvemos atrás no tempo, 13 de marzo do 16. Viaxe do presidente a Madrid. Foi unha reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, onde fixemos unha defensa da eficacia e garantía de calidade das deputacións e dos gobernos provinciais para os concellos de menos de 20.000 habitantes, nun momento daquela no que estaba en discusión, en función dun prepacto de goberno a nivel nacional entre o Partido Socialista e Ciudadanos, o papel e a utilidade das deputacións no século XXI. Claro, nova correlativa, claro. A seguinte que ten aí? A seguinte rexistrada é a do 30 de maio de 2017, con o registro 2019-002606. 30 de maio. 30 de maio, sí. Viaxe do presidente a Madrid. Reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias para falar do novo marco de financiamento local, para falar das novas competencias que tiñan atribuídas nalgúnas comunidades autónomas determinadas cesións por parte do Goberno da Nación, e para facer declaracións institucionais e asinaturas de convenios, habilitar o secretario xeral daquela, Juan Ávila, para que asinaran convenios en representación da FEM, da Federación Española de Municipios e Provincias. A seguinte que ten, creo que... A seguinte, 28 e 29 de maio de 2016. A Madrid tamén. Pois tamén tuvo lugar unha reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Foi unha reunión específica con un gran protagonismo da normativa, neste caso que favoreza o financiamento local, preparatoria do Consello Nacional de Administración Local, e solicitamos unha reunión con daquela ministro de Facenda para modificar a regla que determinaba o teito de gasto e para pedir a devolución das liquidacións negativas de participación das entidades locais nos ingresos do Estado, para que se poidera aprazar este PIE 20 anos. A seguinte que ten? A seguinte corresponde ao ano 16, 13 e 14 de abril. Ano 16... Custe total, acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia que tivo a viaxe que realizou o 13 e 14 de abril de 2016 a Madrid. O desplazamento nesta ocasión foi para recoller un premio a nivel nacional, do Premio Nacional Excelentia, dun padroado que preside a Raíña Sofía. Foi premiada a Deputación de Ourense a súa Real Banda de Gaitas como mellor iniciativa cultural nacional, e ese foi o propósito e o obxectivo do desplazamento, que non é outro que compartir o premio con outras grandes institucións e entidades e visibilizar a importancia da Real Banda de Gaitas a nivel nacional e tamén a nivel internacional. O seguinte que ten? A
A seguinte que aparece segundo establece o rexistro é viaxe 6 e 7 de xuño de 2017. Sí, viaxe do presidente a Coimbra. O viaxe a Coimbra ven como consecuencia dunha petición expresa do presidente da FEMP, de Abel Caballero, para que acompañase no primeiro cumio hispano-luso de gobernos locais. Non se fixera nunca en democracia entre os representantes das dúas máximas entidades aos niveis nacionais en materia de representación do municipalismo, un cumio que serviu para potenciar a cooperación transfronteriza e o papel central na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. O seguinte que ten aí? O seguinte rexistrado é unha 4 de maio de 2016. Viaxe do presidente a Madrid. Este desplazamento tivo como consecuencia presentar na Casa de Galicia en Madrid o primeiro estudo sobre turismo termal editado polo Ministerio de Industria do Goberno de España e que foi elaborado polo director do Plan La Provincia Termal de Ourense, e foi a posibilidade de presentar esta publicación e de debatir con especialistas en termalismo e medios de comunicación sobre as posibilidades e potencialidades do termalismo. A seguinte? A seguinte rexistrada é do 27 de setembro do 16. A Madrid, sí. Xunta de Goberno e Consello Territorial da FEMP, os dous organismos dos que forma parte o presidente desta institución, para falar de cuestións relacionadas coas competencias en materia de financiamento local, a recaudación de tributos, o funcionamento do órgano de contratación da FEMP e outro tipo de cuestións que suscitaron os membros destas dúas entidades, tanto da Xunta do Goberno como do Consello Territorial da FEMP. A seguinte que ten? A seguinte rexistrada é a do 17 e 18 de xullo de 2017. ¿2017? Sí. Resultados concretos que se acabaron para a provincia, para os intereses da provincia e acompañantes, o obxectivo e custo real que tivo a viaxe que realizou o 17 e 18 de xullo do 2017 a Madrid. O 17 e o 18 de xullo tiven a oportunidade de participar na orde do día da Xunta de Goberno da FEMP. Tivemos a falar de asinar convenios co Ministerio de Agricultura, unha adenda ao convenio marco de colaboración entre o Ministerio de Educación e a FEMP, co Ministerio de Xustiza, convenio de colaboración entre a Generalitat, a Dirección Xeral da Axencia de Seguridade e Respostas a Emerxencias e a FEMP, e un convenio de colaboración entre a Secretaria de Estado de Cooperación Internacional e para Iberoamérica e a FEMP, unha emenda de ampliación ao acordo de colaboración firmado entre a FEMP e ONU Habitat, en definitiva, cuestións todas elas como falar do futuro daquela segundo Congreso Nacional de Despoblación do Medio Rural que se celebrou en Huesca, co presidente Miguel Gracia, por certo, do Partido Socialista o 22 e 23 de xuño de 2017. Aproveitamos tamén para reunirnos coa daquela comisionada para o reto demográfico. Fun acompañado de Regina Polín, como sabe, alcaldesa socialista e presidenta da sección de Vilas Termais da FEM, para que se inclúa nas medidas demográficas que se poden implementar polo Goberno da Nación a perspectiva termal e un tratamento específico para aquelas vilas e povos considerados termais. O 17 de xullo, antes de marchar a Madrid, pasei por Vigo, convidado por o Círculo de Empresarios de Galicia, que celebraba o seu 25º aniversario, presidido polo rei Felipe VI. Presidente, moito ir a reunións para falar de reto demográfico, de despobación e demais, pero esta provincia síguese despoboando, sigue perdendo poboación en prácticamente todos os concellos, na capital tamén, e non lle poñemos remedio. E desde esta casa... Si quere, pregúntamo despois. Non, é que, é dicir, logros concretos, vamos a moitas reunións, xa sabemos que estamos perdendo poboación, xa sabemos que a poboación que queda no rural cada vez é máis bella, pero tenemos que facer algo, non? Digo eu. Pero despois, se quere, pregúntame sobre iso. Vamos por orden. Por iso hai... Siga. Que repito unha palabra, institucional. Vale. 26. Segundo os datos do Rexistro Oficial da Deputación, correspondería do 25 de outubro de 2016. 25 de outubro. Sí. Viaxe do presidente a Madrid. Participación na Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias e, fundamentalmente, analizouse o papel da FEMP en organismos de carácter internacional. Daquela se lle plantexaba a FEMP
o poder participar na Confederación Europea de Poderes Locales Intermedios, unha cuestión que rexeitou e que, como sabe, agora eu ostento a vicepresidencia por participar como presidente de Partenalia, que é a Asociación Europea de Provincias. Se firmaron determinados convenios con determinados concellos, se avanzou en cuestións relacionadas con territorios intelixentes, se falou tamén das cidades verdes e das problemáticas relacionadas coa situación medioambiental e da sostibilidade, e, en definitiva, se tomaron acordos que figuran na orde do día da reunión posterior. A seguinte que ten? A seguinte é a número 27, que se corresponde co 12 ao 13 de setembro de 2017. Viaxe do presidente a Santander. En Santander fun convidado pola Universidade Internacional Menéndez Pelayo para falar de igualdade territorial de España e para validar o papel das deputacións na compañía de Francisco Reyes, que, como vostede sabe, é o presidente da Deputación Provincial de Jaén, presidente da Comisión de Diputacións da FEMP, e o seu partido político é o Partido Socialista. Falamos da necesidade de contar coas deputacións na vertebración de España, que non somos só circunscricións electorais e que temos moito que decir nos ámbitos medioambiental, enerxético ou económico. Temos moito que decir. Ahora, a seguinte registrada correspóndese, volvemos un ano atrás, co 28 de novembro de 2016. Exacto, a Madrid. Xunta de Goberno da Federación Española de Provincias, sinatura de diversos convenios de colaboración con ministerios, con algunha organización internacional, se deu conta de determinados acordos en relación coa política enerxética do Goberno da Nación daquela, e se deu conta tamén de modificacións de determinados membros das comisións de funcionamento da propia Federación Española de Municipios e Provincias. A seguinte que ten? A seguinte a 29, a pregunta 29, que se refire ao 13 de outubro de 2017 a Madrid. Exacto. Esa reunión tivo como escenario a Escola de Organización Industrial, co seu director, con Fernando Ballón, ao que me referín antes, para poñer en marcha determinados proxectos de emprego juvenil e a utilidade en colaboración co Concello de Ourense do espazo de La Molinera, e asinamos convenios por importe superior a 1.200.000 euros para determinados programas que se foron celebrando durante os meses que foron posteriores a este 13 de outubro de 2017, e é unha alianza que, polo que me comentan os novos responsables da Escola de Organización Industrial, vamos a seguir mantendo e potenciando no futuro, dado o resultado e o éxito das anteriores. A seguinte? A seguinte pregunta, que sería a 30 das 64, refírese, segundo o O rexistro... 30 de novembro de 2016. 30 de novembro de 2016. A Bruselas. En Partenalia, en Bruselas, na celebración dun consello técnico preparando o comité técnico político que se iba a celebrar máis tarde en Ourense. Tuvemos representantes do Comité das Rexións, tuvemos representantes do Parlamento Europeo, representantes observadores da CEPLI para diseñar a primeira vez que se reunía aquí o Comité Técnico de Partenalia, e que foi tamén un éxito a nivel de funcionamento e de acordos que se adoptaron para o futuro. A seguinte, que figura registrada, sería a 31 da 64, e refírese, segundo o rexistro, o 19 e 20 de outubro de 2017. Resultados concretos que se acadaron para os intereses da provincia, que acompañantes, obxectivos e custo real tivo a viaxe que realizou o presidente o 19 e 20 de outubro do 17 a Alicante. Bueno, pois foi para non só recoller o premio á Deputación o Goberno Provincial máis transparente de España, sino para participar nunha interesantísima ponencia con outros membros importantes da Administración Pública Española, como pode ser o alcalde de Las Palmas, do seu grupo político, en definitiva, para falar de transparencia, para falar tamén de goberno aberto, de administración electrónica, un cúmino que asistiron diversas personalidades do resto de España, de case todas as comunidades autónomas, e no que evidentemente a Deputación de Ourense tuvo un papel importante a vida conta da recepción do premio á transparencia en España. Segundo o rexistro desta Deputación, a seguinte o do 20-21 de abril do 17 a Ibiza. 21 e 22. Aquí tengo 20 e 21. Segundo figura aquí. Na súa pregunta é 20 e 21 de abril, e se tratou da reunión da Comisión de Deputacións, Cabildos e Consellos Insulares.
unha reunión na que participaron 26 representantes de gobernos provinciais de España para dar conta do estatus das deputacións dentro do panorama nacional. Asistiron, como lle digo antes, presidentes e presidentas de outras institucións, de outros gobernos provinciais e, en definitiva, é a reunión que se fai aproximadamente cada 2-3 meses que convoca Paco Reyes, o presidente da Comisión de Diputacións, que, por certo, ese día non a pudo presidir porque tuvo un problema cardíaco a primeira hora que lle fixo imposible presidir a reunión, e presidiu este órgano político o presidente da Diputación de Guadalajara. Que custe total acompañantes, obxectivos e resultados concretos para os intereses da provincia tivo a viaxe que realizou o día 4, 5 e 6 de outubro a Segovia, do ano 17? Bueno, pois en Segovia asistimos á Conferencia Nacional de Presidentes de Gobernos Provinciais e, como saben, é unha iniciativa que levou esta Diputación, que levei eu personalmente na Fundación Democracia e Goberno Local, que celebrou a súa primeira edición no ano 2014, despois celebrouse en Badajoz, unha Diputación presidida polo Partido Socialista, despois Segovia, acabamos de celebrarlo, a última foi en Segovia e a próxima será en Granada, xa lle anticipo que será o día 14 e 15 de febreiro deste ano 2019. Falouse dos modelos diputacionais nesta terceira conferencia de presidentes provinciais, viñeron representantes do goberno para falar de cuestións relacionadas fundamentalmente co financiamento, reivindicando a participación dos tributos da comunidade autónoma e tomar as deputacións como ferramentas eficaces para a maior prestación de servizos públicos. Estuveron, por suposto, presidentes de diputacións de outras formacións políticas e creo que o obxecto fundamental foron as financiacións e competencias dos gobernos intermedios. Fixemos unha mesa redonda sobre flexibilidade fiscal, recuperar o financiamento para os plans de cooperación e para mellorar a definición de competencias que son os eixos centrais da chamada Declaración de Segovia, que se fixo pública coa asistencia e participación de todos os presidentes dos gobernos provinciais que ali se deron cita. A seguinte. A 34 rexistradas correspóndese co 3 de novembro. 3 de novembro do 17 a Santiago. Bueno, pois o 3 de novembro do 17 foi convocado polo Parlamento de Galicia para concurrir á Comisión de Economía, da que formei parte nos meus 10 anos de parlamentario, para expoñer, eles te chaman os proxectos de orzamentos para o ano seguinte, a única que vai a Deputación de Ourense cos orzamentos xa aprobados do ano seguinte. Foi unha intervención no que falei non só das liñas xerais, sino dos orzamentos xa aprobados e tiven a oportunidade de entablar debate con representantes dos grupos políticos que forman parte da Cámara Galega. Acudín porque é unha briga legal, outros presidentes de diputacións de Galicia non foron. A seguinte que ten? A seguinte rexistrada, que sería a 35 da 64 que formulou sobre estas cuestións, é o do 20 e 21 de xullo de 2018. A Bruxelas, sí. En esta ocasión, a reunión tivo lugar co vicepresidente do Parlamento Europeo, con Ramón Luis Valcárcel, con hartos cargos da Unión Europea, tamén un encontro diplomático coa embaixadora de España en Bruselas, e se falou das liñas xerais de funcionamento de Partenalia para os próximos anos, fundamentalmente de financiamento, de medio ambiente e de cooperación entre entidades locais de diferentes países. Tamén se falou da dúbida que supuña no futuro a celebración ou o resultado da celebración do referéndum sobre o Brexit. O 36 das súas preguntas, segundo o rexistro, refírese ao 8 de novembro de 2017. 8 de novembro de 2017. Viaxe do presidente a Madrid. Pois para participar na comisión permanente e na xunta de patronato da Fundación Democracia e Goberno Local. Como dixen antes, da comisión permanente formamos parte 8 dos 26 gobernos provinciais que a conforman, e foi para aprobar determinadas cuestións relacionadas con publicacións, con comunicacións dirixidas ao goberno da nación, con valoración de determinadas actividades que facemos regularmente nas deputacións, e aquí sinaladamente unha vez ao ano pois un foro específico sobre o futuro dos gobernos provinciais. Empezou chamándose así, pero lle chamamos os gobernos provinciais de futuro. En definitiva, aspectos relacionados coa colaboración e aprobar o orzamento da institución, nese caso na Fundación Democracia e Goberno Local, e facer tamén de canle de comunicación algúns que somos membros da Xunta de Goberno da FEMP e que tamén pertencemos a este órgano entre as dúas entidades.
será 36, a seguinte... A seguinte creo que é... Ahora xa 18 19? Ahora xa pasamos ao 18. Sí. 18, 19 do 9 do 18. No, 24 e 25 de xuño. 24 e 25 de xuño do 18. Ben. Viaxe do presidente a Salamanca e Madrid. Moi ben, pois estuvemos a falar nesta reunión da Comisión de Deputacións, Cabildos e Concellos Insulares da FEMP, como lle digo, preside Francisco Reyes, que é o presidente da Deputación de Jaén, do Grupo Socialista, que foi quen nos convocou en Salamanca para falar do reparto equilibrado dos fondos europeos para a provincia e que teñamos un maior protagonismo a hora de xestionar os fondos europeos, que se teña en conta a particularidade provincial. Tamén se falou dos centros Europe Direct e deuse conta da miña elección como presidente de Partenalia, unha organización que tamén está en liña de colaborar en determinadas líneas coa propia Comisión de Deputacións, Concellos e Cabildos Insulares da Federación Española de Municipios e Provincias. A número 38, segundo o rexistro, se registrada... 18 e 19 de setembro de 2018. A Tarragona. Correcto, como presidente de Partenalia para asinar un acordo de colaboración con Arco Latino. Arco Latino é unha rede de networking a máis importante dos gobernos provinciais no que teñen que ver co Mediterráneo, cos países máis ligados ao Mediterráneo, que teñen tamén cuestións de preocupación común que teñen e están na axenda política, fundamentalmente para falar de fondos europeos para despoboación e servicios. Fixemos pública unha declaración, mantivemos unha reunión de traballo con máis de 50 técnicos que desarrollan coñecemento e que pretenden tamén manter activos os territorios, aportando recursos e oportunidades á poboación, e empezamos a falar, por suposto, de cuestións que son claves, non só para Partenales, sino tamén para Arco Latino, como a xestión inteligente, o traballo coordinado, as medidas efectivas e, por suposto, gañar en axilidade e ter menos burocracia, que é unha demanda tamén, créame, da unanimidade dos gobernos provinciais europeos. A seguinte creo que é resultados concretos que se acadaron para os intereses da provincia e que acompañantes, obxectivos e custo real tivo a viaxe que realizou o presidente o pasado 19 de decembro do 2017 a Madrid. Pois para participar nos dous órganos da Federación Española de Municipios e Provincias, dos que forma parte, tanto a Xunta de Goberno como o Consello Territorial, e se deu conta de determinados acordos co Goberno da Nación en relación non só con reunións, sino tamén con asumir determinados criterios que lle foron elevados polo Secretario Xeral da FEMP a hora de establecer determinadas normativas en unha fase de participación de todas as entidades e, evidentemente, en nome do municipalismo español, que en primeiro se ten que pronunciar é a Federación Española de Municipios e Provincias, e no Consello Territorial, que sempre posteriormente á Xunta de Goberno da FEM, pois se ratificaron todas esas actuacións e todas esas decisións. A pregunta registrada no número 40... É o viaxe que realizou os pasados 24, 25 e 26 de setembro do 2018 a Madrid. Exacto. Estivemos a falar tamén na Xunta de Goberno da FEM e no Consello Territorial de cuestións relativas cos problemas que teñen moitos entes locais a nivel nacional, fundamentalmente concellos pequenos, de financiamento, de sostibilidade, de escasos recursos non só económicos, sino tamén personal para atender os servizos públicos municipales e tamén do papel importante que as deputacións poden desplegar. Empezamos a redactar un documento, hai unha comisión específica para elo, para poñer en valor o papel das deputacións neste escenario, e tamén asistín a outra nova reunión da Escola de Organización Industrial para pulir o convenio que firmaríamos meses máis tarde, que de novo poría a disposición da provincia 800.000 euros para programas lanzadeira de emprego xuvenil. Presidente, vostede vai a esas reunións, pero despois non se aplica o conto, porque vai a unha reunión sobre os concellos e o financiamento e as dificultades que teñen para poñer en marcha servicios, e logo despois... Eu estou dicindo que vostede me pregunta. Non, estou dicindo que vostede non aplica o que vai a facer por aí adiante. E cree que os 24 que van comigo que aplican despois? Non sei, eu pregunto a vostede, que é o presidente de Ourense. Vive nun mundo, que lle volvo a repetir a palabra, institucional. Esa é a palabra que se debe levar deste pleno en letras mayúsculas, se pode. A seguinte é 41 no orden de presentación polo rexistro, e segundo os meus datos se refire ao 17 e 18 de xaneiro a Madrid. Pois foi o que fixen esta semana, pero relacionado co mismo evento que Fitur, a gran feira de turismo en España, para asinar convenio co ministro de Fomento para o programa de termalismo social nos nosos
balnearios e tamén para presentar a exposición que tivo máis éxito na historia da provincia de Ourense, In Tempore Suevorum, aproveitando tamén para incidir na fortaleza como destino de turismo deportivo, cultural e termal. Como sabe, estes días fixéronse públicos os datos turísticos e os do ano 18 foron os mellores da historia, non só en número de visitantes, incluso 25.000 máis que no 2016, sino tamén en número de pernoctacións, tratándose Ourense da única provincia de Galicia que sube e que mellora os datos con respecto ao ano 2017. Eso que fun a facer a Fitur os días 17 e 18 de xaneiro de 2018, ademais de presentar o ecosistema de turismo deportivo que diseñamos dende o INORDE e que contempla a provincia como un escenario perfecto para a práctica do deporte. A número 42, segundo o rexistro da Deputación, correspóndese co 29 e 30 de outubro. A Madrid, sí. A número 42, sí. Bueno, pois en esta ocasión, unha entrevista, comisión permanente, padroado da Fundación Democracia e Goberno Local, e tamén unha entrevista co presidente de tanto do Padrado como da Comisión Permanente da Fundación, que é ni máis ni menos que o presidente da Fundación da Diputación de Barcelona, Marc Castells, sin dúbida a Diputación con maior capacidade económica de España, e falamos da xestión directa dos fondos europeos, de ámbitos fundamentais de traballo que están na xenda dos gobernos locais intermedios e fundamentalmente de cooperación, por suposto tamén das actividades das deputacións e da necesidade de dar formación relativa á protección de datos. Ese foi o tema fundamental desas reunións, tanto Comisión Permanente como Padroado da Fundación Democracia e Goberno Local. Segundo rexistro, a pregunta 43 das súas 64 presentadas é do 5 e 6 de febreiro de 2018. A Bruselas. Sí, o 5 e 6 de febreiro de 2018 tuvemos unha reunión preparatoria do Consello Político de Partenalia. Tivemos oportunidade de reunirnos con Karl-Heinz Lambert, que é o presidente do Comité das Rexións. Nese momento se estaba a punto de aprobar un documento que se fixo chegar a Jean-Claude Juncker, o presidente da Comisión Europea, en relación co financiamento e coa xestión dos fondos europeos. Participaron prácticamente todos os membros da Comisión Técnica, pero tamén da Comisión Amplia da Asamblea de Partenalia. Fixemos público un documento que fixemos chegar tanto á Comisión como ao Parlamento Europeo e que evidentemente estamos a espera de que se teña en consideración, pois a posición inicial do novo marco financiero plurianual para a Unión Europea non era de moi boas perspectivas, habida conta de que baixaban 5, 6, 10 puntos as cuantías destinadas á cohesión territorial. Daí que se puxera en marcha a Alianza pola Cohesión Territorial, unha alianza da que esta Deputación forma parte, que xa tivo oportunidade de firmar oficialmente. A seguinte, que custe, acompañantes obxectivos e resultados concretos para os intereses desta provincia, tivo a viaxe que realizou como presidente o 2 de novembro do 18 a Santiago de Compostela. Pois esta viaxe fun de novo convidado ou citado polo Parlamento de Galicia para participar novamente na Comisión Terceira de Orzamentos, no proceso de elaboración dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma, e convocaron a todos os presidentes da Deputación. Vostede xa sabe quen acudimos e quen non, e foi unha oportunidade de novo para presentar uns orzamentos xa aprobados, con as líneas estratégicas definidas, que responden a un plan de mandato, con unhas prioridades claras, e, por suposto, mostrando de novo a disposición da Xunta de Galicia para seguir cooperando, pero tamén reclamando en sede parlamentaria unha cuestión que sempre que vou digo, que é que teñamos as deputacións participación nos tributos recadados pola Comunidade Autónoma, que é unha cuestión que forma parte da nosa Carta Magna e que está así escrito no texto constitucional. Custe total, acompañantes, do viaxe do día 9 ao 15 de novembro a Bos Aires e Montevideo. Ben, pois a relación de persoas que acudiron a entrega do Premio Ourensanía Uruguai 2018 son as seguintes. Evidentemente vou a dar lectura ás mesmas. Forman parte fundamentalmente da expedición da Real Banda de Gaitas e representantes institucionais: Mario Gómez García, Iago Fernández Méndez, Álvaro Rúa Manso, Daniel García Rodríguez, Noelia Díaz Álvarez, Emilio Epifanio Rodríguez Prieto, José Alonso Dieguez, Manuel Lorenzo Tallón, Kevin Alexandre Paz Alonso, Tais Paz Alonso, Zaida López Blanco, Iván Trigás Santana, Concepción Aira Quintas, Oliver Rúas Barrosa, Diego López Gómez, Elena Quintela González, Cristina Pumar Rico, Iván Copo Fernández, José Luis Foxo Rivas, Marco Aurelio Foxo Aira, Antonio Javier Lozano
Formoso, María Teresa García Caneda, Marieta Rúas Barrosa, Nicolás Salgado Bienpica, Aroa Piñeiro Martínez, Paula Fernández Labrador, Lucía Calviño Noceda, Alejandro Nieves Rodríguez, Susana García Pérez, Jonathan Ferreira Vázquez, José Manuel Baltar Blanco, José Ángel Sampaio Fernández, José Francisco Gugil Hermida, Luis González Tosar, Fernando Rodríguez Méndez, Alberto Paz Garza, Juan Luis Saco Cid, Antonio Piñeiro Feijó, José Luis Ferro Iglesias, Francisco José Fumega Piñeiro, Pablo Pérez Pérez, José Luis Sobrado Pérez, Miguel Bautista Carballo. Ourense e Buenos Aires, celebramos unha serie de actos en todo este tempo, a verdade é que foi unha axenda bastante importante. En primeiro lugar, cun homenaxe ao filántropo e empresario Ramón Santamarina no cemiterio de la Recoleta. Por suposto, entregamos o premio Ourensanía ao Centro Partido do Carballiño e ao Centro Ourensano de Montevideo polo seu labor a prol da migración ourensá. Estivemos o día seguinte en Montevideo homenaxeando o Centro Ourensano, que é un referente da Ourensanía en Uruguai. Fixémonos eco e visitamos in situ representantes de todas as forzas políticas para solicitar unha solución á situación actual que atravesa o Centro Galego de Bos Aires, que, por certo, se mantén esa preocupación, se mantén a nosa reivindicación para que os gobernos argentino e español facerlle ese chamamento para que o solucionen. É unha cuestión de vontade política que é preciso activar, porque hai que conservar unido o patrimonio inmobiliario, artístico e cultural que conforma o Centro Galego de Bos Aires. Visitamos o Colexio Santiago Apóstolo, o Centro Galicia, fun distinguido como huésped de honra da cidade de Buenos Aires nun acto que tuvo lugar na sede da Asamblea Legislativa, e negociamos co Centro Galicia, que vai ser unha realidade, que o cuadro a derradeira eleición do mestre de Castelao se expoña tamén en Ourense logo do seu paso pola cidade da cultura en Santiago de Compostela. Unha cuestión que evidentemente a todos nos enche de orgullo identitario, por cuanto estamos a falar dun auténtico referente de Castelao e daquel que tivo moitísimo que ver non só no cuadro, sino en toda a actividade literaria, política, humanística e científica de Castelao, que non é outro que Rodolfo Prada Chamochín, cuyos restos están hoxe na Deputación, que tamén foi unha xestión que teño que poñer en valor, porque estamos a falar dunha persona que quixo volver a Galicia, deixou escrito, cando Galicia fose democrática e contase cun goberno de seu. Visitamos a Federación de Asociacións Galegas de Argentina, asinamos un convenio para potenciar o Museo Galego de Emigración en Ourense. Saben que eles teñen ali o Museo de Emigración en Bos Aires e, a grandes rasgos, estes actos foron os que celebramos tanto en Bos Aires como en Montevideo. A seguinte, creo que a do 14 de febreiro a Madrid. Sí, é o número 46 das súas das presentadas. O obxectivo fundamental a unha reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, despois unha recepción no Palacio da Zarzuela co rei de España, con Felipe VI, falando de reforma constitucional, definición de competencias e financiamento local. Estivemos aproximadamente 2 horas, o monarca amosou un conocimiento total da situación do municipalismo español, unha cuestión que sorprendeu polo interesante que é saber que se ten nesta cuestión moitos datos e, en definitiva, acompañar aos membros da Xunta de Goberno, onde está integrada tamén a subcomisión de deputacións da FEM. Quedamos, e así se fixo, en remitirlle a Felipe VI un documento coas reivindicacións da Federación Española de Municipios e Provincias, que fundamentalmente tiña que ter 3 grandes capítulos: estar incluídos na reforma constitucional, contar cunha definición clara de competencias e dispoñer dun modelo de financiamento axeitado. A seguinte, a do 27 de novembro de 2018 a Madrid. Correcto. En esta ocasión fun convidado pola Asociación de Empresarios Galegos en Madrid, na Casa de Galicia en Madrid, para facer unha intervención, unha conferencia que tiña que ver coas posibilidades da provincia, coa novo escenario que se abre coa chegada da alta velocidade, coa capacidade que temos que ter dentro da provincia con esa visión integradora que só pode exercer a Deputación, porque é a única administración que ten unhas competencias provinciais, ir acompañando este tempo previo
territorio para ter unha provincia termal en disposición de aproveitar as grandes posibilidades que nos ofrece a alta velocidade. Estuve presentado por o presidente da Asociación de Empresarios Galegos en Madrid, Julio Laje, estuvo director da Casa de Galicia, Ónega, e, en definitiva, foi unha reunión moi interesante, con un coloquio posterior importante, no que se albiscaron iniciativas empresariais importantes e contactos interesantes para o futuro de Ourense. A seguinte creo que é a do 16 de abril de 2018 a Braga. 16 de abril de 2018, correctamente. Pois en Braga o que fixemos, acompañados do seu alcalde, do presidente da Cámara Municipal, en Río, pois presentar, dada a implicación e o peso do reino do mundo suevo naquela época nese territorio, nese norte de Portugal, xunto con Galicia, forma parte da Galaecia, pois foi unha presentación da exposición In Tempore Suevorum, que se estaba a celebrar neses días aquí na capital, organizada por la Diputación, e que, volvo a recordar, tiña 262 elementos procedentes de 39 museos de 10 países, e que foi, sen dúbida, o acontecemento cultural máis importante por asistencia de visitantes dos que se teñen celebrado na provincia. Recibimos a receptividade da xente de Braga, veu unha embaixada institucional do Concello a visitar a exposición e se lle deu a difusión que precisábamos, non só nos medios xornalísticos, sino tamén co apoio das redes sociais e dos canles de comunicación da propia Cámara Municipal. A seguinte é a do custe total acompañantes obxectivos e resultados concretos para os intereses da provincia que tivo a viaxe que realizou como presidente o 4-5 de decembro do 18 a Bruselas. Correcto. Esa reunión foi a Asamblea da Confederación Europea de Poderes Locais Intermedios, que é a maior rede de cooperación territorial, como lle dixen ao principio, está integrada polas asociacións de provincias de 8 Estados membros da Unión Europea, ademais dos 40 territorios europeos, das redes de networking político e técnico, non só de Partenales, sino tamén de Arco Latino. Nesa reunión fun elixido unanimemente vicepresidente desta entidade, con dous compañeiros, presidente e secretario xeral do Grupo Socialista, unha candidatura conxunta e a plataforma perfecta para seguir reivindicando o equilibrio territorial e compartir estrategias de xestión en servizos supramunicipales. Hai que recordar que na maior parte dos países das nacións da Unión Europea existen gobernos provinciais, como a Deputación, se chaman gobernos locais intermedios, con competencias e con capacidade tamén de transformar o territorio. A seguinte creo que é a do 20 de abril do 18 a Madrid. A seguinte, por 9.50, 20 de abril do 18, sí. 20 de abril do 18 foi para participar nun foro de desenvolvemento rural, de territorios rurais intelixentes, onde tamén participaron membros do Ministerio en representación de outras entidades que teñen moito que ver como asociacións sindicatos agrarios e determinadas agrupacións que son axentes activos, colexios profesionais no mundo rural. Foi un acto que se celebrou no Congreso dos Deputados, que se chaman Foros APAMA 4.0, foi para dar tamén a nosa visión en materia de innovación, en materia de formación, en definitiva, cuestións que van a formar parte de unha das medidas que terá contido no Plan de Mandato 72-73, como é a posta en marcha do Observatorio do Rural, un tema sobre que xa levamos avanzado bastante coa Universidade de Vigo a través do seu novo rector e o seu equipo directivo. A 51... É o viaxe que fixo do 15 ao 18 de febreiro a Estados Unidos. Ben, do 16. Este o anterior se corresponde coa primeira misión comercial, coa posibilidade de falar con representantes do Departamento de Comercio, coa Cámara de Comercio daquel país. Estamos a falar dunha Cámara de Comercio que apoiou a misión empresarial dos Estados Unidos. Isto é importante porque se necesita unha autorización do goberno. Tratábase da primeira misión comercial que se celebraba en España, avalada polo goberno norteamericano, que non fora en Madrid ou en Barcelona. Se trataba, e así se fixo,
de poñer en valor a disposición da Deputación como Goberno provincial da man dos empresarios, porque todas estas cuestións se fixeron previa reunión cos empresarios, coas súas entidades representativas, tanto a Confederación Empresarial de Ourense como a Cámara de Comercio, como fixemos días atrás antes de plantexar en última instancia ao Goberno da Xunta de Galicia a posibilidade de que Ourense acollera o Centro Galego de Innovación na Formación Profesional. Eso se chama cooperación, se chama colaboración, se chama goberno participativo, e esas foron as razóns fundamentais dese desplazamento de 3 días que, sin dúbida, serviron para que se poidera habilitar e poñer en marcha esa primeira misión empresarial Estados Unidos en Ourense. A 52... A 52 é a do 23 e 24 de abril do 18 a Madrid. Participar nunha reunión da Xunta de Goberno da FEM, de paso, asinar co alcalde de Alcorcón, David Pérez, un acordo para colaborar en servicios sociais e envellecemento activo a través do termalismo. Dicir que todas as entidades ou representantes de gobernos provinciais e mesmo concellos que forman parte da Xunta de Goberno da FEMP saben, coñecen, está difundido o noso programa de termalismo social. É un programa moi atractivo. Vamos a asinar nos próximos semanas tamén convenios similares con outras entidades, non só locais, senón tamén provinciais, e é unha mostra máis da importante aposta que fixemos do seu momento, do crecemento ao longo de todo este tempo, incrementando, ando tras ano, superando todas as expectativas, e que reafirma o liderado termal de Ourense no panorama nacional. A seguinte creo que é a do 23 e 24 de maio do 18 a Bruselas. Perfecto. 23 e 24 de maio en Bruselas foi cando tivo lugar a Asamblea de Partenalia, onde foi elixido unánimemente presidente da asociación, a maior rede europea de gobernos provinciais. Se alabou o papel do anterior equipo directivo, do que formaba parte tamén como vicepresidente, e os membros de Partenalia quixeron ver no nomeamento unha continuidade no papel de lobby institucional enfocado á defensa dos gobernos locais intermedios, e estamos en un momento no que estamos dirixindo a política de ampliación desta rede a países como Francia, Holanda, Alemanha e Polonia. É un ano decisivo para as políticas de asignación dos recursos financeiros europeos, algo de máxima importancia para os 500 millóns de europeos, e, sen dúbida, os gobernos provinciais estamos chamados a ter un protagonismo a vida conta da representación e do coñecemento do territorio e a axilidade a hora de xestionar fondos comunitarios e de estar máis próximos á realidade. A seguinte creo que é a do 28 de maio do 18 a Madrid. 28 de maio do 18. Pois, para asistir á reunión dos dous órganos dos que formo parte, da Xunta de Goberno e do Consello Territorial da Federación Española de Municipios e Provincias, para facer unha defensa conxunta da situación do municipalismo. Estábamos a falar de asinar convenios de colaboración con determinadas entidades, con ONGs, con algún ministerio do Goberno da Nación, o noso posicionamento en relación con determinadas decisións de comunidades autónomas que teñen que ver con cuestións da colaboración público-privada para a prestación de servizos públicos e determinados nomeamentos a hora de quen compoñen as diferentes comisións que conforman os grupos de traballo da Federación Española de Municipios e Provincias. O seguinte é o do 5 de xuño de 2018 a Madrid. Ben, pois, para participar nas reunións da Comisión Permanente na Xunta de Padroado da Fundación Democracia e Goberno Local. O Padroado, como dixen antes, está formado por presidentes de 27 gobernos provinciais de España. A Comisión Permanente somos 8 deputacións, e estou se falando do papel que está chamado a xogar a Fundación Democracia e Goberno Local, que nos vemos como auténtico lobby de gobernos provinciais en España, que debería ter o peso que teñen as provincias, os gobernos provinciais, debería ser proporcional na conformación da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Somos 5 presidentes de Diputación dos 25 membros, para que se vira máis o papel ou a visión integral de provincia que defendemos dende sempre. Se deu conta da memoria de actividades de 2017, o Ourense tuvo protagonismo celebrándose daquela xornada sobre as deputacións do futuro, versado dunha temática máis que interesante, como é a da comunicación política, e se aprobaron os flecos do congreso que tivo lugar en Huesca, promovida polo seu goberno provincial, unha xornada sobre despoboamento.
A seguinte a do 15 ao 18 de febreiro do 2016 a Estados Unidos. Esta xa fixo, presentouna 2 veces. Pois igual, sí. Sí. A seguinte a do 25 e 26 de abril do 16 a Madrid. Bueno, pois nesta reunión a Xunta de Goberno aprobou o meu nomeamento como membro da Subcomisión de Deputacións da Federación Española de Municipios e Provincias. Se deu conta de que forman parte 14 dos 45 gobernos provinciais. Xunto á Deputación de Ourense integran este órgano as de Jaén, Salamanca, Pontevedra, Toledo, Huesca, Cáceres, Guadalajara, Palencia, Zamora, Castellón e os gobernos insulares de La Palma, Ibiza e Lanzarote. En definitiva, se seguiu avanzando en cuestións relacionadas coa boa gobernanza e se analizou o papel da Central de Contratación da Federación, que daquela estaban adheridas 541 entidades locais que representaban a máis de 16 millóns de habitantes. A seguinte a do 12 e 13 de outubro do 2016 a Bruxelas. 12 e 13 de outubro. Nesta ocasión era a Semana Europea das Rexións e das Cidades Europeas, un acto organizado por Partenalia, que é a Organización de Gobernos Intermedios de Europa, que tiven a oportunidade de coordinar, no que fixen a miña intervención falando de innovación da xestión administrativa e o papel das provincias no aproveitamento sustentable dos recursos naturais. Todas as cuestións que se citaron na reunión forman parte dunha declaración que se fixo pública durante eses días, na que tuveron moito que ver e formaban parte do corpus que se aprobou moitas das cuestións que se fixeron chegar. Contou coa participación do Consello Superior de Investigacións Científicas e foi unha oportunidade para seguir debatindo sobre cuestións que a todos nos interesan, ademais dun ano no que se conmemoraba o 130 aniversario do nacemento de Robert Schuman, que, como saben, foi o auténtico pai da Unión Europea. A seguinte é do 18 ao 21 de outubro a Salsomaggiore, Milán. Isto tivo que ver coa reunión da Asociación Europea de Cidades Termais, onde se trataba a entrada, a incorporación de Ourense a esta Asamblea Xeral. Tuven que formalizar a candidatura diante de todos os asistentes, despois ausentarme, como se fai nestes casos, e esperar a que decidiran ou non a incorporación, que, como saben, foi positiva, tan positiva que esta mesma semana me designaron candidato a presidir a organización. A rede foi creada no ano 2009 en Bruselas, na actualidade está integrada por 40 membros de 13 países, incluindo destinos como Vichy en Francia, Baden-Baden, Alemanha, Bath no Reino Unido, Montecatini Terme, Italia, tamén Budapest, Daruvar en Croacia, Caldas da Raña en Portugal ou Loutra Pozar en Grecia, que é onde se celebrará a vindeira Asamblea Xeral desta asociación. Reunións co seu presidente, que todavía é, que é un Giuseppe Belandi, por certo do Partido Socialista, e co alcalde de Acuiterme, como lle dixen, do Movimento 5 Stelle, que tamén tuvemos a ocasión esta semana de seguir aprobando cuestións nunha organización na que basea todo o seu traballo na unanimidade. Estamos a falar da credibilidade no escenario internacional, trátase da maior rede de termalismo que existe no mundo, evidentemente a seriedade e o número de integrantes pois avalan a xestión dunha asociación da que estamos orgullosos de pertencer. A seguinte é a do 18 de novembro do 2016 a Badajoz. Pois, como lle dixen antes, a conferencia de gobernos provinciales que primeiro se celebrou en Ourense, a instancia deste que lles fala, é un modelo que tivo continuidade e que se viu consolidado e validado por os outros presidentes de calquera formación política da que estemos a falar. Nesta ocasión se celebrou en Badaxoz unha organización, unha diputación que preside un representante do Partido Socialista. Contamos na inauguración con Guillermo Fernández Vara, que é o presidente da Comunidade Autónoma de Extremadura, que pronunciou unha frase que eu suelo repetir en moitas ocasións para reivindicar o papel das deputacións. Dice, cando un alcalde ten un problema, cando un veciño ten un problema, acude ao alcalde, e cando un alcalde ten un problema, acude ao presidente da Deputación. Unha persona que calificou importante, magnífico, dixo, exactamente crear un lobby de gobernos provinciais como o que estamos a conformar en España, coa Fundación Democracia e Goberno Local, e o día seguinte, pois, tuve a oportunidade de participar nunha mesa de emprego e servizos sociais e maiores que falábanse dos plans de emprego e participei cos presidentes das deputacións de Barcelona, de Valencia e de Cáceres, reivindicando o papel dos gobernos locais intermedios no Estado das autonomías.
A seguinte é a do 16 de xaneiro de 2017 a Madrid. O 16 de xaneiro de 2017 tuvemos comisión permanente e padroado da Fundación Democracia e Goberno Local. Foi un momento para aprobar os orzamentos da institución para o exercicio económico de 2017, para incorporarse novos membros de pleno dereito ao Consello Asesor da Fundación, facer balance das actividades desenvolvidas en 2016 e formalizar un contrato con a Universidade Autónoma de Madrid para realizar actividades formativas e publicacións en colaboración coa Fundación. A seguinte é a do 18 de xaneiro de 2017 a Madrid. A do 18 de xaneiro a Madrid, pois, nesas datas e desa semana se realiza o evento ao que acudín estes días, onte, que é a presentación in Fitur dos proxectos da provincia de Ourense. Daquela, nese momento, pois, estábamos a falar dos xeodestinos turísticos. Presentamos o xeodestino Manzaneda-Trevinca, un espazo natural integrado por os municipios das comarcas de Valdeorras e Terra de Tribes, un acto de presentación no que participaron tamén a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, e o xornalista Pepe Riobagorda. Estuvemos a falar tamén da importancia dos gobernos provinciais e dos espazos naturais, da imaxe de marca do xeodestino, e aproveitamos tamén para asinar en Fitur co ministro de Fomento, con Íñigo de la Serna, o convenio para promocionar a provincia como destino termal e seguir poñendo en valor o plan de termalismo social, que, como sabe, conecta Ourense con 40 cidades de España a través da administración electrónica, con cero papeles, e volvo a insistir con un éxito que se incrementa ano tras ano e que supera todas as expectativas. 63. Resultados concretos que se acadaron para os intereses da provincia o viaxe do pasado 30 de xaneiro do 2017 a Madrid. O 30 de xaneiro de 2017 participei nunha reunión da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, convocado polo seu presidente, por Abel Caballero. Celebrouse esa reunión e se amosou apoio á declaración denominada Axenda 2030 de Desenvolvemento Sostible. Ao remate da reunión, a Federación fixo entrega a título póstumo da chave de ouro do municipalismo á expresidenta da FEM, Rita Barberá, acto no que participou o daquela presidente de Goberno, Mariano Rajoy. E última, resultados concretos que se acadaron no viaxe do 31 de xaneiro de 2017 a Madrid. Pois foi para asistir ás reunións da Xunta de Goberno e do Consello Territorial da FEM, primeiro Xunta de Goberno, despois Consello Territorial, para dar conta dos avances nas negociacións, fundamentalmente co Ministerio de Facenda, en relación con cuestións relacionadas co teito de gasto e determinadas demandas, fundamentalmente coa situación da xubilación dos policías locais, a taxa de reposición de efectivos e outro tipo de cuestións como dar conta de altas e baixas de determinadas entidades locais das diferentes comisións das que forma parte a FEM, e convenios de colaboración, neste caso con Cruz Vermella a nivel nacional, co Ministerio de Asuntos Exteriores para cuestións relacionadas co aspecto dos refugiados, que tanto nos preocupou, nos preocupa e nos preocupará, e cuestións de trámite, como pode ser o nomeamento, baixas e altas de membros das comisións da FEM que van propoñendo os diferentes grupos políticos que a conforman. Moitas gracias, presidente. Formularemos preguntas sobre os custes totais e reais de cada un destes viaxes. Moi ben, pode preguntar o que queira. Hai outra pregunta máis do Grupo Provincial do PSOE, a número 65, do 23 de xaneiro de 2019. Sí. Boa tarde xa. A pregunta é a seguinte. O edificio da Rectoral de Santo André en Ribadavia vai a ser sede do Museo do Viño de Galicia despois de un longo camiño. Dende os inicios do proxecto fai máis de 30 anos. Despois da intervención e colaboración de institucións como o Concello, impulsor do mesmo, o Bispado como propietario do inmoble, a intervención da Xunta de Galicia facéndose cargo do mesmo, e nestes últimos tempos tamén desta Diputación, finalmente este proxecto está rematado e listo para ser aberto ao público. Estaba previsto que fora aberto xa hai unhas semanas. De novo, sen razóns que justifiquen, a apertura do Museo do Viño foi abrazada sen explicar razóns. Por isto, e dada a intervención da Diputación de Ourense nesta fase de apertura, solicítase que se informe de cales son as razóns do retraso na apertura do Museo do Viño de Galicia na Rectoral de Santo Andrés de Ribadavia. Resposta que non temos información en relación coa data prevista de
inauguración ou de apertura desta importante infraestructura. Lembrar que o promotor ou impulsor das obras pois é o Goberno Autonómico, a Xunta de Galicia, e convidaba que, a través dos seus representantes no Parlamento de Galicia, pois fagan as preguntas oportunas en relación coa tardanza na apertura desta importante infraestructura. Ese é o lugar para facer este tipo de plantexamento, habida conta de que esta Deputación colabora, pero non é nin a autora material das obras, nin o proxecto, e é a Consellería de Cultura e Turismo, neste caso, a responsable da apertura do mesmo. Perfecto. Outra cuestión. Sabe vostede a data na que cesou por completo o Comité de Ética desta Diputación? Respostarelle por escrito. Non, xa lle respondeu, como nos deu aquí unhas clases de todo, o 26 de novembro de 2015. Sabe o que acontece? Que a día de hoxe está sin retomarse. Esa é a transparencia desta casa. Moi bo día. Moitas gracias. Lembrolle que vostede votou en contra daquele comité de todo. Por eso me gusta que reivindique o seu valor e a súa utilidade. Algúna outra pregunta, algún outro rogo? Moitísimas gracias, bos días, levanta a sesión.